Moi bo día a todos e a todas. Benvidas a esta sesión ordinaria do Pleno do Excelentísimo Concello da Coruña. Saudamos os membros da corporación, funcionarios e funcionarias que nos acompañan, xornalistas, a xente que está na tribuna do público. Benvidos ao Pleno do Concello e, así mesmo, a todos aqueles que nos siguen a través do streaming. Damos comezo co asunto número 1, señor secretario. Comunicacións da Alcaldía. Ben, seguindo o acordo do 14 de setembro de 2015 que aprobou por unanimidade unha moción conxunta sobre a violencia de xénero, no punto primeiro, parágrafo terceiro, instaba o Goberno local a iniciar cada pleno ordinario agardando tantos minutos de silencio como persoas fosen asasinadas polo machismo dende o anterior pleno. Segundo as cifras oficiais, comunícase que neste pleno de 6 de febreiro deberán gardarse 6 minutos de silencio polas víctimas que a continuación se relacionan. Informar así mesmo que no total do ano 2020 ata o día de hoxe as cifras oficiais de asasinatos é de 8 mulleres que deixan 3 menores en situación de orfandade e unha nena. Cifras oficiais dende o pasado 16 de xaneiro. 18 de xaneiro, Judith SM, 29 anos, Terrassa, Barcelona. 22 de xaneiro, Liliana Matescu, 43 anos, La Puebla de Almoradiel, Toledo. Deixa fillo e filla. 22 de xaneiro, María Concepción Jandro, 73 anos, Caniles, Granada. 25 de xaneiro, Manuela Iglesias Fernández, 79 anos, A Pastoriza, Lugo. 28 de xaneiro, Rosa Navarro, 40 anos, San Joan de Espí, Barcelona, deixa unha filla. 3 de febreiro, Lorena da Cuña Fernández, 41 anos, Gijón, Asturias. Os poñemos en pé para agardar 6 minutos de silencio.
Moitas grazas a todos e a todas. Respecto das comunicacións da Alcaldía, así mesmo se someten a aprobación os borradores das actas da sesión extraordinaria do 2 de decembro, ordinaria do 5 de decembro e extraordinaria urxente do 30 de decembro. Se non hai ningunha alegación ás mesmas, enténdense aprobadas. Asunto número 2, señor secretario. Sí, disculpar únicamente a inasistencia da doña Claudia del Socarreira, que ten justificado a súa imposibilidade de estar hoxe no pleno. Asunto segundo, toma de posesión do cargo de Concello don Martín Fernández Prado. O señor Fernández Prado ten constituído diante do registro de intereses as súas correspondentes declaracións e conforme co disposto na Lei Orgánica de Réxime Electoral Xeral e Legislación Complementaria, procede que faga xuramento ou promesa. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal con lealtad al Rey y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Ben, como alcaldesa presidenta desta corporación, en nome da mesma, damoslle a benvida a este pleno do Concello da Coruña, señor Martín Fernández Prado, desexándolle moitos éxitos e acertos na súa tarefa como concelleiro. Benvido. Asunto número 3. Autorización do Poder Adxudicador para considerar como medio propio a Emalsa. Ten a palabra por parte do Goberno, voceiro municipal, señor Laje Tuñas. Bo día a todas e a todos. Gracias, señora alcaldesa. Estamos diante dun asunto de relevancia, dado que comeza o trámite para considerar a Emalsa, a empresa municipal de augas, como medio propio do Concello. Con carácter previo á modificación dos estatutos sociais de Emalsa e para recoller que ten a condición de medio propio, seguindo as indicacións formuladas pola Secretaría Xeral deste Concello, debe procederse por este pleno a verificar que se conta por parte de Emalsa cos medios propios en torno a persoas e medios materiais axeitados para realizar os encargos. E tamén hai que proceder a autorizar expresamente a que Emalsa teña a condición xurídica de medio propio. É un trámite, este trámite plenario, imprescindible para seguir os trámites correctos, seguindo o que dicta a propia Avogacía Xeral do Estado e a intervención xeral da Administración do Estado. Debemos recordar o propio pronunciamento do Consello de Administración de Emalsa do 20 de decembro de 2018, se ben aínda non se fixera a tramitación por parte do Pleno do Concello, que agora sí se propón previo pronunciamento da Comisión Informativa ao respecto. Emalsa formulou unha memoria justificativa que opera a modo de declaración responsable nos termos precisados nos diferentes informes cos que contaron os membros da Comisión de Economía e Facenda. Estamos a falar do cumprimento dos condicionantes establecidos pola Lei de Contratos do Sector Público, entre outros, é dicir, o control e poder de dirección do medio propio, a titularidade do capital social, que neste caso é 100% do Concello da Coruña, a existencia de tarifas para a actividade de abastecemento de auga potable e a realización da actividade de Emalsa para o Concello. Tamén é básico dispoñer de medios suficientes e idóneos, con unha detallada enumeración da actividade e dos recursos persoais disponibles. O día de hoxe estamos a falar de que Emalsa é unha empresa municipal que vai moito máis alá da propia xestión do ciclo da auga. Pero cumpría axeitándose a lei e, polo tanto, dando un paso máis para
ser eficientes e aproveitar os recursos dos que dispoñemos, tendo en conta que é unha sociedade 100% municipal, pois procederamos a constatar que Malsa conta con estes medios persoais e materiais axeitados e a solicitarlle ao Pleno a autorización expresa. Cando falamos dun paso como este, estamos a falar, entre outras cousas, de que Malsa, que nace como sociedade anónima no ano 78, xestionando directamente o 5 integral da auga, hoxe ten moitas máis actividades e no seu momento foi o primeiro paso de participación municipal no mundo empresarial, por exemplo, das telecomunicacións, o que fixo que o Concello da Coruña fora pioneiro á hora de participar nunha sociedade, como todos recordarán, Rcable e Telecomunicacións da Coruña. Pero non é menos certo, e remato, señora alcaldesa, nesta primeira intervención, que é un primeiro paso imprescindible para que poñamos en marcha o operador enerxético de titularidade 100% municipal. Polo tanto, seguindo as indicacións da Secretaría Xeral deste Concello, o que estamos é a facer un trámite que alguén pode considerar un mero trámite, pero que, a xuicio deste Goberno, é un trámite fundamental para que o Concello poida ter recursos axeitados nos vindeiros anos e, sobre todo, para que sigamos aproveitando para os servizos municipais a capacidade técnica e humana de Malsa, que hoxe por hoxe é unha empresa punteira e senlleira non só en Galicia, senón que é referencia no conxunto das cidades de España polo seu bo facer e pola súa xestión. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señor Laje. Iniciamos unha quenda única de intervencións dos grupos municipais. Ciudadanos, señora Martínez, 3 minutos. Moi bos días a todos. Preséntannos este asunto para aprobar a autorización do Poder Adxudicador para considerar a Malsa medio propio. Ao ter consideración de medio propio do Concello, facilitará a creación dun operador enerxético de titularidade 100% municipal ao que se lle encomendará a adquisición de enerxía eléctrica. Por iso, o medio propio sería un instrumento necesario que nesta parte do proceso necesita a autorización do Poder Adxudicador para poder considerarse como tal. Xa estaremos pendentes nun futuro de que o proceso para o operador enerxético resulte viable e beneficioso para a Coruña. No informe xurídico sobre a procedencia de adaptar os estatutos de Malsa á regulación dos medios propios personificados previstos na nova Lei de Contratos do Sector Público, detállanse diversos requisitos que se establecen na regulación, como, por exemplo, que nos cargos dos poderes adxudicadores a medios propios personificados, onde se dispón que para que un ente teña a consideración de medio propio personificado, precisase o requisito de control análogo na liña coa xurisprudencia do Tribunal de Xusticia da Unión Europea. Outro requisito que exixe é que a parte esencial da actividade do medio propio se realice co ente que o controla. Máis do 80% das actividades do ente deberán levarse a cabo no exercicio dos cometidos que lle foron confinados polo Poder Adxudicador que fai o encargo. O recoñecemento formal do medio propio nos seus estatutos ou actos de creación tamén exixe o cumprimento de puntos importantes para poder crear unha entidade que teña a consideración de medio propio e que sexa unha opción máis eficiente que a contratación pública e resulte sostible e eficaz aplicando criterios de rentabilidade económica e que resulte necesario por razóns de seguridade pública ou urxencia na necesidade de dispor dos bens ou servicios suministrados polo medio propio, como se fai constar no informe, que deberían xustificarse ambos requisitos con carácter previo ao recoñecemento do medio propio da Coruña. Ao tratarse de autorizar finalmente que Malsa teña a consideración de medio propio do Poder Adxudicador do Concello, enténdese que cumpre cos requisitos legais para ser un medio propio do Concello, polo que se debe reflectir nos estatutos sociais con carácter previo a adoptar o acordo de modificación estatutaria a incorporación da declaración responsable aportada por Emalsa como medio propio a fin de poder desenvolver o seu obxectivo social. Despois deste pleno, ten que someterse á Xunta Xeral, polo tanto, desde Ciudadanos, neste proceso, imos votar a favor. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Como é habitual, quero comezar a primeira intervención saudando os membros da corporación, o persoal do Concello, os xornalistas presentes e o público que segue este pleno na tribuna ou a través de streaming.
E quero comezar tamén lamentando que este pleno non poidese comezar coa lectura dunha declaración institucional sobre o servizo de 24 horas de garda nos xulgados de instrucción da Coruña. Trátase dunha demanda compartida por todos os estamentos xudiciais que redundaría nun mellor funcionamento do servizo. É unha cuestión de cidade na que todos deberíamos coincidir, pero lamentablemente o Grupo Popular non o entendeu así, pese que había un principio de acordo e imposibilitou que houbese esa declaración institucional. Ben, pero centrándome xa no asunto que agora nos ocupa, vou ser moi breve porque estamos ante unha cuestión de trámite. Por moito que os membros da Xunta Xeral de Malsa sexan os mesmos que os do Pleno da Corporación, dado que estamos a falar dunha empresa 100% municipal na que os membros da Xunta Xeral son os concelleiros, é preceptivo que previamente o Pleno do Concello autorice que Malsa teña consideración de medio propio do poder adxudicador do Concello da Coruña, constatado que Malsa conta cos medios persoais e materiais adecuados para realizar os encargos, para que Malsa poida asumir o encargo de crear un operador enerxético municipal. Estamos de acordo coa posta en marcha dese operador enerxético, que terá, entre outras, a función de abastecer de enerxía limpa os edificios municipais, fomentar o autoconsumo enerxético e o uso de enerxías renovables e atender os cidadáns en situación de vulnerabilidade para que non sexan víctimas de situacións de pobreza enerxética. Por tanto, anuncio o voto favorável do BNG, pero dado que estamos a falar de Malsa, permítanme que remate cunha última observación. Malsa é o acrónimo de Empresa Municipal de Aguas de La Coruña, Sociedad Anónima. E sen pretender facer un xogo de palabras, é un acrónimo que encerra un anacronismo, un nome herdado de tempos pasados que deberían de estar xa superados. A única forma legal do noso topónimo é a Coruña. Por ese motivo anuncio que o BNG vai instar a que se galeguice o nome da empresa. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señora García. Moi bo día a todas as persoas que están nesta sesión plenaria, ben presencialmente ou ben a través do streaming. Benvido, Martín Fernández Prado, que volves a este pleno como concelleiro da Corporación. Hoxe decidimos se Malsa debe ser medio propio do Concello da Coruña e o que en principio é unha mera formalidade para adaptalo á última lei de contratos, en realidade ten unha enorme trascendencia e a Marea Atlántica vai votar a favor como non pode ser de outra maneira. En primeiro lugar, porque amplía a capacidade do Concello da Coruña de prestar servizos dende a xestión pública, algo nada baladí, guiados con criterios de interese xeral. E, en segundo lugar, porque é un paso previo imprescindible para que Malsa xestione, ademais da auga, do ciclo integral da auga, xestione tamén a enerxía, outro recurso básico fundamental se queremos poñer a vida no centro das políticas públicas, a vida das persoas e a vida do medio ambiente. O libre mercado e as leis de austeridade foron empurrando as administracións a privatizar e externalizar servicios que pasaron a orientarse tamén á obtención de lucro e de beneficios económicos. Hoxe aínda sufrimos as consecuencias sociais e ambientais de ter privatizado Endesa no seu momento e liberalizado o mercado eléctrico. Daqueles polvos, estes lodos que sufrimos hoxe en día. Resulta desolador comprobar como no marco normativo actual é fácil e rápido externalizar e privatizar servicios, dende a sanidade ás bibliotecas, mentres que o camiño inverso está repleto de obstáculos e faise moi difícil. Difícil, pero non imposible, e seguimos apostando por el. A auga na Coruña xa é pública, pero non así en moitas outras cidades de Europa que están emprendendo unha batalla titánica para volver a recuperar para o público un recurso que é absolutamente fundamental para a vida, para que se manexe dende a óptica do interese xeral. Porque a auga é un dereito, porque recuperalo para o público é apoiar as economías locais, porque promove o emprego digno, porque mellora a calidade do servicio e porque fomenta o aforro dun recurso natural básico. Se todas estas motivacións son importantes para a xestión da auga, tamén o son para a xestión da enerxía e da electricidade, un recurso fundamental para moitísimas familias que debe ser xestionado unha vez máis dende a óptica do interese xeral, a xustiza social e a protección do medio ambiente encamiñada á emerxencia climática.
Efectivamente, levábamos no noso programa a creador dun operador enerxético municipal que xestione a enerxía 100% renovable, que suministre directamente ao Concello, que protexa as familias de situacións de pobreza enerxética para que non se lles curte o suministro, que aborde a xeración de enerxía renovable na propia cidade a través do mapa das enerxías renovables e que aproveite todos estes cambios para dinamizar o emprego no sector. Este paso que damos hoxe é un paso máis, pero decisivo, para avanzar neste camiño. E como non pode ser doutra maneira, a Marea Atlántica, como dicía, vai votar a favor. Moitas grazas, señora García. Polo Grupo Popular, señor Rodríguez. Ben, bo día a todos e a todas. O Grupo Popular vai votar a favor deste asunto, pero pensamos que é oportuno recordar que é o que votamos hoxe aquí. Votamos, e iso a que este grupo vai a prestar o seu apoio, a autorización ao poder adxudicador, isto é, ao Concello, para considerar como medio propio a Emalsa. A día de hoxe, Emalsa xa realiza unha xestión dun servizo público esencial como é o servizo de abastecemento do auga e servizo de alcantarillado e saneamento na nosa cidade. A noso suizo, e de acordo coa conclusión do informe xurídico sobre a procedencia de adaptar os estatutos de Emalsa á regulación dos medios propios personificados prevista na nova Lei de Contratos do Sector Público, elaborado a instancia da propia empresa municipal, para o desenvolvemento desta xestión, Emalsa debe cumprir cos requisitos que establecen os artigos 32 e 33 que esa lei, a Lei de Contratos do Sector Público, exixe aos medios propios. Polo tanto, en canto á concurrencia destes requisitos, hai que sinalar que con carácter previo ao recoñecemento desta condición de medio propio a través da modificación dos seus estatutos é preciso solicitar, conforme ao previsto neses artigos xa citados, por unha banda, a autorización do poder adxudicador, isto é, o Concello, para que Emalsa sexa medio propio, e a verificación polo Concello de que o medio propio Emalsa conta con medios persoais e materiais apropiados para a realización dos encargos de conformidade co seu obxecto social. A tal fin, dende a Dirección Xeral da Empresa Municipal, remitiuse a memoria acreditativa do cumprimento dos requisitos para ser medio propio o Servizo Técnico do excelentísimo Concello da Coruña. Esta memoria ten o carácter de declaración responsable, pero hai de terse en conta que, segundo a resolución de 26 de maio da Intervención General del Estado a que fai mención o informe proposta do secretario, necesariamente danse unha serie de condicionantes que non é posible verificar no momento das solicitudes e só poderán comprobarse de forma fidedigna con carácter posterior para cada un dos encargos que realice o medio propio ou servicio técnico. Esta pensamos que non é unha cuestión menor, porque, aínda se atendemos ao tenor literal da memoria remitida, en canto a acreditar o cumprimento dos requisitos destes artigos, os tres primeiros parece que non aportan ninguna dúbida: control do medio propio por parte da Administración encomendante, existencia de tarifas aprobadas pola entidade pública ou realización da parte esencial da actividade para a Administración encomendante. Pero hai outros dos requisitos que sí ofrecen dúbidas, que son a disposición de medios suficientes e idóneos para realizar as prestaciones nos sectores de actividade que se inclúen no obxecto social e a encomenda ou encargo, que a encomenda ou encargo resulta a opción máis eficiente para a contratación pública resulte eficaz e sostible. E por que ofrecen dúbidas? Porque se lemos a memoria remitida por Emalsa únicamente e exclusivamente se refírese á súa suficiencia e idoneidade dos seus medios respecto da actividade que a día de hoxe ven prestando, é dicir, o servizo de abastecemento de auga e servizo de alcantarillado e saneamento. Polo tanto, a noso entender é inútil caer na tentación de vender esta autorización como primeiro paso para a creación dun operador enerxético municipal. Este é un paso previo, necesario, imprescindible, pero nin é o primeiro nin é o que hoxe votamos aquí. Haberá que analizar con moita atención que, cando como medio propio do Concello Emalsa reciba, de ser o caso, a encomenda ou encargo para esa creación dun operador enerxético, este sexa axustado ao fin que se persegue, que nese momento acredítese a suficiencia e idoneidade de medios propios para ese fin e, por último, que a encomenda ou encargo, ademais de ser a opción máis eficiente para o Concello, non poña en risco a solvencia económica de Emalsa. Polo tanto, votaremos a favor, pero deixando claro, a noso entender, que o que hoxe se vota aquí. Máis nada, moitas gracias. Moitas grazas, señor Rodríguez. Pecha esta quenda o señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Todas as cautelas, señor Rodríguez, sempre son poucas e, dende logo, a seguridade xurídica é algo que para este goberno, como creo que se pode valorar e apreciar, pois ten un valor
cunha relevancia que no día a día poñemos de manifesto e tamén cando damos pasos deste tipo. Darlle as grazas a todos os grupos municipais polo apoio a esta iniciativa. Efectivamente, non estamos diante da creación do operador enerxético, estamos diante do primeiro paso para que a Xunta de Accionistas, é dicir, o Concello da Coruña, poida convertir a Emalsa en medio propio. Pero non é menos certo que sen este paso non sería posible a creación do operador enerxético de titularidade municipal. Será un camiño que estará presidido pola prudencia, pola seguridade xurídica, pero pola firme determinación de aproveitar todos os recursos que temos disponibles e de facer viable aquilo que sexa viable, porque, entre outras cousas, se damos este paso, non é só, nin moito menos exclusivamente, para pôr en marcha un operador enerxético, senón para unha adaptación á lei que xa tiña que terse feito, senón tamén para non pechar as múltiples posibilidades que se abren convertindo a Emalsa como medio propio. Falamos dun operador enerxético, pero seguramente nos vindeiros anos falaremos de outras oportunidades e, sobre todo, falamos en términos de eficiencia. Cando temos unha empresa municipal singular, eficiente, recoñecible e, sobre todo, recoñecida pola súa forma de traballar, creo que é bo que fortalezcamos esta empresa municipal, que fagamos do entramado institucional e empresarial que ten o Concello un instrumento con moita máis potencia e, dende logo, o operador enerxético é algo importante e este Goberno está comprometido a que ese operador enerxético saia adiante sempre e cando os estudios demostren que é viable e se noutros sitios se demostrou que é viable, non hai nada a priori que impida pensar que na Coruña tamén o pode ser. En calquera caso, nós non empezamos a casa polo tellado, senón que o facemos seguindo aquelas normas que están vixentes e tendo en conta o que nos están dicindo dende o plano xurídico e dende a Secretaría Xeral do Concello. Primeiro paso saudable para facer de Emalsa nunha segunda etapa algo que poida significar éxito e proveito para o Concello e, sobre todo, que signifique mellorar os servicios que prestamos aos veciños e veciñas da Coruña. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Procedemos á votación deste punto. Votos a favor. Moi ben, moitas grazas. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos xa á parte non resolutiva de control e seguimento da xestión. Señor secretario. En primeiro lugar, toma de coñecemento das resolucións da Xunta de Goberno Local desde o número 1 de 2 de xaneiro de 2020 a número 600 de 23 de xaneiro de 2020 e dos decretos da Alcaldía desde o número 1 de 2 de xaneiro de 2020 ao número 300 de 28 de xaneiro de 2020. A continuación, as mocións presentadas, 3 mocións por cada grupo. Moi ben, moitas grazas. Damos inicio ao debate das mocións. Comeza o Grupo Ciudadanos. Señora Martínez, primeira moción para solicitar puntos de recarga eléctricos. A esta moción hai dúas enmendas, unha de adición da Marea Atlántica e outra enmenda de sustitución do Partido Socialista, que, polo que me comentaba un dos enmendantes, señor Varela, van vostedes a refundir as enmendas. Sí, efectivamente, falado co concelleiro socialista, a idea sería unificar as dúas emendas porque son compatibles. Entendo que o texto da única enmenda conxunta que se presenta suma o texto da Marea Atlántica e o texto do Partido Socialista sen modificalo. Así é, sí. Vale.
en dous puntos distintos. Ben, pois, señora Martínez, xa sabe, pode dicir se acepta ou non a emenda presentada e defender a súa moción 3 minutos. Sí, grazas. Sí, vou aceptar porque quero que saia adiante, evidentemente. Dentro da mesa pola mobilidade, un dos asuntos claves é transformar a Coruña nunha cidade máis amable e sostible e un dos obxectivos inmediatos é converter a Coruña nunha cidade 30. Coa reducción da velocidade nos núcleos urbanos, o vehículo eléctrico, que ten un menor consumo a baixas velocidades, gaña pulso fronte ao vehículo de gasolina e diésel, tamén no intento de reducir as emisións contaminantes asociadas á utilización dos vehículos de combustión. O futuro da mobilidade en canto a vehículos se refire é, pois, eléctrico. Cidades europeas como Ámsterdam teñen marcado 2025 como ano no que non se poderá entrar no seu casco histórico con vehículos que contaminen o aire. Ademais, a Unión Europea plantexa que cada novo hogar construído desde xa conte cunha toma de carga que acelere a migración ao vehículo eléctrico. Outro aliciente son as axudas destinadas á compra de vehículos eléctricos, mentres que non se equiparen os prezos entre os coches eléctricos e os térmicos. Por exemplo, a Xunta de Galicia vende anunciar hai uns días axudas para a compra de taxis eléctricos. Nesta cidade hai xa un e podería haber moitos máis se se lles dá facilidades. Ademais, Facenda está estudando reformar a fiscalidade para penalizar a aqueles vehículos máis contaminantes, incentivando a vez a compra destes modelos máis sostibles. Esta solución xa están aplicando algúns concellos, caso do noso, no que os vehículos eléctricos teñen un 75% de bonificación no imposto. A cidade está moito máis preparada para o vehículo eléctrico do que pensamos. Non é necesario transformar a cidade a nivel de infraestructura, senón integrando a que xa existe mediante puntos de recarga que funcionen. Na actualidade, os puntos que existen nas vías públicas non están en funcionamento, mesmo moitos deles nunca funcionaron. Estas deficiencias dos puntos fan que os usuarios de coche eléctrico se vexan con multitude de problemas e pérdida de tempo. Desde o Grupo Ciudadanos entendemos que unha mala xestión dos puntos de vehículos eléctricos pode desincentivar a compra e o uso destes vehículos coas consecuencias para o medio ambiente que iso comporta e prexudicar o repunte da venda que existe na actualidade de coches eléctricos e tamén a inminente chegada de empresas de alquiler de vehículos eléctricos, como é o caso da empresa que gañou nos premios AGE e que porá en circulación motos eléctricas na cidade e despois tamén coches. Un repunte que fai necesaria a actualización e instalación de novos puntos de recarga lenta que sirvan para o día a día. A implantación debe de ser de xeito dimensionado, non se trata de gastar por gastar. O Concello debe saber cal é a verdadeira demanda precisamente a través da recadación grazas á bonificación existente e en base a esa demanda creemos que se deben reactivar inmediatamente os que haxen desuso e instalar novos puntos que estean listos antes do verán. Así, coa finalidade de poder sacar partido ás inversións xa realizadas na cidade e en vista da consecución dunha cidade máis amable e sostible, nós os puntos que propoñíamos eran os seguintes: pôr en marcha aqueles puntos de recarga lentos que estean instalados e normalizar o seu uso antes do verán de 2020, instalar novos puntos lentos según demanda existente e puntos rápidos nas estradas e saídas da cidade e, mentres non se levarán a cabo estes puntos, informar a través da páxina web ou no propio cargador, a través da cartelería de aqueles aparatos de carga que se encontran fora de uso para evitar a perda de tempo dos conductores de vehículos eléctricos. Coa aceptación da emenda conxunta, entonces os acordos serían os seguintes: poñer en marcha durante o presente ano 2020 un plan de implantación de puntos públicos de recarga de vehículos eléctricos en zonas estratégicas da cidade que non afecten a mobilidade, unha vez se teña definido o sistema de xestión e tipoloxía dos puntos de recarga actualmente en estudio técnico e, por último, estudar a posibilidade de implantación e xestión do servizo de puntos de recarga eléctricos a través da empresa pública EMUSA nos aparcamentos de titularidade municipal. Eu insisto, aínda que acepto estas enmendas, que se faga canto antes a poder ser este mismo ano. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Sí, bo día aos membros da corporación, funcionariado que nos acompaña, tamén a xente que nos segue por streaming e as persoas que nos acompañan neste salón de plenos. Gustaríame, antes de intervir, darlle a benvida ao señor Fernández Prado. Benvido outra vez a este salón de plenos. Será un placer volver a debater con vostede.
Quixera intervir e facer un inciso antes de intervir sobre a moción. Comunícannos algunhas das persoas que están presentes no público que non puideron entrar a este salón de plenos pois con cartelería referente ás súas reivindicacións. A min gustaríame sinalar que no pasado mandato isto sí que era posible e gustaríame que o Goberno local rectificase, porque eu creo que é unha cuestión de liberdade de expresión poder manifestar por escrito, non digo de outras maneiras, pero cando menos poder entrar pois con unha mínima simboloxía das reivindicacións que se traen a este salón de plenos. Vou logo a falar do que nos trae neste momento nesta moción, neste punto da orde do día. En primeiro lugar, desde o BNG queremos sinalar que imos votar a favor porque consideramos efectivamente que o vehículo eléctrico e os motores eléctricos son un factor importante para a reducción das emisións de CO2 na cidade. Neste sentido, e máis nun puro sentido da eficiencia do gasto público, para nós é fundamental unha das cuestións que se sinala na moción é que estes puntos de recarga dos coches eléctricos que se instalaran no seu día na cidade por parte do Goberno do Partido Popular poidan funcionar e poida empregarse, porque é certo que se inauguraron aí a bombo e platillo, pero logo non se vixilou ni sequera o aparcamento indebido que se fai nesa zona e realmente non sei se chegaron a ser útiles nalgún momento. En todo caso, é importante que se estude ese funcionamento deses puntos que xa están instalados. Agora ben, no que ten a ver coa transformación da mobilidade que nós entendemos que precisa a cidade, creemos que a cuestión do vehículo eléctrico é, digamos, accesoria ou non é a fundamental. Para nós, as medidas para modificar, digamos, a mobilidade na nosa cidade teñen que ir, primeiro, tendo en conta as maiorías sociais da nosa cidade, porque o certo é que o vehículo eléctrico é un vehículo ou un tipo de vehículo que non é ou non está ao alcance de todas e de todos. Recordemos os prezos que teñen estes vehículos e non son ni moito menos accesíveis a todo o mundo. Ademais, unha das cuestións fundamentais en canto á mobilidade, que moitas veces nos levan a falar de mobilidade, son as retencións de tráfico e o vehículo eléctrico, ao final, ocupa exactamente o mesmo espazo público que un vehículo con outro tipo de motor. Ademais, entendemos que as medidas de mobilidade teñen que ter en conta ese impacto social e, nese sentido, as restriccións de tráfico que se fan nalgúnas cidades que se mencionan na moción teñen un impacto social porque as persoas con menor renda moitas veces se ven altamente prexudicadas. Nos creemos que o cambio de mobilidade que necesita a nosa cidade ten que ir orientado a precisamente a impulsar o transporte público, que é o que garantiza a cohesión territorial e social, con un transporte público eficiente que chegue a todos os barrios adecuadamente, con fluidez, con ese carril bus que creemos que hai que implantar o antes posible, con horarios adecuados ás maiorías sociais, pois podemos ir cara a un modelo de mobilidade diferente, que permitiría restriccións ao vehículo particular e gañar, sobre todo, espazo público, porque o certo é que o vehículo eléctrico ocupa o mesmo espazo, apárcase igual de mal ou pode aparcarse igual de mal que o vehículo con outro tipo de motores. Por lo tanto, creemos que as medidas de mobilidade teñen que ir alén da promoción do vehículo eléctrico, nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señor Varela. Sí, moitas gracias, señora alcaldesa. Bueno, tamén quería empezar saludando a Martín Fernández Prado e dicíndolle que
que estou, a verdade, moi contento de que se reincorpore ao Concello, que as nosas discrepancias políticas e os debates que tivemos no pasado están ou son compatibles co aprezo persoal que nos temos, ou seja, que eu me alegro de que se reincorpore, porque seguro que aportará moito a este pleno. E tamén reivindicar, como decía a señora Beira, a liberdade de expresión dos veciños e veciñas da cidade. Eu creo que é imprescindible que a cidadanía sinta este espacio como propio. No pasado mandato se permitiu que accederan en situación de respeto, lóxicamente, pero coas súas reivindicacións ao pleno, e, eu sí quería reivindicar que eso siga sucedendo, porque me parece un dereito importante, básico da cidadanía, non? O da liberdade de expresión. E saludar tamén, lóxicamente, aos colectivos que hoxe están aquí presentes, cando menos sei que están aquí a xente de Cadeco e dos afectados e afectadas do Choac, e, quería saludalos personalmente. Efectivamente, este punto, eu creo que coas emendas que negociamos e que finalmente parece que se van a aprobar, creo que cambia e mellora, pero, e desta maneira, sí que vamos a votar a favor do punto. Noutro caso, seguramente nos houbésemos abstido, porque, como xa dixemos no pasado e como intentamos levar a cabo dende a Marea Atlántica no Goberno, entendemos que a cuestión da mobilidade na cidade, que é unha das cuestións principales, se resolve dando alternativas precisamente ao vehículo privado. O vehículo privado, eu creo que é un dos males endémicos desta cidade na cuestión da mobilidade. Esta cidade estivo diseñada no pasado precisamente para ou arredor do vehículo privado. Non hai máis que ver o funcionamento pendular que ten a cidade, 120.000 vehículos entrando e saindo da cidade todos os días, e como entran e saen esos vehículos da cidade. Se te pos na Linares Rivas e ves como entran e saen os vehículos, ves que entran prácticamente baleiros, producindo grandes problemas de congestión e mobilidade na cidade. E por eso traballamos, e eso creo que son as cuestións prioritarias nas que hai que traballar dentro da mobilidade, en tres eixos. Por esta orde, a cidade paseable, a cidade para os peóns, e por eso se executaron máis de 600 obras de mellora da accesibilidade e da humanización da cidade no pasado mandato, obras que se siguen executando, moitas das cales deixamos listas, como pode ser a do alcalde Liaño Flores, que se remataba nas últimas semanas, ou Ramón Cabanillas, que está por vir, ou as que están pendientes de urbanización na cidade Bella, obras que deixamos listas. Como decía, a bicicleta sería o segundo dos eixos principales para mellorar a mobilidade na cidade e, por último, o impulso e mellora do transporte colectivo, no que se baixaron as tarifas de bus e no que deixamos listo o traballo para que este Goberno poda mellorar o funcionamento das líneas de bus como acordamos. Xa remato, eu creo que finalmente con esta negociación a moción gaña un cariz de interese público e, polo tanto, votaremos a favor. Moitas grazas, señor Varela. Polo Partido Popular, señor Deus. Bo día a todos os compañeiros concelleiras e concelleiros e toda a xente que nos sigue desde aquí, desde este salón de plenos e por streaming. Hai tempo que a calidade do aire de moitas cidades alcanzou niveis preocupantes, por moito que se tomen medidas para garantir, por unha banda, a saúde e, por outro, a mobilidade dos cidadáns. Nós, a pesar de non ter graves problemas coa calidade do aire, se debemos implicarnos en conseguir unha cidade no que as persoas tomen protagonismo e poidan vivir. En moitas cidades, moitas desas medidas son solución parciais a un problema que comezará a decrecer dunha maneira significativa coa generalización progresiva do coche eléctrico, cuxas emisións casi cero e ausencia de ruído farán das nosas cidades lugares moito máis habitables no futuro inmediato. Ante este reto, é inevitable que as cidades aposten pola instalación de cada vez máis puntos de recarga para coches eléctricos, aparte dos que os propios usuarios poidan colocar no garaxe das súas casas. Para chegar a generalizarse no mercado, os vehículos eléctricos enfróntase a tres retos importantes. Dispoñer dunha rede de recarga satisfactoria, pública ou privada, contar con baterías que ofrezcan autonomía suficiente e facerse máis alcanzables para calquera usuario. Desde o ano 2016 e 2010 impulsáronse polo Estado varias estrategias para impulsar o uso do vehículo eléctrico, a maioría delas con un éxito relativo, posto que as axudas á compra deste tipo de vehículos son aínda escasas e o prezo do mercado dos mesmos son aínda prohibitivos para moitos petos.
Con todo, todas as estrategias coinciden en que é necesario poñer en práctica medidas no ámbito urbano que, liderados polos concellos, favorezan a estes vehículos en relación cos convencionais, así como que se facilite a existencia de redes de infraestructura de recarga eléctrica dos vehículos eléctricos. E a maior responsabilidade teñen os concellos con máis de 50.000 habitantes, pois teñen os medios e recursos para acometer estas actuacións. O PEMUS do 2014 contempla moitas destas estrategias e celebramos que sexa tido en conta neste mandato. Na actualidade, a dificultade de emprender unha viaxe con vehículo eléctrico pasa non tanto pola autonomía, ás veces insuficiente do propio vehículo, como por falta de puntos de recarga. Por iso, é polo que será necesaria unha maior implicación das diferentes administracións e tamén das compañías encargadas da suministración eléctrica. Neste sentido, máis fáciles deberían ser as cousas nas cidades, xa que podemos controlar os quilómetros percorridos con certa precisión e, en caso de necesidade, poder acudir a postos de recarga instalados na vía pública, aparcadoiros ou centros comerciais. É aquí onde a nosa cidade quedouse bastante a cola desa rede de recarga, posto que os puntos existentes son escasos e unha gran cantidade deles non funciona. Este é o motivo por que moitos potenciais usuarios de vehículo eléctrico non dan o paso a esta mobilidade máis sostible. Debemos facer un esforzo neste sentido, se queremos non perder o tren desa vanguarda das cidades que impulsan unha mobilidade urbana máis eficiente e sostible en termos de consumo enerxético e de contaminación acústica. Por iso, desde o Concello, débense impulsar estrategias de promoción da mobilidade eléctrica como punto de partida fundamental e sempre dentro dun marco xeral de mobilidade sostible. A potenciación do vehículo eléctrico debe de realizarse a conta do vehículo convencional e nunca a conta dos usuarios do transporte público ou do transporte alternativo, como os peóns ou a bicicleta. Desde o Concello, pódense establecer tamén a modificación das ordenanzas fiscais que favorezan a través de bonificacións ou incentivos económicos o incremento da demanda do vehículo eléctrico. Por exemplo, bonificación de taxas en aparcamento en determinadas zonas, bonificación do imposto de vehículos de tracción mecánica, bonificación para as empresas con flotas de vehículos eléctricos de aparcamento para residentes. É interesante tamén comentar que a instalación de puntos de recarga en garaxes de edificios de vivendas contémplase xa na Lei 19/2009 de 23 de novembro, permitíndose a instalación de puntos de recarga de vehículos eléctricos para uso privado en plazas individuais de garaxe sen necesidade de contar con a autorización da comunidade de veciños. Pero se vai a facer necesaria a modificación da normativa na planificación urbanística actual para a regulación de puntos de recarga nos novos desenvolvementos residenciais, empresariais, industriais ou comerciais. En resumo, desde o Concello debemos dar resposta a este incremento da demanda deste tipo de infraestructuras de recarga na cidade, elixindo adecuadamente a localización desta moción. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Fernández Prado. Isto era para que se vaya vostede acostumando aos métodos destes plenos. Unha sinal acústica cando chegan ao límite e dúas xa cando teñen que rematar. Agardo non ter que tocar o timbre cando fale vostede. Pecha esta quenda o señor Díaz Villoslada do Grupo Socialista. Sí, bo día a todos os asistentes. Felicitar en primeiro lugar a incorporación do señor Fernández Prado. Temos debatido en varias ocasións tamén no ámbito parlamentario e confrontado, pero entendo que sempre debatiremos para construir sempre unha mellor cidade da Coruña, non? Este tema, está no ámbito que estamos a traballar, eu creo que xa con intensidade na mesa da mobilidade que temos recentemente constituído. Isto vai tamén de todas as políticas de mobilidade coas que coincidimos unánimamente neste pleno naquela declaración institucional do día 3 de outubro do ano pasado, e é certo que a problemática do vehículo eléctrico para nós, como se decía nunha intervención anterior, non é o elemento crucial da mobilidade da cidade, sino que é un elemento complementario ou accesorio máis, porque, efectivamente, a clave para nós, e supoño que para todos, se queremos que a cidade avance da mobilidade precisamente, é unha cidade onde a prioridade e o protagonismo sea das persoas e sea do peatón, non? A partir de aí, hai moitas políticas que inciden
nestes temas da mobilidade, é un deles, pero eu diría que máis accesorio porque un vehículo eléctrico respecto a un vehículo de combustión sigue ocupando espacio público e o que temos que tratar é de recuperar espacio público. Pero é certo que esta problemática a temos que atallar. E, en ese sentido, agradecemos ou compartimos esta preocupación que temos en moitas cidades co anuncio que ven de facer o Goberno Central, o Ministerio de Transportes e Mobilidade, de levar adiante, como xa fixo, por exemplo, Francia, unha lei de mobilidade para poder dar, primeiro, certidume a todo o sector e, por outra parte, certidume ás diferentes políticas e medidas que se tomen nas comunidades autónomas e nos concellos a hora de regular estes aspectos que cada un estamos tratando a veces un pouco de improvisar. E, como decía, nós podemos compartir a idea xeral de que é necesario habilitar os puntos de recarga eléctrica. O que pasa, e en ese sentido, nós, para os orzamentos deste ano, xa que se apunta isto na exposición de motivos, imos incrementar a liña de subvencións ao taxi para incrementar vehículos de taxi eficientes enerxéticamente, sobre todo de carácter eléctrico, vamos a pasar a incrementar de 60 a 70.000 euros a subvención para este ano, que estamos traballando co sector para analizar as bases de convocatorias. O que pasa é que nos consideramos que os puntos de recarga de vehículos eléctricos, por unha parte, o sector privado ten que facer o seu papel, claramente no ámbito privado, e a responsabilidade municipal ten que ser de establecer puntos, unha rede de puntos de recarga eléctrica, pero en puntos estratégicos ou nodais da cidade. E, en ese sentido, estamos preparando efectivamente un plan municipal de puntos de recarga eléctrica, pero é un plan que non podemos obrigarnos a que estea efectivamente operativo todo antes deste verán. Por outra parte, temos moitas dúbidas de que nese plan eses puntos teñan que ser de carga lenta, haberá que analizar se teñen que ser mellor de carga rápida ou semirrápida, e, por outra parte, para nós é importante, como digo, ubicar eses puntos en ámbitos estratégicos da cidade que non interfiran incluso na propia mobilidade. Cando falamos de posibles puntos de conexión eléctrica, como pode ser a estación de autobuses, pode ser a Grela, pode ser o Coliseum, etc., son puntos nodais onde non interferiríamos na mobilidade e onde facilitaríamos dunha forma algo disuasoria que o vehículo eléctrico que ven de fora pode... E vou rematando, incordiar esta mobilidade. Por eso nos presentamos unha emenda neste sentido de sustitución, é dicir, o compromiso é claro, parécenos axeitado incorporar a emenda de Marea para estudiar as posibilidades de que en Musa traballará neste sector e os puntos, e remato, que estaban habilitados, algúns poden ser rehabilitados, pero outros non compartimos que sexan rúas nas que teña que haber puntos de carga eléctrica porque interrumpen precisamente a mobilidade. Máis nada, gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Procedemos á votación desta moción. Votos a favor da mesma. Moi ben, moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Antes de continuar co debate das mocións e ante as apelacións directas que se fixeron por parte do Bloque Nacionalista Galego e da Marea Atlántica sen ánimo de entrar en discusións filosóficas sobre garantías constitucionais e dereitos fundamentais que darían para varios plenos. E quero puntualizar que a directriz desta alcaldía de non permitir que se desplegaran pancartas na tribuna de invitados nada ten que ver coa dereito á liberdade de expresión e moito menos co desexo de conculcala, como tampouco se limita o dereito ás comunicacións o feito de que durante unha obra de teatro un non poida falar por teléfono. Dito isto e facendo este símil, nin nas corporacións locais, nin no Parlamento de Galicia, Congreso ou Senado se permite que se desplieguen pancartas. Neste caso, o dereito á liberdade de expresión está perfectamente garantizado. Hoxe mesmo, moitas das persoas que están na tribuna de invitados estiveron nas portas do Pazo Municipal de María Pita cunha pancarta manifestándose. Simplemente hai unha directriz que non se permiten pancartas, se permiten camisetas, pins, insignias, pero non desplegar pancartas ou simboloxía de ningún tipo. Quero lembrarlles tamén que hai un par de meses acudiu a esta tribuna de invitados o sindicato de policía SUP
quen desplegou unha bandeira de España e unha pancarta nesa tribuna, sendo requeridos por esta alcaldía inmediatamente para que fose retirada, o cal o fixeron e non vin que por parte de ningún dos grupos municipais que hoxe me interpelaron se pedira que se garantizase aquel dereito á liberdade de expresión. Entendo que hoxe o fan vostedes por outras cuestións. Eu lles respondo e tamén lles digo que o que se facía no anterior mandato, moitas das cousas que estaban ben se manteñen, outras non se manteñen, pero en todo caso non son criterios vinculantes para o proceder desta alcaldía. En todo caso, entendemos que o dereito á liberdade de expresión está perfectamente garantido. Moitos dos que están hoxe na tribuna de invitados se teñen entrevistado conmigo, se teñen entrevistado con algún dos concelleiros e concelleiras deste goberno, que estamos sempre abertos a facelo e así mesmo existen mecanismos como Escano Cidadán para poder participar. Simplemente é unha instrucción que, repito, non vulnera dereitos fundamentales, porque se así fora, eu mesma non a ditaría. Pasamos á seguinte moción do Grupo Ciudadanos relativa ao IBE de 2017 correspondente ás comunidades autónomas, que se vai debater conxuntamente coa segunda moción do Partido Popular para instar o Goberno a aboar a débeda pendente a Galicia. Para estas dúas mocións existen, asimismo, sendas enmendas presentadas polo Bloque Nacionalista Galego e polo Partido Socialista. Así que comezará defendendo a moción Ciudadanos, despois o Partido Popular e despois a quenda de menor a maior, Bloque Nacionalista Galego, Marea Atlántica e Partido Socialista. Ambas as dúas mocións serán votadas por separado. De non aceptar as enmendas, se votarán primeiro as enmendas. Adiante, señora Martínez. Moitas grazas. No noso caso non imos aceptar as enmendas. Procedo a exposición de motivos. El viernes 24 de enero, en rueda de prensa, la ministra de Hacienda, también portavoz del Gobierno, manifestó, con relación a la devolución a las comunidades autónomas del IVA correspondiente al mes de diciembre de 2017, que es una cuestión que debería haberse resuelto en 2019 y ya no es posible. El Gobierno deja así clara su intención de no pagar a las autonomías, en definitiva a los ciudadanos, el dinero que por ley les corresponde. Esta cuestión deriva del cambio normativo llevado a cabo en la ley del IVA, por el que se introdujo en el ejercicio 2017 el suministro inmediato de información. En otras cosas, este nuevo sistema otorgaba a los contribuyentes 10 días más de plazo para llevar a cabo sus liquidaciones mensuales. Con ello, el dinero correspondiente al mes de noviembre se ingresó el día 30 de diciembre, en lugar del 20, llegando, sin embargo, a las arcas públicas 10 días más tarde, ya en enero del ejercicio siguiente, en virtud del convenio existente entre la Hacienda Pública y los bancos. Lo que ocurrió fue, en definitiva, un desfase de tesorería que llevó a contar en 2017 solo con los ingresos correspondientes a 11 meses de recaudación, situación que se vería compensada en el momento de efectuarse la liquidación definitiva del ejercicio. El 50% de dicha recaudación, calculado en torno a 2.500 millones de euros, pertenece a las comunidades autónomas. Ocurre, sin embargo, que a día de hoy el Gobierno sigue sin hacer entrega de dicho importe, utilizando para ello argumentos sin fundamento. En el ejercicio 2019 el Gobierno argumentaba estar en funciones y no poder llevar a cabo dichos pagos, y ahora, en el ejercicio 2020 y con un Gobierno plenamente constituido, el motivo apuntado es que el plazo y momento para realizar el pago ha pasado y ya no es posible llevarlo a cabo. La situación no puede sino recordarnos al chantaje continuo al que se sometió a las comunidades autónomas el pasado año, a tenor de las actualizaciones de las entregas a cuenta que el Gobierno se negaba a transferir. Recordemos que durante todo el año el Gobierno se escudó en una pretendida imposibilidad de pagar estas cuantías al encontrarse en funciones, situación que cambió nada más iniciada la campaña electoral y que tuvo el milagroso efecto de iluminar al Gobierno, aún en funciones, en el camino para encontrar la fórmula legal que le permitiera liberar dichos importes. La ministra Montero ya lo decía, la mejor forma de poder satisfacer estos importes es apoyar la investidura de Pedro Sánchez. Vuelve ahora el Gobierno a chantajear a todos los españoles al advertir que el pago del IVA correspondiente al último mes de 2017 se podía haber llevado a cabo a través de los presupuestos generales del Estado correspondientes a 2019, pero que, al ser estos rechazados, se perdió la oportunidad. Pretende el Gobierno que los ciudadanos se vean obligados a santificar unas cuentas públicas ruinosas si quieren recibir lo que por ley les corresponde. La situación es intolerable y genera además unas evidentes tensiones de tesorería en unas comunidades autónomas que
legítimamente contaban ya con esos recursos en sus cuentas públicas para satisfacer pagos en sanidad, educación, servicios sociales o, sin ir más lejos, la última subida en el sueldo de los funcionarios ya anunciada por el Gobierno. El dinero pertenece a las comunidades autónomas y el Gobierno de España está incurriendo en una apropiación indebida para intentar cuadrar unas cuentas, anteponiendo sus fines electoralistas a que los gobiernos autonómicos puedan disponer de su dinero legítimamente para la prestación de servicios esenciales a los ciudadanos como la sanidad, la educación o la dependencia. Esta es la aberración que muchas autonomías se plantean ya acudir a la vía judicial para reclamar lo que por derecho le corresponde. Otras, de hecho, ya lo han hecho, como la nuestra. Por todo lo expuesto, desde Ciudadanos proponemos al Pleno los siguientes acuerdos. El Pleno del Ayuntamiento de A Coruña manifiesta su posición favorable a que el Ayuntamiento solicite de manera formal y urgente mediante escrito al Gobierno de España la liberación de la actualización de las entregas a cuenta que le corresponden a las comunidades autónomas relativas a la recaudación del IVA del ejercicio 2017 correspondiente al mes dejado de percibir. Y el Pleno del Ayuntamiento de A Coruña manifiesta su posición favorable a solicitar al Gobierno convocar al Consejo de Política Fiscal y Financiera de las comunidades autónomas a fin de reactivar el órgano encargado de coordinar la Hacienda Estatal y las comunidades autónomas, el cual lleva más de un año sin reunirse. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Martínez. Por el Grupo Popular, señora Gallego. Bueno, vamos a ver. Hay dos mociones, un poco para explicarle al público y a la gente que nos escucha, que por cierto, buenos días a todos. Hay dos mociones, una de Ciudadanos, otra del Partido Popular, y hay dos enmiendas. Una del Partido Socialista e outra del Bloque Nacionalista. Porque aquí, como se vota todo junto, sí, al final... Perdón, señora Gallego, é que xa o expliquei eu. Sí, Igual a bueno. que non escoitou foi vostede. Expliquei que hai dúas mocións, unha de Ciudadanos, outra do Partido Popular, que o debate sería conxunto, que ambas as dúas mocións había sendas enmendas presentadas, que de prosperar as enmendas non prosperaron as mocións. Eu lle agradezo a asistencia técnica que vostede me presta, pero aínda Rosa Gallego non é medio propio da alcaldía, entón ten 3 minutos para defender a enmenda do Partido Popular. Por supuesto, le agradezco el ofrecimiento, pero no. Pero bueno, que deberíamos saber el contenido, pero claro, no da tiempo al no poder leerse. Bien, en primer lugar, lamentar que la ministra de Hacienda ratifique que no quiere pagar las deudas que tiene con la Comunidad Autónoma Gallega y con el resto ya desde el año pasado y que ascienden, en el caso de Galicia, a 370 millones de euros, ni más ni menos. Con este dinero se podría pagar el hospital nuevo de la ciudad entero. Señor Laje, pueden enmendar nuestra moción, pero a quien tienen que enmendar es a la ministra Montero y, en consecuencia, al señor Sánchez. No vamos a apoyar su enmienda porque no vamos a fiar el futuro de lo que nos deben a Galicia a la aprobación de los supuestos presupuestos generales del Estado. Más chantajes y más excusas no, y espero que no voten en contra de nuestra moción como han hecho en la Diputación. La enmienda del Bloque tampoco la podemos aceptar porque la Xunta ya está actuando. Por cierto, en su acuerdo de investidura, el BNG se olvidó del pequeño detalle de los 300 millones que ahora reclama. Bienvenidos. La Xunta ya aprobó la semana pasada, el 30 de enero, iniciar el procedimiento para reclamar judicialmente al Gobierno de Sánchez el pago de la deuda de 200 millones correspondiente al impago de la liquidación del IVA del año 2017. La Xunta y otras comunidades autónomas, incluidas las gobernadas por el Partido Socialista. Es triste que haya que adoptar esta decisión tras comprobar que el Gobierno Sánchez no está dispuesto a pagar esta deuda que tiene con Galicia. Y lo peor, que ni siquiera quieren dialogar, porque llevan 17 meses sin convocar el Consejo de Política Fiscal y Financiera y la convocatoria del próximo viernes no atiende a ninguna de las dos reivindicaciones de Galicia y del resto de comunidades. Por tanto, esa reunión no se convoca para escuchar estas demandas, sino exclusivamente porque obliga a la ley. Lamentamos que el Gobierno y el Ministerio de Hacienda, en vez de pagar de una vez lo que le deben a Galicia, califiquen de chiste las legítimas reclamaciones de la Xunta e incluso las comparen con el España nos roba de los independentistas catalanes. Soy una roca para las amenazas, dice la ministra Montero. A ver si le aplican hoy a Torra el mismo calificativo. Recordamos que la propia ministra de Hacienda se comprometió en agosto de 2018 con la Xunta a pagar ese dinero hace año y medio. El Gobierno faltó a su palabra, tuvieron tiempo para arreglar este problema y no lo hicieron. Lo que dan ahora son excusas de mal pagador, las deudas no prescriben y hay que pagarlas. Es dinero con el que se financian nuestros servicios públicos y que han recaudado.
Ahora no le echen la culpa a Montoro, porque se trata de un tema contable, supongo que centrará su intervención ahí el señor Laje, para mejorar la gestión del IVA. Fue un año puntual y un tema contable. Quien nos debe el dinero es Montero, no Montoro. Sobre la posición del Partido Socialista Gallego, bueno, pues el Partido Socialista Gallego primero negó la existencia de la deuda, ahora la reconoce, pero sigue siendo el único partido de Galicia que apoya al Gobierno para que no pague la Xunta lo que nos debe. En todo caso, los socialistas, la verdad es que van por parroquias. La ministra dijo que la deuda no se puede pagar, primero porque estaba en funciones, luego que se podía pagar, pero solamente una parte, ahora vuelve con el no y, bueno, pues pone la excusa de los presupuestos generales del Estado. Desde luego, chantajes no se van a aceptar. Sánchez, mudo. Los presidentes de las comunidades autónomas socialistas reclaman la deuda hasta por vía judicial. El delegado del Gobierno en Galicia propone pagar los 200 millones a través de la reforma del sistema de financiación. ¿Cuándo veremos ese dinero? Una reforma que Sánchez paralizó en 2018. Gonzalo Caballero, el posible supuesto candidato a la Xunta, propone pagarlos a través de los presupuestos generales del Estado para 2020, que ni siquiera fueron presentados y que dependen del voto de los independentistas catalanes. Abel Caballero dice que no le importa nada y que Vigo sí va a recibir el IVA. Pues nos explicará por qué Vigo sí, pese a que él es el presidente de los alcaldes de toda España. Y el Partido Socialista de A Coruña o el de Lugo proponen pagarlo ya, como viene exigiendo la Xunta, pero luego votan en contra de nuestra moción en la Diputación y en algunos ayuntamientos. De verdad, que pongan orden, porque aquí no hay quien los entienda. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Gallego. Polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Señora Gallego, mire, contestolle o que xa lles dixo Néstor Rego. Se o PP quere que o BNG faga o traballo que tería que facer a Xunta de Galiza, que o Goberno da Xunta dimita e que nos deixe o posto. Mais entrando en materia, permítame que comece expresando a miña ledicia por estas mocións. Alédome de que Ciudadanos, agora que cogoberna nalgunha comunidade, abandona o discurso de demonización das comunidades autónomas e fale textualmente da chantaxe continua que somete o Goberno do Estado ás comunidades. E alédome tamén, agora que se aproximan as eleccións autonómicas e o PP xa non goberna no Estado, que o PP se poña en modo reivindicativo e, por fin, se lembre de defender os intereses de Galiza. Aínda que hai un refrán que di tarde piou. Tarde piou porque a vixencia da actual lei pola que se regula o sistema de financiamento autonómico caducou en 2013. Hai 7 anos que tiña que ser revisada e quen se negou a facelo foi o Goberno Rajoy sen que a Xunta de Galiza abrise o pico. Tarde piou porque a orixe do problema está nun cambio normativo introducido na Lei do IBE en 2017 polo señor Cristóbal Montoro, sen que a Xunta de Galiza abrise o pico. Tarde piou porque en 2018, cando no Goberno do Estado aínda estaba o Partido Popular, a Xunta de Galiza non abriu o pico para exixir a devolución do que se adebedaba de IBE. Tarde piou porque despois de negarse a recurrir á vía xudicial, como fixeron outras comunidades autónomas e demandou con insistencia o BNG, agora, tarde, mal, arrastro e porque veñen as eleccións, din estar considerando esta opción. E tarde piou por demonizar o sistema de concerto económico defendido polo BNG. Miren, no País Vasco e en Navarra non existe este problema. Saben por qué? Porque son eles os que recadan e logo transfiren unha cantidade ao Estado para sufragar os servizos comuns que dependen do Estado. Hai un refrán que di quen ten a chave manda, e vostedes non queren que Galiza teña a chave. Nas comunidades de réximen común, como é o caso de Galiza, o Estado é quen recauda e logo dependemos das súas transferencias para sufragar os servizos que nos costeamos, aínda que eses cartos sexan nosos. Vostedes dinno textualmente na súa moción, leo textualmente,
No caso do IBE, son cartos de todos os galegos que o Goberno xa recaudou, que o Goberno ten no seu poder e que se nega a transferirnos. En definitiva, o PP estáse sumando ao discurso España nos roba. Alegrámonos tamén moito. Pero mire, brincadeiras aparte, a solución é doada. Reclamemos a chave. Defendamos que Galiza teña plena autonomía financeira, que sexamos nós quen recaudemos en Galiza, aínda que logo transfiramos unha parte ao Estado para costear os servizos que dependen do Estado. Con todo, señora Gallego, porque o BNG defende sempre os intereses de Galiza, sexa cal sexa acordo do Goberno Central, imos apoiar estas mocións. Iso sí, presentamos unha emenda para suprimir a frase declarar o apoio deste Concello á reivindicación da Xunta, porque a Xunta non se lembrou de reivindicar até que lle interesou o PP por razóns electorais, e propoñemos a engádega dun novo punto para instar a Xunta a iniciar no menor prazo a vía xudicial en reclamación das cantidades adevedadas por parte do Goberno Central. Porque se o que están facendo é fogo de artificio, simple pirotecnia electoral. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señor Martínez. Ben, moi bo día a todos os membros da corporación, traballadores e traballadoras municipais, profesionais dos medios de comunicación, veciños e veciñas que nos seguen dende a tribuna ou a través do streaming. Un saúdo especial para a veciñanza de Irís, os representantes da Comisión Aberta en Defensa do Común e os representantes sindicais. Antes de entrar no asunto, señora Rei, creo que o símil do móvil e o teatro foi desafortunado. Non é vostede, Lola Herrera, nin isto, por moito que dure 5 horas con Mario. Creo que é positivo que a veciñanza poida manifestarse neste pleno agora, como facía durante o pasado mandato, moitas veces, por certo, animados ou alentados polo seu partido, así que, con todo o respecto, pedímoslle que reconsidere a decisión que tomou hoxe. O Estado débelle a Galicia cando menos 200 millóns de euros. Repito, o Estado débelle a Galicia cando menos 200 millóns de euros. Punto. Aquí debería rematar o debate. O resto son andrómenas. Que a responsabilidade inicial foi do ministro Montoro? Certo, como tantas outras cousas. Que o cumprimento das obrigas é moito máis difícil cando non se dan aprobados orzamentos, que nos van contar a nós. Pero nin unha cousa nin a outra poden ser excusa para deixar os galegos e as galegas e aos seus servizos públicos sen o que lles corresponde por dereito. É tan sinxelo como isto. É o que lle corresponde aos galegos e as galegas por dereito. Non ten absolutamente nada que ver coa propaganda do señor Feijóo, que tanto lle ten facela coa casa da xente de Irís ou coa sanidade pública. Nas Mareas temos, créannos zona de indisciplinados, pero nunca ninguén nos acusou de non ser coherentes ou de deixarnos tutelar dende algún despacho de Madrid. Nunca. A vista do debate das últimas semanas sobre a devolución do que o Estado lle debe a Galicia, no PSOE creo que non poden dicir o mesmo. Se nos comparamos coa súa posición en Galicia, señoras e señores do Partido Socialista, nos parecemos un exército espartano. Sen ánimo de ser exhaustivo, para o máximo representante do PSOE en Galicia, primeiro era unha película de Feijóo, despois era unha débeda pendente, para o alcalde de Santiago é unha débeda que ten que ser pagada, e para o de Vigo, o seu gran referente municipalista, que máis dá se a él, que no seu día se candidatou, as comunidades autónomas, incluída a nosa, son pouco menos que unha carallada. Aclárense, señores, e fágano canto antes con esas medidas paliativas das que agora falan, porque o único que está feliz e batendo palmas con este debate é o actual inquilino de Montepío. É tan incomprensible a posición do Goberno Central que, se non fose porque hai comunidades de todas as cores sublevándose contra a soberbia do Ministerio de Facenda, un podería pensar que hai alguén na Moncloa que non quere cambio en Galicia. Algo, por certo, como recordará o señor Laxe e tal vez o señor Laje, xa vivimos hai aproximadamente 30 anos. Señoras e señoras do BNG, lamento, pero non podemos apoiar a súa emenda na que piden que a Xunta faga algo que a Xunta fixo xa o pasado 30 de xaneiro. É unha mágoa que non incluísen isto no seu acordo de investidura con Pedro Sánchez, polo que, por outra banda, os felicito, tardepiaron. Señoras e señores do Partido Socialista, tampouco podemos respaldar a súa, se tan convencidos están de que o Estado lle ten que pagar a Galicia o que lle debe, cousa que os honra, no contexto do seu partido, debo dicilo, pídanllo a ministra de Defensa.
Pídanllo, pero fágano utilizando esa liña directa coa Moncloa da que tanto fardan os domingos na prensa, e non utilizándonos a nós, nin utilizando este pleno. E remato xa, a Xunta de Galicia, señoras e señores do Partido Popular, non é súa, non é patrimonio seu, non é patrimonio nin do seu partido, nin dos seus amigos. A Xunta é do conxunto da cidadanía galega, tamén é nosa, tamén é das máis de 25.000 persoas que escolleron a papeleta da Marea Atlántica en maio, como terán oportunidade de comprobar nas vindeiras eleccións autonómicas. E por iso, fundamentalmente por iso, imos votar a favor desta moción. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Martínez. Polo Grupo Socialista, señor Laje-Tuñas. Gracias, señora alcaldesa. En fin, os ejércitos espartanos hai que ver. En calquera caso, creo que, centrando o asunto, pode haber un intento por parte de calquera aspirante a outros cargos de facer toda a demagoxia que se queira. Eu creo que hai algo relevante, e é que o Partido Popular, que hoxe exixe, faino hoxe en función dunha cor política. Sabe cal é a diferencia sustancial, señora Gallego, que temos dentro do Goberno Municipal da Coruña con respecto a vostedes? Que nós, cando lle temos que pedir algo a unha administración, non lle miramos a cor política. E vostedes sí. Nós non temos ningún problema en demandar o que é noso, o que é dos galegos e galegas. Vostedes, cando se trata de reclamar os máis de 5 millóns de euros que lle debeda o señor Feijóo e a Xunta de Galicia, a Coruña e a Orquesta Sinfónica, vostedes miran para outro lado. Vostedes, cando eso se somete a votación, miran para outro lado. E veñen aquí intentando dar leccións. Leccións de que? A nós nos parece razonable, evidentemente. O IBE que se adebeda a Galicia, de onde provén? Provén da herencia do señor Montoro e do señor Rajoy? Sí. Foi ocasionado por unha modificación do regulamento do IBE que foi impulsada polo señor Montoro no ano 2017 e que afectaba a liquidación do IBE a percibir pola Xunta en 2019. Estamos a falar de dous reales decretos, o 596/2016 e o 1075/2017, ambos sendo ministro o señor Montoro. Cambian os prazos da última liquidación do IVA pola introdución dun novo sistema. Quen xerou o problema foi o Partido Popular, señora Gallego, e quen terá que resolvelo é o Partido Socialista. Pero nós somos coherentes e defendemos que a nosa comunidade autónoma, que Galicia, poida dispoñer destes recursos para afrontar os gastos necesarios nos servicios públicos. E entendemos que non se debe de privar a Galicia desta mensualidade do IBE. E o decimos, goberne quen goberne, señora Gallego. Esa é a diferencia sustancial. Respecto das cousas que se teñen escoitado aquí, vexo bastantes incoherencias. A emenda que presenta o Grupo Socialista foi votada como moción por unanimidade no pleno da Diputación fai unha semana. Votada por vostede, señora Gallego, e polo señor Rodríguez e polo señor Lema, que está detrás miña. Señora Gallego, por unanimidade, os exércitos espartanos non sei cales son. Nós defendemos que Galicia teña o que lle corresponde e non deixamos de ter esa posición porque diga vostede A ou B. O que debe de saber, señora Gallego, é que a proposta que formulamos é unha proposta coherente. E, polo tanto, señora Gallego, a que será incoherente será vostede e máis o señor Rodríguez. Eu o que lles propoño é que fagamos, e yo pido á presidencia, que fagamos un receso, porque é bastante incompatible, tendo en conta que hai dúas mocións e hai diferentes enmendas. Si sería bo
que cando menos houbera a oportunidade de saber se é posible algún tipo de transacción. A ver, un momento. Os propoñentes hai dúas enmendas a cada unha das mocións. As dúas son exactamente iguais, aínda que as mocións non son iguais. A primeira propoñente, señora Martínez, quere vostede facer un receso para intentar consensuar esas enmendas na súa moción? Non. Señora Gallego, quere vostede facer un receso para consensuar esas mocións, esas enmendas á súa moción? No, aquí son enmiendas a una moción y en la Diputación eran dos mociones diferentes que el Partido Popular... Señora votó. Gallego, non é para que lle resposte o señor Laje. Señora Gallego, lle Pero estou... entonces eu pido un Señor turno de Laje, palabra. un momento. Señora Gallego, cando lle dou a palabra é para que responda a pregunta que lle estou a facer, non para que teña vostede unha réplica ao señor Laje. O que eu lle estou preguntando como propoñente desta moción sobre a débeda do Goberno con Galicia é: vostede admite un receso para intentar consensuar unha moción da corporación atendendo as achegas nas enmendas presentadas polo Bloque Nacionalista Galego e polo Partido Socialista, sí ou non? Señor Laje, non podo estar a todo, non podo estar falando cos de atrás coa señora Gallego. Garden silencio porque senón non me entero. Quere o receso ou non? No. Ben, pois non existindo a acordo, non sei se... Sí, señor Jorquera. Dado que en primeiro lugar se votan as emendas e hai dúas emendas distintas, o que pediría un receso dun minuto a ver se cando menos se poden refundir as emendas. Eu creo que vai ser posible. Ben, dado que había un acordo respecto desto, pois se procede a facer un receso de 5 minutos para que os enmendantes poidan consensuar esas enmendas e si queren os un momento, señor Jorquera, si queren os propoñentes, no caso de que se refundan as enmendas, estudar a posibilidade de facer unha moción que poida sair con unanimidade, aproveiten os 5 minutos. En todo caso, señor Rodríguez, señora Gallego, as decisións da presidencia eu xa sei que poden gustar ou poden non gustarlles, pero é unha decisión da presidencia. Eu decido facer un receso de 5 minutos e se fai un receso de 5 minutos do pleno e non se cuestiona a decisión da presidencia. Que pasa, señor Rodríguez? Antes vimos de ver como se sumaban dous emendas en unha, o cal supón non supón unha nova emenda, que aquí si se fala de transaccionar unha emenda con outra, vai sair un novo texto que é unha nova emenda que estaría presentada fora do prazo que temos acordado todos na Xunta de Voceiros. Ben, comezamos o receso de 5 minutos.
Por favor, señores concelleiros, señoras concelleiras, ocupen os seus escanos. Ben, retomamos o pleno despois do receso. Pregunto aos enmendantes si transaccionaron, señor Jorquera. Acordamos non acordar, señora alcaldesa. Paréceme fantástico. Agardo que a lo menos tiveran disfrutado dos 5 minutos de asueto. Imos, polo tanto, proceder á votación. Por favor, rogo silencio no salón de plenos. A votación se desenvolverá do seguinte xeito. En primeiro lugar, se votará a emenda presentada polo Bloque Nacionalista Galego. De non prosperar, se votará a emenda presentada polo Partido Socialista. De non prosperar, se votará a moción de Ciudadanos. Despois se volverá a votar a emenda do Bloque Nacionalista Galego. De non prosperar, a emenda do Partido Socialista. De non prosperar, a moción do Grupo Popular. Así que, votos a favor da emenda do Bloque Nacionalista Galego á moción de Ciudadanos. Moitas grazas. Votos en contra. Moitas grazas. Abstencións non hai. Votos a favor, non prospera a emenda. Votos a favor da emenda do Partido Socialista. Moitas grazas. Votos en contra. Moitas grazas. Non prospera. Votos a favor da moción presentada por Ciudadanos. Moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Votos a favor da emenda do Bloque Nacionalista Galego á moción do Partido Popular. Votos en contra. Abstencións. Moitas grazas. Non prospera. Votos a favor da emenda do Partido Socialista á moción do Partido Popular. Moitas grazas. Votos en contra. Moitas grazas. Non prospera. Votos a favor da moción do Partido Popular. Moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos xa á terceira moción e última do Grupo Ciudadanos sobre o mantemento e conservación do Pazo da Ópera. Señora Martínez. Aquí hai dúas enmendas. Vou aceptar a do PSOE e vou a rexeitar a do Partido Popular. Paso a contar exposición de motivos. De todos es conocido el lamentable estado de abandono en que se encuentra el edificio del Palacio de la Ópera. Las precarias condiciones en las que la Orquesta Sinfónica se ve obligada a desarrollar su actividad y el peligro al que están expuestos tanto los trabajadores como los asistentes a las instalaciones. La empresa concesionaria de la construcción y explotación del Palacio de la Ópera no atiende debidamente a los problemas de mantenimiento y las labores de conservación que son de su obligación según dicha concesión de construcción otorgada en 1988. En octubre de 2017, el Consorcio para la Promoción de la Música, como titular del contrato de cesión de uso del edificio, emite una resolución que ratifica, mediante otra resolución, la Junta de Gobierno de este Ayuntamiento en noviembre del mismo año, para afrontar una factura por no estar conforme el consorcio con el importe e informar al consorcio de las actuaciones de mejora necesarias en el palacio y requerirlo para la limpieza y apertura de ventanas, básicamente. La afilada respuesta del concesionario fue que los arreglos que afectan a las zonas donde se llevó a cabo una remodelación del palacio en 1999 no son de su competencia por ser obras que el Ayuntamiento les impuso y que, según contrato de cesión de uso de diversas superficies del Palacio de Congresos Auditorio de A Coruña, suscrito en el año 92, ante cualquier imposición, orden o disposición del Ayuntamiento, el concesionario entiende que podría modificar las condiciones del contrato y dichas modificaciones no le generarían responsabilidad al concesionario sobre el usuario. Dado que el Consorcio para la Promoción de la Música es simplemente el usuario y el titular del edificio es el Ayuntamiento de A Coruña, es este quien debe exigir al concesionario cumplir con las cláusulas a las que está especialmente obligado, manteniendo en buenas condiciones el edificio, y de no hacerlo, el Ayuntamiento procedería a emitir la correspondiente infracción por desobediencia a las disposiciones del Ayuntamiento sobre la conservación del inmueble e instalaciones. Por todo ello, Ciudadanos proponemos al Pleno los siguientes acuerdos
con la enmienda aprobada del Partido Socialista, que son requerir al concesionario Sociedad de Fomento y Desarrollo Turístico S.A. para la reparación, mantenimiento y obras necesarias de restauración del conjunto de deficiencias, desgaste y consecuencias negativas derivadas del uso y de la cuestionable calidad que de las obras que realizaron a petición de este concello han generado al edificio, habiendo sido ellos mismos la empresa contratada para su ejecución y, por tanto, responsables del resultado de la misma. También actualización del informe técnico que recoge el estado de la construcción y las necesidades más urgentes, dirimiendo cuáles les corresponden al concesionario. Y el punto 3, que es el que modificaba el Grupo Socialista, realizar un estudio detallado del estado en que se encuentra la cesión de uso para, antes del mes de junio de este año, adoptar las medidas legales que permitan la gestión del Palacio de la Ópera en condiciones óptimas. Y nosotros añadimos para el usuario, porque queremos que conste que este contrato de cesión, las condiciones son draconianas y debemos atender al usuario. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Sí. En primeiro lugar, sinalar que imos votar a favor desta moción. O que nos preguntamos é onde están os resultados pois daquelas conversas que saíran públicamente entre o goberno municipal anterior e a propia concesionaria, que polas cales se contaba con ter rescatada a concesión no propio ano 2019. Estamos a favor dun espazo onde a concesionaria prácticamente só se dignou a facer obras obrigada polo Concello en momentos moi concretos, cando os pregos indican claramente que tiña que realizarse de oficio esas obras de mantemento e tamén para garantir o bo estado da infraestrutura. Tenen sido sucesivas as queixas, nomeadamente a Orquestra Sinfónica de Galiza como principal usuaria deste espazo, de que non se estaba a manter nas condicións adecuadas. Para nós estamos diante da clásica xogada dunha concesionaria, dunha empresa privada concesionaria nesas condicións que se aprobaban, sobre todo nos anos 80, de duracións inmensas, deses 50 anos, como outras tantas concesións nas que o Concello se ve lastrado. Concesionarias como, por exemplo, a do mercado de Santa Lucía, que tamén deixou o propio mercado nun estado absolutamente lamentável, ou concesionarias como a da compañía de tranvías, esa concesión absolutamente leonina que lastra o Concello da Coruña. Nos creemos que na medida do posible hai que rectificar esas concesións, que hai que estudar os incumprimentos de absolutamente todas as concesións en pro do interese público, que moi poucas veces se apela, pois estudar, por suposto, as medidas legais para que ese servizo se xestione da mellor maneira posible e se é posible, por suposto, o rescate desa concesión. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señor Martínez. Grazas, señora Rei. Supoño que non son o único que ata lora ten dificultades para discriminar en cal dos grupos municipais deste pleno milita o señor Francisco Vázquez. Así que me van permitir, con todo o respecto, que me refira indistintamente ao Partido Socialista e a Ciudadanos como seus herdeiros. Non é algo que eu lles impute, nin pretende ser unha descualificación, enténdame ben, como se reivindican vostedes adoito neste salón de sesións. Fago esta aclaración para confesarles que me resulta abraiante, admirable, a capacidade dos herdeiros, con todo o respeto do vazquismo, para pasarnos a factura daquela época sen que o pareza. É dicir, para responsabilizarnos colectivamente dos desastres dun modelo de cidade, dun xeito de gobernar en alianza coa familia inmobiliaria, sen cuestionar o miolo do asunto. Como decía aquel, pasó lo que pasó.
O Pazo da Ópera non é un accidente meteorolóxico, non é casual que a acústica non este á altura da nosa orquestra sinfónica, non é casual que o aluguer sexa draconiano e non é casual que as únicas contas que lle dean a concesionaria sexan as do aparcadoiro. É certo que a categoría de peor herdanza do vazquismo está moi disputada, pero este caso ten bastantes ingredientes. Os apelidos implicados en todo o proceso son os de sempre, algún deles, por certo, que este luns nun coñecido xoltar de Arteixo destacaba a boa vontade do novo Goberno Municipal da Coruña en contraste co da Marea, o periplo xudicial tamén é o de sempre, cun capítulo, ademais, vergonzoso de persecución contra o movimento veciñal crítico desta cidade, como lembrarán os máis veteranos, e o resultado, pois, lamentablemente, tamén é o de sempre, concesión ruinosa, equipamento deficitario, urbanismo irreversible e volta ao Concello para solucionar o problema. As chapuzas, daquel tempo, moi lucrativas para uns pouquiños, normalmente na Coruña pagámolas a escote. Do Conde de Fenosa a, lamentablemente, Maestranza. Indo ao rego, aínda que entendemos que ao aceptar a propoñente a emenda do Partido Socialista se rebaixa, como xa aconteceu con outra moción sobre a orquestra sinfónica, o alcance e a ambición da moción, ímola apoiar. Creo que hai 4 grandes razóns para facelo. Primeiro, estamos de acordo con que se requira ao concesionario, como fixemos dende o Goberno en marzo de 2017, para que fagan as obras de mellora necesarias, como se fixo daquela, con obras e reposición de butacas por máis de 1 millón de euros. En segundo lugar, actualicen a auditoría, o estudo técnico que se fixo tamén en 2017 para garantir boa información por parte do Concello para tomar decisións. En terceiro lugar, rescaten a concesión, negocien, falen do que teñan que falar. Señora Beira, hai 7 meses ou 8 meses que non goberna a Marea Atlántica, que supoño que nestes 7 meses haberá outras conversas que agardo que sexan máis frutíferas que as nosas, e, por favor, fágano, como indica o sentido común e interese xeral, nas mellores condicións para o Concello, porque os que explotaron, os que fixeron e explotaron o Pazo da Ópera xa sacaron tallada a bondo. E, por último, defendan a Sinfónica e reclamen, recorden, antes de posar co Conselleiro de Cultura, que o que se lle debe á Sinfónica, que empeza a ter xa consecuencias reais, tanxibles e lamentables para a nosa Orquestra Sinfónica, se solucionaría cunha pequenísima porción do que se vai gastar no Xacobeo. Nada máis. Moitas grazas. Moitas grazas polo Grupo Popular. Señor Coira. Muchas gracias. Buenos días a los trabajadores de los distintos medios de comunicación que nos acompañan, a los vecinos que nos siguen desde la zona de invitados, aunque hoy privados de manifestaciones a través de pancartas. Una pena, en este ayuntamiento de siempre la gente se manifestaba con libertad y a veces había motivos para que algunos vecinos trajeran alguna pancarta. Muchas gracias a Martín Fernández Prado, muchas gracias por acompañarnos nuevamente. Bienvenido al Pleno del Ayuntamiento una vez más durante este mandato. Muchas gracias a todos los que nos siguen por streaming, donde quiera que estén. Y ya entrando en el asunto, pues bueno, aquí ya se dijo casi todo. Esto es una concesión administrativa, una de tantas concesiones administrativas que tiene el Ayuntamiento, que causan muchos problemas y que el Ayuntamiento es el encargado de gestionar todos estos problemas. Muchas de ellas son heredadas de la época del Partido Socialista o del bipartito. Muchas de ellas fueron revisadas, gestionadas y se exigió a los concesionarios el cumplimiento de obligaciones por parte del Gobierno del Partido Popular. Se hizo una auditoría y un examen muy exhaustivo de muchas de ellas. La verdad es que eran muchas las concesiones y muchos los incumplimientos. Se trabajó por parte de Rosa Gallego y por parte de los servicios responsables duramente en esto, pero evidentemente hay algunos que siguen sin cumplir. La moción describe una situación para nosotros muy grave, que exigiría inmediatamente que este ayuntamiento, con sus técnicos, evaluara un informe de las condiciones técnicas del edificio. Cuando uno escribe en un papel que este edificio puede ocasionar peligro para cualquiera de los usuarios, ya sean trabajadores
o espectadores que van a él, pues yo creo que exige inmediatamente los servicios municipales que auditen las condiciones técnicas y de seguridad de este edificio, que se evalúe el coste de estas actuaciones y que inmediatamente se exija a la concesionaria que asuma esos trabajos o, si no, que lo asuma el ayuntamiento y que después le derive y le exija a la concesionaria el coste de este servicio. Nosotros proponíamos también un estudio, porque aquí se habla de rescatar la concesión, creo que eso puede tener un coste económico y cultural que no sabemos si el ayuntamiento se puede permitir. Nosotros pedíamos sustituir el punto 3 por un estudio y un análisis adecuado que nos dijera, por un lado, que le exigiera a la empresa, después de esta auditoría, cumplir con sus obligaciones y reparar el inmueble, y después valorar, antes de tomar la decisión de plantear una rescisión de la concesión, el coste económico y cultural para el ayuntamiento. Esto pues no se quiso hacer. Y el Partido Socialista, pues a estas alturas de la película, cuando llevan 7 meses gobernando, y este es un asunto que en el traspaso de poderes la marea ya le dejó encima de la mesa los problemas que había con esta concesión, que ellos durante 4 años no fueron capaces de solucionar, pues yo creo que a estas alturas pedir que se haga un estudio 7 meses después de tener este problema encima de la mesa no me parece, insisto, nada serio. Yo creo que estamos poniendo en peligro el potencial cultural de esta ciudad, que es un referente y era hasta ahora un referente del noroeste español. Que estamos haciendo de los espacios públicos y con una programación no actual, nada variada y nada atractiva para los usuarios, insisto que podríamos perder este referente cultural del noroeste español que la ciudad yo creo que no se puede permitir. Moitas grazas, señor Coira. Polo Grupo Socialista, señor Celemín. Muchas gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todos y a todas y bienvenido también a esta corporación, al señor Fernández Prado. Estamos de acuerdo que la concesionaria debe acometer aquellas acciones de mantenimiento para que la gestión y uso del Palacio de la Ópera sean las adecuadas para todos los usuarios. Del mismo modo, debe tener el personal técnico de limpieza y de consejería necesario para atender adecuadamente el servicio que le corresponde. Vamos a requerir al concesionario, lo que ya planteaba la portavoz de Ciudadanos, y la actualización del informe técnico para después de realizar este estudio detallado para adoptar las medidas legales. Nosotros, señor Coira, somos gente muy seria y vamos a solucionar este problema que no ha sido solucionado a lo largo de estos años. Este Gobierno municipal pondrá todo el esfuerzo para que el Palacio de la Ópera sea un edificio de referente donde se realiza una de las actividades más sobresalientes de esta ciudad y que brille como merece. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Celemín. A propoñente aceptou a emenda presentada polo Partido Socialista. Queda a emenda presentada polo Partido Popular, que non a acepta. Pasamos, polo tanto, a votar a emenda de sustitución presentada polo Partido Popular. Votos a favor. Moitas grazas. Votos en contra. Moitas grazas. Queda rexeitada. Pasamos a votar a moción. Votos a favor. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Moitas grazas. Queda aprobada a moción. Quenda xa para as mocións presentadas polo Bloque Nacionalista Galego, a primeira delas sobre a concentración de locais de ocio nocturno no barrio do Orzán. Señora Beira, ten a palabra. Sí, o pleno o que propoñemos... Perdón, nada, simplemente dicir que hai 3 enmendas a esta moción. Unha da Marea Atlántica, outra do Partido Popular e unha terceira do Partido Socialista. Sí, pois empezo case por aí. Admitimos a emenda da Marea Atlántica porque entendemos que complementa a nosa moción
non aceptamos as outras dúas emendas. A do Partido Socialista, porque, en primeiro lugar, fala na mesma liña do realizado con respecto ao botellón. Nos creemos que son situacións que non son comparáveis, non é o mesmo. Nos temos as nosas reservas a respecto da actuación do Goberno local no botellón e, ademais, no resto é exactamente o mesmo. É dicir, fala dun grupo de traballo onde estén sentados tanto representantes veciñais, hostelería e policía local. Nese sentido, non achega absolutamente nada. E nos, na nosa moción, xa falamos de que a existencia de locais de ocio non perturbe o dereito de veciñas e veciños ao seu descanso. Polo tanto, creemos que non achega nada novo esta emenda. A do Partido Popular creemos que desvirtúa o contido da moción. Ben, o que queremos, polo tanto, con esta moción, que era o que quería comezar, é que se constitúa unha mesa de traballo onde estean representantes veciñais, onde estea a policía local, os responsáveis de disciplina urbanística, para, efectivamente, garantir que no barrio do Orzán, no barrio da Pescaría, poida conciliarse o dereito ao descanso das veciñas e dos veciños coa existencia que existen, evidentemente, de locais de ocio neste barrio. O barrio do Orzán sofre desde hai décadas as consecuencias derivadas da grande concentración de locais de ocio nocturno. Hai un dato que é moi revelador neste sentido. En 10 hectáreas, onde hai 4 centros educativos, edificios de servizos e 7.000 residentes, hai 75 locais de ocio nocturno, sen incluir outro tipo de locais de hostelería. Esta elevada concentración, a ausencia de medidas de control eficaz para que se respecte a legalidade, perturba o descanso e a vida normal de veciñas e de veciños. En moitas zonas é habitual que o nivel de ruído chegue a duplicar o máximo permitido, ata punto de que moitas persoas residentes teñan que medicarse para descansar, que teñan que cambiar as habitacións do seu propio domicilio para ubicalas noutra zona da casa para poder descansar. E a verdade é que eu creo que non lle desexaría absolutamente a ninguén este nivel de ruído na súa casa. Segundo a veciñanza do barrio, que vén de realizar un traballo intensísimo para detectar cales son as deficiencias nos cumprimentos das ordenanzas, as deficiencias incluso na redacción das propias ordenanzas, detectan unha serie de locais que son categorizan eles en máis ou menos molestos, e que a verdade é que a situación vai empeorando co tempo e coa ausencia de medidas, como digo, de control. A problemática existe, entendemos que o Goberno local ten que afrontala, e o lóxico é facelo nunha mesa de traballo onde poida estar todos os afectados e onde precisamente o Goberno local persiga que se cumpra as ordenanzas, e que incluso neses defectos que se atopan nas propias ordenanzas se poidan impulsar modificacións destas, porque xa ten acontecido nesta cidade que se pechan locais por incumprimentos das ordenanzas, pero os mesmos autores, digamos, desas infraccións abren noutras zonas da cidade, provocando as mesmas molestias. Polo tanto, hai deficiencias nas ordenanzas que hai que detectar. É importantísimo garantir o descanso da veciñanza deste barrio do Orzán, que ademais é unha xoia a nivel arquitectónico e que ten que ser algo máis cunha zona de, remato xa, unha zona de ocio, senón que ten que ser un barrio para vivir. Moitas grazas, señora Beira. Polo Grupo Ciudadanos, señora Martínez.
Sí, bueno, a insistencia dos veciños do Orzán ben merece esta atención que lle damos no pleno. Levan moito tempo contando a súa situación, levan moito tempo reclamando medidas e levan moito tempo vivindo unhas circunstancias pouco desexables. Na súa rolda de visitas que fixeron aos grupos tamén estiveron con nós e tamén nos ensinaron ese estudio que eles mesmos fixeron no que analizaron todos os after, os pubs, as cafeterías e o botellón que se xunta no seu barrio e que compoñen os seus principais problemas. Problemas que derivan en que os veciños teñan que tomar pastillas para dormir ou mesmo que xa, como contamos noutras ocasións, que teñan que facer obras nas súas propias casas para trasladar os dormitorios á parte onde non lles molesta. Eles mesmos, cando nos presentaron o seu informe en ton desesperado, nos contaban si é que non sabían transmitir ou nós non tiñamos sensibilidade ou simplemente que non se sabe o que realmente pasa nese barrio e o que realmente hai que facer. O que é indiscutible é que hai moita xente padecendo contaminación acústica dende hai moito tempo, que hai moita xente que se sinte soa e que non sabe a quen recorrer e que sen fartos de chamar a policía, que xa falaron con moita xente para tentar resolver a súa desesperación, pero ven que a situación parece que non ten fin e que ademais empeora. Mesmo falan de venda de droga e de delincuencia. Todas as leis os protexen, din que o descanso nocturno ten que estar garantido, pero o certo é que con eles esas leis non se cumpren. Faláronnos de vontade política, de que pensaban de que todos os seus problemas se poderían arranxar con vontade política, e nós creemos que o que estea de nosa parte debemos de poñela. A realidade do barrio é que un barrio céntrico con todos os servicios que un barrio poida necesitar, pero con uns extras nada agradables que non lles permiten levar unha vida normal. Un barrio, como decían eles no seu informe, de 10 hectáreas que conta con 76 locais, unha media de 7,6 locais por cada 10 metros, unha barbaridade. Na Asociación de Veciños recopilaron e ordearon a conflictividade desos locais, como comentaba a señora Beira, contan que hai 17 óptimos, 14 aceptables, 22 molestos, 19 conflictivos e 4, case xa 5 puntos negros. E todo ten que ver coa permisividade. Entendemos que falta policía, pero tamén é cuestión de atitude, de mirar cara a outro lado. E entendemos que haxa que buscar un equilibrio entre os hosteleiros, os empregos, os negocios desta cidade e tamén os veciños. E creemos que nunca os veciños son os que se poden ver tan prexudicados nestas cuestións. Máxime cando hai hosteleiros noutros puntos da cidade que sí que cumpren perfectamente con todas as normativas e que sí respetan aos veciños, que ao fin e ao cabo son os que consumen, son os clientes dos seus negocios. Iso chámase respeto. En vista de que se trata dun problema que ven de lonxe e que semella tan difícil buscar unha solución que convenza a uns e a outros, creemos necesaria esa mesa de traballo proposta para buscar solucións, por iso imos votar a favor. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Pola Marea Atlántica, señora García. Sí, gracias. Os veciños de Orzán están desesperados e non é difícil sentir empatía e poder entendelo que así sexa. Presentáronos efectivamente un traballo moi profuso no que se queixan do ruido, efectivamente, de residuos, de dificultades para dormir e de outras moitas cuestións. E sabemos que é un problema difícil de resolver, pero a intervención municipal é imprescindible neste sentido. Nos, dende o mandato pasado, tentamos intervir na zona, eu creo que con proxectos que tentan conciliar estes dous usos, realmente o uso residencial e o uso de ocio. E teño que lembrar que foi das primeiras veces nas que se acometeron procesos de regularización das terrazas, precisamente noutra zona conflictiva que era a zona de Viños e que debería ser ampliada a esta zona agora que vai avanzando o tempo. Nese sentido vai a emenda que presenta a Marea Atlántica. Abordouse tamén o control de locais para que respeten a normativa e se chegou, en algún caso, incluso a unha orde de peche de locais que estaban entre eses moi conflictivos que citaban a Asociación de Veciños. Se elaborou un plan integral de retirada de pintadas vandálicas, tamén con un epicentro importante nesa zona que non só contemplaba a detección de infractores multireincidentes, senón a retirada de pintadas a cargo do Servicio de Limpeza en fachadas privadas. O que nos transmite a Asociación de Veciños é que esa retirada de pintadas nas súas fachadas está paralizada. E ao mesmo tempo tamén se organizaban reforzos de limpeza despois dos días de maior afluencia de público a este
barrio. Entendemos que non é suficiente, que hai que seguir traballando, por eso nos parece moi ben esa mesa de mediación, onde teñen que estar representados todos os axentes implicados, tanto veciñanza como hostelería como os servizos municipais, e por eso imos a aprobar a moción, pero chamamos a atención tamén sobre unha demanda que nos chega da Asociación de Veciños ante o risco de que se traslade o botellón de Méndez Núñez a ese barrio onde sería fácil que se camuflara realmente. E aí queremos chamar a atención de que, efectivamente, a intervención sobre o botellón entendemos que non debería ser exclusivamente sancionadora e punitiva. Entendemos que hai unha componente que se está desatendendo, que é a educativa, que é a de proporcionar alternativas á mocidade de ocio nocturno e que realmente se debe entablar un diálogo para propoñer unha solución duradeira e non simplemente cambiálo de sitio, e quero transmitir neste sentido as cautelas da veciñanza do Orzán ante o risco de que se traslade a este ou a outros barrios, non? Entendendo que son problemáticas diferentes tamén a do botellón e a do Orzán, sí creemos que ese diálogo e esa mediación son necesarios en todos os casos e por eso a Marea Atlántica vai votar a favor. Moitas grazas, señora García. Polo Grupo Popular, señor Coira. Muchas gracias. Buenos días otra vez. El pasado 12 de septiembre, el Partido Popular presentó una moción para actuar de forma transversal en todo lo que es la problemática de la calle del Orzán Pescadería, que es una situación muy compleja en lo que es, que se decía en esa moción, el espacio público está lleno de pintadas, hay suciedad, la seguridad ciudadana, hay problemas de convivencia que muchas veces vemos reflejado en los periódicos y en los medios de comunicación, la relación con los vecinos y los locales de la hostelería, el problema que realmente tiene el comercio allí por las situaciones de falta de limpieza y falta de seguridad, y el problema de la cantidad de edificios que se encuentran en estos momentos abandonados y que necesitarían una rehabilitación. En esta moción, en el debate, insisto, en el pleno del mes de septiembre, el 12 de septiembre, fue esto, quiero recordar, todos los grupos estábamos de acuerdo en que el diagnóstico de la zona de Pescadería del Orzán era este. Hoy, 5 meses después, volvemos a plantear una moción que intenta solucionar estos problemas que los vecinos ya llevan meses visitándonos a todos los grupos políticos y contándonos a todos sus penas. Yo me pregunto qué se hizo desde ese 12 de septiembre por parte de este ayuntamiento, porque la situación realmente no solo no ha mejorado, sino que probablemente ha empeorado. Los vecinos hoy por hoy siguen teniendo los mismos problemas, sigue habiendo problemas con los locales de hostelería y sigue habiendo problemas de convivencia, de seguridad, de pintadas en todo el barrio. Yo creo que lo que queda es actuar. Lo que queda es que el Gobierno municipal, el Ayuntamiento de La Coruña, asuma sus obligaciones y se ponga a ello, se ponga a exigir a los locales el cumplimiento de las ordenanzas, cumplir los horarios, hacer las medidas oportunas que garanticen que los locales de hostelería, que necesariamente tienen que convivir con zonas residenciales y con vecinos que viven en esas zonas para descansar, con el derecho al descanso de estos vecinos, pues hacer las medidas oportunas y garantizar que los negocios pueden funcionar porque cumplen la normativa. Hay muchos que sí la cumplen, y que los vecinos, como los negocios cumplen la normativa y esa obligación de exigirles el cumplimiento de la normativa es del ayuntamiento, como consecuencia de esto pueden descansar. En esta moción, insisto, del mes de septiembre, en la que todos estábamos de acuerdo, simplemente por algunos matices, el Bloque y la Marea se abstuvieron, pero todos estamos, creo que en el fondo, de acuerdo en la defensa del derecho a descanso de los vecinos que viven en esta zona, pues yo insisto, creo que hemos perdido pues, los días que han pasado desde que aprobamos esto el 12 de septiembre hasta hoy. Esto es volver
a reincidir en lo mismo, porque evidentemente lo que le estamos diciendo al Ayuntamiento es que no ha cumplido con sus obligaciones desde el 12 de septiembre y con el compromiso que adquirió aquí en el Pleno y en el que estábamos todos los concejales, como no puede ser de otra manera, y todos los grupos políticos de acuerdo. Le pido, por favor, al Ayuntamiento que se ponga a solucionar un problema de convivencia grave en una zona de la ciudad de La Coruña. Moitas grazas, señor Coira. Polo Grupo Socialista, señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Saludar positivamente a iniciativa que formula o Bloque Nacionalista Galego, aínda que farei algunhas matizacións sobre as afirmacións que se fixeron ao respecto do botellón. Chámame poderosamente a atención as intervencións daqueles que tiveron responsabilidades de goberno nos últimos 8 anos con propostas de fin do que hai que facer. Foi unha pena que uns e outros non foran capaces de tomar algunha decisión, non de resolver un problema sobre o que non existe o risco cero, senón de tomar algunha decisión. Quen tomou unha decisión no Concello da Coruña, despois de moitos anos, foi quen preside a corporación e este goberno municipal. A señora alcaldesa, cando toma unha decisión e proíbe o botellón nos xardíns de Méndez Núñez, toma unha decisión que todo o mundo decía que había que tomar, pero que ninguén tomou. Isto é ni máis ni menos que a repetición literal das verbas de quen representa os hosteleiros da cidade da Coruña e tamén de quen representa a Asociación de Veciños da zona a que vostedes están facendo referencia. E se teñen algunha dúbida, poden rescatar unha intervención radiofónica de fai ben poucos días, concretamente 5 días, donde lles dixeron á cara a todos os que tuveron responsabilidades de goberno que está moi ben que presenten mocións, pero que estaría moi ben tamén que tuveran feito algo. Co cal, señor Coira, eu non sei de que me está a falar. Cales son os meses perdidos? Os meses perdidos será o dos que predican, pero non fan. Porque vostede fala de 5 meses. Mire, houbo 117 intervencións policiais no último mes. 117. De que veñen a falar a este pleno? É dicir, non son capaces de asumir a triste realidade que durante os últimos 8 anos non se tomaron decisións neste Concello. Señora Gallego, creo que non intervén agora, pero se quere tamén, eu deixo un anaco do tempo. Nós estamos de acordo en articular solucións, por certo. A emenda que formulamos, señor Beira, a diferencia que ten coa proposta que fan vostedes é facer referencia na mesma liña do realizado con respecto ao botellón. Referímonos a constituir algún elemento de participación e mediación que permita mellorar iso. As decisións que son coercitivas, que son de aplicar a legislación, que son de facer convivir o dereito ao descanso co dereito ao ocio, se están levando á práctica. E eu entendo que haxa algúns grupos que non lle guste que o que ninguén se atreveu a facer agora se este facendo e, ademais, conte co respaldo cidadá. Porque é perfectamente posible actuar como está actuando o goberno municipal con permitir o disfrute, o ocio e con facer posible a convivencia pacífica. Pero é máis, xa lle digo que estamos estudiando a creación dun servicio de mediación veciñal. Non é, nós non inventamos a roda, é algo que xa está funcionando, e o remato, señora alcaldesa, xa está funcionando noutras cidades de España. Polo tanto, nese sentido, camiñamos nesa dirección. Pero, por certo, leccións aquí, ningunha, que quede claro. En calquera caso, nos defendemos que se actúe na liña de como se actuou con respecto ao botellón. E, polo tanto, tamén nos parece ben o que propón o BNG.
Ben, moitas grazas, señor Laje. A emenda de adición da Marea Atlántica xa está asumida pola propoñente, polo tanto, quedan dúas enmendas, unha do Partido Popular e outra do Partido Socialista. Procedemos á votación da emenda do Partido Popular. Votos a favor da mesma? Moitas grazas. Votos en contra? Moitas grazas. Queda rexeitada a moción. Votos a favor da emenda do Partido Socialista? Moitas grazas. Votos en contra? Moitas grazas. Abstencións. Queda rexeitada a emenda. Votos a favor da moción? Moitas grazas. Votos en contra? Abstencións. Queda aprobada a moción. Seguinte moción do Bloque Nacionalista Galego en defensa dos postos de traballo en Isidro 1952, antiga Isidro de la Cal. Neste punto quero enviar un saúdo aos traballadores e traballadoras da empresa que nos acompañan hoxe dende a tribuna de invitados. Benvidos ao Pleno do Concello da Coruña. Polo BNG, señor Jorquera, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Quero comezar tamén saudando a representación das traballadoras e traballadores de Isidro 1952 e aclarar que nesta moción propoñemos instar a Xunta a adoptar unha serie de medidas para defender os postos de traballo nesta empresa, porque, como xa lembramos no anterior pleno, as competencias en política industrial son sobre todo da Xunta de Galiza e por eso sería bo que o Conselleiro de Industria exercese de tal en vez de médico forense encargado de certificar a morte do noso tecido industrial. Porque a política industrial non consiste na concesión de axudas sen tutelar o uso que se fai delas. O grande argumento do Partido Popular é que 3,5 millóns de axudas as concedeu o bipartito, pero é que Isidro 1952 foi perceptora dun total de 23 millóns de euros en axudas, incluídos 2 abais do IGAPE por un total de perto de 13 millóns de euros que se aportaron como garantía no refinanciamento global da débeda financiera desta empresa en 2017. É obriga da Xunta de Galiza tutelar o uso que fan as empresas das axudas para que as empresas perceptoras, como xa dixemos no último pleno, non acaben emulando o título dunha película de Woody Allen que se chamaba Toma el dinero y corre. Porque, ademais, estamos falando diso. Entre 2016 e 2018, mentre a empresa acumulaba débedas, o administrador único triplicou o seu salario para pasar a gañar máis de 390.000 euros. Isidro 1952 é continuadora da antigua Isidro de la Cal, unha empresa emblemática do complexo marindustrial do Porto da Coruña, especializada durante décadas na exportación de peixe fresco. Despois, deu o salto á elaboración de produtos precociñados derivados do mar, abriu no Espírito Santo unha factoría valorada en máis de 100 millóns de euros, no eido piscícola, ademais de cría e comercialización de troitas e rodaballo, é a primeira e única firma do mundo en criar e comercializar o llomol. A mediados desta década apostou por elaborar produtos con alto valor engadido ou incorporar a produción de sushi, até o punto de que a súa liña de produción está considerada como a mellor e maior do Estado español. Trátase dunha empresa viável, punteira en algúns aspectos, cunha elevada carga de traballo, importantes cifras de facturación e que ten garantida a venda inmediata da práctica totalidade da súa produción, pero por unha nefasta xestión empresarial corre o risco de pechar. Unha situación moi parecida a que se deu con unha empresa que, por desgracia, tamén acabou pechando. Esperemos que este non sexa o desenlace de Isidro 1952. Refírome a Isobat. Unha nefasta xestión empresarial que fixo que a empresa acumulase un alto nivel de endebedamento. Esta situación desembocou na presentación dun ERE extintivo para 136 das 225 traballadoras e a modificación sustancial das condicións salariais e laborais das restantes. Isto hai que engadir retrasos no pagamento das nóminas, a falta de materias primas para atender a alimentación dos criadeiros. En Lorbé hai 1.200.000 unidades do llomol que levan 4 meses e medio sen ser alimentadas, unha situación que mesmo pode ser considerada delito e que provoca situacións dantescas
dantescas como que os peixes grandes estén comendo os peixes pequenos. Toda esta situación culminou coa entrada da empresa en concurso de acreedores e está en xogo o futuro de máis de 200 empregos. Empregos de calidade, maioritariamente femininos, a xornada completa, indefinidos e cunha alta cualificación profesional. En definitiva, Isidro 1952 corre o risco de sumarse a xa longa lista de industrias na área da Coruña que pecharon e corren o risco de pechar. Ante unha situación deste tipo, a Corporación Municipal non pode permanecer impasível. Nese sentido, quero lembrar que fruto dun acordo entre o BNG e o Grupo Socialista aprobouse a creación dun Consello Económico e Social e instamos a súa creación para impulsar o Plan de Desenvolvemento Económico e Industrial de Coruña e a súa comarca, cuxa primeira dotación figura no proxecto de orzamentos para o ano 2020. En calquer caso, consideramos que é imprescindible un pronunciamento claro desta corporación. Por esta razón, solicitamos o voto favorável a esta moción. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Polo Grupo Ciudadanos, señora Martínez. Ben, o plantel de Isidro 1952 vive hoxe días difíciles, necesitan todo o apoio que se lles poida dar. Palabras textuais dun traballador: estamos desexando que acabe todo isto. Estamos, pois, absolutamente de acordo en que desde as institucións se apoie o mantenimento dos postos de traballo e cobren os salarios que lles corresponden. Esta empresa obtivo axudas públicas das administracións e semella que non cumpriu o seu cometido. Debe, pois, a administración exercer máis vixiancia sobre as subvencións. Debe a Xunta de Galicia, tal e como pide esta moción, aclarar a orixe e obxeto desas axudas. Debe realizar un control efectivo das subvencións. A Xunta debe garantir a pervivencia da actividade das fábricas. Especialmente preocupados están os traballadores estes días, como comentaba o señor Jorquera, polo cultivo do ollomol desenvolvido por esta compañía, un dos seus principais activos e na que é pioneira a escala internacional. Os traballadores piden actuar con urxencia ante un dos recursos máis importantes da empresa e un dos principais reclamos á hora de buscar un inversor. Debe tamén a Xunta axudar a mediar con posibles inversores, pero sobre todo debe coidar os postos de traballo. Estes traballadores non están cobrando os seus salarios desde o pasado mes de novembro. Basta facer un pequeno exercicio de empatía para poñernos no seu lugar e imaginar a situación de incertidume que están vivindo estas familias. Coa empresa xa en concurso de acreedores e os traballadores pendentes dun ERE, que plantexa 165 despidos, o 60% do plantel, solicitan que se faga un ERTE para polo menos ter acceso ao paro. En risco está a economía de máis de 200 familias que dependen directa ou indirectamente desta empresa. É, ademais, realmente preocupante a situación da industria en Galicia. O ranking de competitividade regional da Unión Europea reflicte as dificultades que asfixan a Galicia, que cede 16 postos e cae ata o 197 das 268 rexións evaluadas polo Foro Económico de Galicia, con suspensos en mercado laboral e innovación, columnas vertebrais do tecido industrial. A relación das grandes industrias en problemas ou chamadas ao peche déixanos, dende logo, un panorama desolador. O presidente da Xunta recoñece a gravidade e, pois, urxente a súa verdadeira implicación. Por iso, por suposto, vamos a votar a favor desta moción. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Pola Marea Atlántica, señor Lema. Ben, bo día. Saudar, en primeiro lugar, aos membros da plantilla de Isidro de la Cal aquí presentes hoxe. Saudar tamén e darlle benvida de novo ao compañeiro Martín Fernández Prado, a que nos alegramos de volver a ver nesta sala. Decir, comentario que teño certa vinculación persoal ou familiar con esta empresa, pois o meu pai foi traballador durante anos na piscifactoría que tiña a Isidro de la Cal, a antiga Isidro de la Cal, en Mosquetín, en Vimianzo, co cal certo interese particular sí que me desperta esta moción, que en todo caso se encadra nun marco xeral que é o da deficitaria ou cando menos, moi pouco eficiente política industrial da Xunta de Galicia. Isidro de la Cal súmase a outros casos, aquí xa comentados, como a moción de mesa que trouxemos no pasado pleno,
as repetidas mocións respectivas á situación de Isobat, que finalmente acabou pechando, ou tamén a situación de Poligal, que se atopa tamén nunha situación moi semellante a esta. Estamos vendo nun cadro no que creo que se pon de manifesto a ineficiencia do modelo de actuación política na promoción industrial de Galicia. Está claro que a inacción da Xunta nesta área é patente. Este sistema de subvencións a determinadas empresas, non só sin seguimento, senón tamén, eu creo que sería imprescindible valorar a participación no capital social das empresas cando xa a contía destes préstamos exceden ás veces incluso o propio capital social precedente da propia empresa. Creo que poñen de manifesto un modelo de política industrial completamente ineficiente. Hai moito tempo que non sabemos nada do señor Francisco Conde. Eu creo que se limitou durante todo este tempo simplemente a pedirlle contas ao Goberno central sobre determinadas cuestións de axenda política, a última, o Estatuto das Intensivas, pero descoñecemos cal é a actuación, descoñecemos cal é a proposta, descoñecemos cal é a política industrial da Xunta de Galicia. O que vemos son os efectos, e os efectos son alarmantes e graves, porque estamos nunha situación que non é exagerado describir como de desertización industrial. Estamos padecendo un peche encadeado, en cascada de moitas industrias do noso país ante, a verdade, eu creo que a deixación de funcións ou a excusa da Xunta de Galicia da que realmente esta ferramenta, o IGAPE, amósase inútil para garantir a continuidade, para garantir a innovación e para garantir a sostibilidade daquelas industrias do noso país que se encontran afectadas por unha situación como esta. Por lo cal, todo o noso apoio á moción presentada polo BNG e tamén desexar que este proceso remate da mellor maneira posible, habida conta que un dos licitadores que se presentaba resultou non ser en absoluto de confianza, co cal esperamos que a futuro se poida atopar unha mellor saída. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Lema. Por parte do Grupo Popular, señora Peñalosa. Buenos días a todos. Señor Jorquera, si el objeto de esta moción fuese el estar de acuerdo con la defensa de los puestos de trabajo en Isidro 1952 o en cualquier otra empresa, sea o no sea de nuestra ciudad, la respuesta de este grupo municipal es sí y siempre sí. Pero esta moción no va de eso. De hecho, bien estudiada y vistas algunas de las incoherencias que en los propios acuerdos se han planteado, no tenemos claro de qué va. Sorprende la falta de comunicación con su grupo en el Parlamento gallego, o puede que haya algún otro interés que no acabamos de tener claro. Y digo esto porque ya le dio explicaciones pertinentes el conselleiro de Industria, al que ustedes indirectamente apelan en su moción, y que fue el encargado de responder a una pregunta de su grupo parlamentario. Como parece que no se han comunicado con su grupo y, por tanto, desconocen la explicación del señor Conde dio a su compañera, la señora Prado, en el Parlamento, yo puedo hacerle un extracto. La Xunta está del lado del mantenimiento de la actividad económica y de los puestos de trabajo. Nunca nos encontrarán en otro lugar que no sea este. Hacemos en cada caso lo que resulte mejor para encontrar una salida viable y de futuro. Eso sí, con realismo y responsabilidad. Para prometer y no cumplir ya están otros. A partir de este compromiso, trabajamos desde el primer momento en una hoja de ruta, en diálogo abierto con el comité de empresa, con el que compartimos la necesidad de impulsar un proyecto solvente que dé continuidad. Esta fue parte de la respuesta de la Xunta a la iniciativa de su grupo, donde quedó constatado el respaldo de la Xunta a los trabajadores y a las iniciativas que puede haber para rescatar esta empresa y, si no existe, que los trabajadores tengan la garantía de que se cumpla toda la normativa. Con respecto al apartado de la deuda con la Administración, como veo que le falta información, la empresa debe 23 millones de euros en préstamos participativos y avales, todos, excepto los 3 millones de noviembre del 2009, fueron concedidos por el bipartito. La verdad es que este es un punto curioso que ustedes no aclaran. Teniendo esto en cuenta, no tenemos claro qué es lo que buscan. Que la actual Xunta dé más dinero a una empresa que ya debe 23 millones de euros a los gallegos,
¿O quieren que se depuren responsabilidades por haberle dado 23 millones a una empresa con una situación económica como la que tenía? La verdad es que hay una cierta confusión. ¿O piden que la Xunta intervenga como un agente privado en la relación de una empresa con sus proveedores, acreedores y clientes? Señores del BNG, eso no lo hace la Administración. La misión de la Administración es velar por el cumplimiento de la ley y legislar, y no buscar clientes a una empresa. Por último, también piden que la Xunta emprenda acciones judiciales contra la gestión de la empresa. ¿No creen que eso es misión del administrador concursal, ahora que la empresa ha entrado en concurso voluntario? Pero no le quepa la menor duda que si del trabajo de la Administración concursal se desprende algún tipo de negligencia con relación al dinero de todos los gallegos, la Xunta lo hará de oficio. Por todo esto, y porque toda su moción solo estamos de acuerdo en el hecho de que la prioridad debe ser defender a los trabajadores y las trabajadoras en todos sus derechos, que, por cierto, ustedes lo dejan para el final, nosotros nos vamos a abstener. Moitas grazas, señora Peñalosa. Pecha a quenda o Grupo Socialista. Señora Martínez Acu. Muchas gracias, alcaldesa. En primer lugar, dar la bienvenida al señor Fernández Prado a esta corporación y saludar a los trabajadores de Isidro 1952. Si en el pleno anterior hablamos de la empresa Emesa, cuya viabilidad es preocupante, que a su vez fue beneficiaria de ayudas públicas millonarias para realizar inversiones y mejoras que presuntamente no se realizaron, hoy se trae a este pleno una moción del BNG respecto de la situación de Isidro de la Cal, Isidro 1952, una empresa que por su actividad debiera ser muy rentable y la cual, al igual que Emesa, también ha sido perceptora de importantes ayudas públicas, encontrándose en estos momentos a merced de concurso de acreedores. Si hacemos una revisión histórica de las subvenciones que ha recibido esta empresa, nos tenemos que retrotraer al año 2005 con el Gobierno del señor Fraga, quien le otorga una subvención de 7 casi millones y medio, referida a ayudas a industria de transformación y comercialización para la creación, renovación, modernización e innovación tecnológica de las empresas de manipulación, transformación, conservación, tratamiento y comercialización de los productos de la pesca, el marisqueo y la acuicultura, con cargo a los presupuestos generales de la Comunidad Autónoma en el año 2004. Diferentes avales en los ejercicios siguientes a través del IGAPE, en el 2013 refinanciación de deudas 68 millones, en el 2016 avales por 12,43 millones, en 2017 nueva refinanciación por 72 millones, a cuyo importe hay que añadir préstamos participativos, uno de SES Galicia por 10 millones, entre otros. No podemos entender cómo no se hace un seguimiento pormenorizado al destino de dichas ayudas y que éstas sirvan con carácter eficaz a reflotar una empresa que es la única planta de acuicultura de besugo para todo el mundo. Es preciso conocer el destino de estas ayudas y avales, a dónde y en qué se ha destinado ese dinero público, en buscar una salida para mantener los puestos de trabajo y establecer las bases para la concesión futura de ayudas públicas que, a la vista de Mesa o de Isidro 1952, no sirven para garantizar la viabilidad de la empresa. No se trata de hacer una injerencia en la gestión privada, a lo que hacía alusión la señora Peñalosa, pero sí saber a dónde se destina el dinero público, y creo que ahí tenemos un papel importante, en este caso los políticos. Por lo expuesto, el Grupo Socialista apoya la moción presentada por el BNG. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Martínez. Procedemos a votación desta moción. Votos a favor da mesma. Moi ben, moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Moitas grazas. Queda aprobada a moción. Pasamos xa á terceira e última moción presentada polo Bloque Nacionalista Galego sobre a mellora da sanidade pública. Señora Beira. Sí, hai dúas emendas presentadas a esta moción. Imos aceptar a emenda presentada pola Marea Atlántica e non imos aceptar a emenda presentada por Ciudadanos porque entendemos que desvirtúa radicalmente o contido dos acordos, elimina todas as referencias ás privatizacións executadas polo Goberno do señor Feijóo e, polo tanto, pois non podemos aceptala. Perdón, que
me desconcentro. Esta moción presentámola desde o Bloque Nacionalista Galego co principal obxectivo de denunciar os recortes e as privatizacións executadas nos últimos 10 anos, nestes 10 anos que leva gobernando o Partido Popular desde que gañou o señor Feijóo a Xunta de Galiza. Por certo, xa son 10 anos, xa son tempos onde se poden ir asumindo as responsabilidades deses 10 anos, onde quedou o goberno bipartito. Xa eu creo que é hora de que o Partido Popular se vaia responsabilizando das súas propias decisións, especialmente destes últimos anos, desta última década do señor Feijóo, en que, cando menos en materia sanitaria, é un auténtico, ou foi un auténtico liquidador do Servizo Galego de Saúde. Eu creo que na nosa cidade, ademais, somos vítimas desa política de desmantelamento e de recortes nos servizos sanitarios. Podemos falar de peches enteiros de andares en hospitais da nosa cidade, nomeadamente do Aventeilago, peches de 300 camas no verán, externalización de servizos en fervenza no hospital da nosa cidade. Podemos falar do desmantelamento do Centro de Orientación Familiar, podemos falar de múltiples centros de saúde onde a atención primaria non se está prestando a atención, vaya a redundancia, que precisa. Podemos falar dos servizos de pediatría, podemos falar das matronas, podemos falar tamén dos propios profesionais da atención primaria, dos facultativos de atención primaria, como non se están cubrindo as substitucións, como os cupos están absolutamente saturados, como hai listaxes de agarda nos centros de saúde, como non se pode xa facer unha atención primaria de prevención, senón que hai que ir simplemente a paliar, porque realmente non hai efectivos para que a atención primaria sexa unha atención primaria preventiva. Na nosa cidade, como digo, sabemos ben dos recortes da década Feijóo en materia sanitaria, e agora ven o señor Feijóo non que haxa a sustituir os profesionais de pediatría nos centros de saúde e a anunciar o reforzo dos servizos de pediatría. Non ven o señor Feijóo a dicir que vai reforzar a atención primaria na nosa cidade. Non di o señor Feijóo que vai cubrir as prazas que quedan vacantes nos centros de orientación familiar da nosa cidade. Non ven a anunciar iso, ven a anunciar que vai facer un novo hospital. Pero as galegas e os galegos non somos parvos, as coruñesas e os coruñeses non somos parvos, sabemos que veñen de recortar durante estes 10 últimos anos na nosa sanidade, e ese hospital espello, ese hospital máis ben cortina de fume, non tapa os recortes, non é quen de tapar os recortes que vimos sufrindo en materia sanitaria na nosa cidade. Por iso creo que este pleno debe apoiar a convocatoria de SOS Sanidade Pública dunha manifestación que vai ter lugar este domingo en Compostela. Creo que a sanidade importa, vai nos a vida niso, e debemos de apoiar e alentar a que todas as coruñesas e todos os coruñeses vayan a esta manifestación. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Polo Grupo Ciudadanos, señora Martínez. Desde Ciudadanos apostamos por un modelo de sanidade pública e de calidade. De feito, queremos melloralo e o estamos facendo alá donde gobernamos, como é mediante a Consellería de Madrid, por exemplo, garantindo a total cobertura de servizos, a reducción das listas de espera e a atención universal. Non obstante, a proposta que plantexa o BNG parecenos bastante radical, en tanto que pretende encargarse todo aquilo que vaya en contra ou sexa paralelo á pública, como, por exemplo, o desmantelamento de toda xestión ou clínica privada que non sexa necesaria. Neste sentido, nos queremos garantir a pluralidade de xestións e asegurar que todo o mundo poida recibir cobertura médica, de maneira que non creemos que sexa incompatible unha xestión público-privada ou mixta alá onde a pública non chegue. Por outra banda, tamén hai aspectos
nos que coincidimos plenamente, como é en satisfacer e traballar para mellorar as demandas do sector, onde se inclúe o noso total compromiso con proporcionar unha taxa de reposición e dotación de recursos para cubrir todas as demandas necesarias para iso. De feito, plantexamos enmendas de sustitución a aqueles puntos que fan referencia á derogación da xestión privada como soporte da pública e incluir melloras técnicas a puntos como o 8 relativos á atención primaria, porque queremos aumentar o tempo de visita por paciente, unha maior inversión, compartimos a necesidade de mellorar os servicios de atención primaria. Desde Ciudadanos, entre as medidas que presentamos de loita contra a inequidade no sistema, plantexamos unha proposta para reforzar a atención primaria, potenciar o modelo de zonas de saúde e os equipos de saúde, eliminando figuras como o médico de área, foi rexeitada no Parlamento polo Grupo Podemos. Creemos que se debe facer un proxecto de reforma, facer unha reforma é unha medida concreta e mellora integral da atención primaria en España e non simplemente cantar as bondades da atención primaria. E creemos tamén que se debe incidir na financiación adecuada e finalista para o cal teremos que entender se somos ou non centralistas cando decimos que a financiación autonómica ten que ter certo carácter finalista. Todo isto, máis ou menos, que acabo de decir, está plasmado nesas enmendas que presentamos. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Pola Marea Atlántica, señora Cameán. Sí, moitísimas grazas. Moi bo día a todas, moi especialmente a todas as veciñas e veciños que hoxe nos acompañan aquí a todas nós. Ben, en primeiro lugar, se adiantamos o noso voto favorable a esta moción, nos compartimos tamén a radicalidade da necesidade de defender a sanidade pública e, por suposto, vamos a apoiar en todos os termos esta moción. Unha vez máis, outra vez, debatemos neste pleno sobre a política sanitaria de recortes do Partido Popular. Uns recortes que son sucesivos dende hai 10 anos e que están facendo estopar por os aires o noso sistema sanitario de saúde. Feijóo, como un discípulo bo e moi aplicado do neoliberalismo, se leva tempo deseñando un traxe a medida para o sector privado, para que este sector privado poida ter os máximos beneficios a costa da nosa sanidade pública. Unha estrategia que se plasma, por exemplo, na Lei Galega de Saúde, que se plasma, por exemplo, na privatización de hospitais como a chapuza do Álvaro Cunqueiro, que se plasma tamén nun acordo marco asinado aquí na nosa cidade cos hospitais privados por un valor de case 100 millóns de euros e, efectivamente, este traxe a medida que tanto ocupa o señor Feijóo ten consecuencias nas nosas vidas e, por iso, somos radicales defendendo o dereito á vida. Ben, estas consecuencias estámolas vendo todas e todos no día a día. Estámolas vendo en toda Galicia, pero tamén as estamos vendo aquí na nosa cidade. Non fai falta irnos moi lonxe. Vemos as listas de agarda, como crecen, como se disparan na atención primaria, nunha atención primaria absolutamente colapsada pola falta de persoal. Vémolo nos servizos de urxencias dos hospitais e nos PACs, que están absolutamente masificados. Vémolos cando nos centros de saúde vemos a traballadoras atendendo a 50 persoas ao día. Repito, traballadoras atendendo a 50 persoas ao día. Doentes que morren nos pasillos de urxencias sen ser atendidos. Peche de camas nos hospitais durante os períodos estivais, centros de planificación familiar sin xinecoloxía aquí no Ventorrillo, aquí en Orillamar, servicios de pediatría sen cubrir aquí en Novo Mesoiro, en Labañou, en Os Mallos. Este é o traxe da desfeita. E ante esta situación, unha situación de absoluta emerxencia, a sociedade, por sorte, respondeu á altura da súa dignidade, a altura da dignidade que temos como pobo, organizándose e plantexando numerosas protestas da man de plataformas como son SOS Sanidade Pública, como Asociación Galega de Medicina Familiar e Comunitaria, como Movemento PAC en pé de guerra, como colectivo de enfermeiras en loita, e poderíamos seguir numerando distintos colectivos que se foron poñendo en marcha durante todos estes tempos.
Efectivamente, nos creemos que o que hai que facer é defender o mesmo que defenden estes colectivos, que defender o que de todas, que é o interese xeral, que é o ben común, fronte a unha administración da Xunta que está atrincheirada na defensa dos intereses duns poucos, nos situamos na defensa dos intereses da maioría. Non queremos perder hoxe a oportunidade, xa vou rematando, de agradecer a todos estes colectivos en mayúsculas, en negrita e en subrayado todo o que están facendo por nós, coa súa loita, coa súa reivindicación, todo o esforzo e o empeño que lle poñen cada día, porque de verdade que son un auténtico orgullo. Por supostísimo, nos imos acudir a esta chamada que nos fan este domingo, 9 de febreiro, imos a ir a Compostela, imos a ir ás 12 para estar todas xuntas na defensa da nosa sanidade pública, porque non se vende, deféndese. Moitas grazas. Moitas grazas. Polo Grupo Popular, señor Rodríguez. Ben, bo día novamente. O compromiso do Partido Popular e da Xunta coa mellora da nosa sanidade pública é irrenunciable, pero non podemos apoiar esta moción porque, ao noso entender, as súas demandas teñen como punto de partida a execución dunhas presuntas políticas que non existen. Fala a moción da insuficiencia dos orzamentos da Consellería. Ben, orzamento para o ano 2020 de Sanidade ascende a máis de 4.100 millóns de euros, que é o 40,5% do total do orzamento da Xunta, a cantidade máis alta da historia da Consellería. No gasto de persoal este lévase a 1.755 millóns, un 43,33% do orzamento, 59 millóns máis co pasado ano. Isto a que debido ao incremento de prazas comprometido no Plan Galego de Atención Primaria e no de hospitalización a domicilio, a dotación orzamentaria para abono do 100% dos graos recoñecidos coa implantación da carreira profesional e a creación de 407 novas prazas. Fala a moción de deterioro da atención primaria, pero o orzamento só para esta materia é de 1.300 millóns de euros. Galicia é unha das primeiras comunidades que puso en marcha un plan de atención primaria pactado co colectivo sanitario que contempla 200 medidas. Mais aínda, das 400 novas prazas neste ano 2020, 147 delas corresponden a este plan de atención primaria. Fala a moción tamén de precariedade laboral do personal. Lóxicamente hai que seguir traballando, pero a Xunta ten un camiño trazado e así está a mellorar a situación dos nosos profesionais mediante a recuperación de retribucións, o recoñecemento da carreira profesional, as convocatorias anuais de ofertas públicas de emprego ou os concursos de traslados abertos e permanentes. E fala tamén a moción de problemas na calidade asistencial, como listas de espera inaceptables e concertos e privatizacións. Ben, tempos de espera. No ano 2019, a espera media para unha cirurxía foi de 54,5 días. Esta é a mellor cifra de que hai registros e nos sitúa entre as 4 comunidades autónomas con menos demora. Para as primeiras consultas foi de 41,5 días e para a proba diagnóstica de 65,5 días. En ambos os dous casos, a cifra máis baixa da serie histórica. En vías rápidas foi de 7,7 días. Case 18.000 pacientes que se beneficiaron destas 7 vías rápidas, o 45% dos cales foron atendidos por sospeita de cancro de mama cunha espera media de 4,5 días ou por cancro de colon con 5,8. E falan tamén da concertación. Basta xa de hipocresías. A concertación cos centros privados leva facéndose mesmo dende antes da transferencia das competencias en materia de sanidade, sempre como complemento dos servicios do Sergas. E, por certo, reduciuse un 9% nestes 10 anos, como tamén nestes 10 anos se reduciu en 27 días estas listas de espera das que estábamos a falar, por exemplo, para unha consulta. Saben cando creceu o concerto? Entre os anos 2004 e 2008, un 44%. Penso que todos lembran quen gobernaba nese período. Por todo iso non podemos prestar o noso apoio a esta moción. É certo que a sanidade non son números, son persoas, pero uns mellores números levan aparellados xeralmente unha mellor atención ás persoas. E así o pensamos nós, e así o pensa tamén, por exemplo, o Foro Económico Mundial, que no día de onte vende situar a sanidade española no podio da mellor sanidade do mundo, por detrás de Singapur e de Xapón e por riba da media europea e mesmo norteamericana. E por iso tamén consideramos que é unha boa nova o compromiso de facer un novo hospital público na Coruña. Non está a señora Beira, que é a única que parece que non lle parece unha boa idea, que lle parece mal, pero a nós nos parece ben porque vai a situar a nivel os recursos a nivel da excelencia dos nosos profesionais. Polo tanto, vamos a ter 108 máis de postos en urxencias, 49% máis de consultas, 30% máis de quirófanos, 15% máis de camas, das que 55% serán individuais e cun 90% máis de hospitais de día. Polo tanto, para nós, si é unha boa nova, e, por certo, ese investimento de 395 millóns, pois prácticamente se podía ter pagado só coa débeda
que o Estado ten coa Xunta de Galicia. Polo tanto, pensamos que esta é unha proba máis do compromiso do Goberno da Xunta coa Sanidade Pública Galega, poucos exemplos mellores cun hospital para acreditar o interese xeral que debe prevalecer os intereses particulares, pero sí queremos tamén trasladar a tranquilidade a aqueles veciños e veciñas que poidan ser afectados de que eses intereses particulares, aínda que cedan ante o interese xeral dun hospital, van a ser respetados e, para iso, por suposto, poden contar tamén coa colaboración non só da Xunta, senón deste grupo municipal. Máis nada, moitas gracias. Moitas grazas, señor Rodríguez. Pechando a quenda polo Grupo Socialista, señora Neira. Muchas gracias, señora alcaldesa. Bueno, nosotros, lógicamente, estamos a favor de la moción que presenta el Bloque Nacionalista Galego y, además, punto por punto. Yo sí que quiero hacer una serie de puntualizaciones a la intervención que acaba de hacer el señor Rodríguez. Es cierto que siempre nos paramos a discutir en cuestiones presupuestarias, en cuestiones de números, en los porcentajes y en todo lo demás, y seguramente las cifras, a pesar de que suelen ser matemática pura, no siempre coinciden. Es cierto que más del 30%, más del 35% del presupuesto de la Xunta se lo lleva la sanidad. Bien, es verdad, usted dice en este año 40, hasta el momento 35%. Bien, es verdad que parte de ese gasto ingente es gasto farmacéutico. Pero ahora vamos a ir al tema de la atención primaria y vamos a ir al tema de las listas de espera y vamos a hablar de esa convocatoria de manifestación para los próximos días en Santiago de Compostela, donde los profesionales de la salud pública aquí en Galicia lo que quieren es decirle a los responsables políticos de la Xunta encargados de gestionar precisamente la sanidad cómo está realmente el sistema sanitario público. Y vamos a descender de las grandes cifras y vamos a ir a lo que de verdad importa. ¿Qué sucede realmente con las listas de espera, señores del Partido Popular y señor Rodríguez? ¿Se maquillan las listas de espera o no se maquillan las listas de espera? ¿Existen listas de espera estructurales y listas de espera no estructurales que no se computan? ¿Qué se hace cuando se le indica a un paciente que tiene que efectuar determinadas pruebas diagnósticas y no existe en ese momento cupo y se le dice que ya se le llamará? ¿Qué sucede con esos pacientes? ¿O qué sucede con esos pacientes que por la entidad de sus intervenciones quirúrgicas o simplemente porque no confían en el sistema privado no quieren acceder a ser intervenidos quirúrgicamente en algunos centros sanitarios privados que no pasan a ser computados en las listas de la sanidad pública? ¿Y qué sucede también con la atención primaria? Que se han encontrado ustedes, que llevan 10 años gobernando la Xunta de Galicia, con importantes manifestaciones, importantes llamadas de atención sobre los centros, sobre los puntos de atención continuada y sobre la atención primaria, sobre las políticas en muchas ocasiones de detección. Y vamos a centrarnos también en el tema del personal. Decía la señora Cameán, 50 pacientes al día, hasta 58 se contabilizan, cuando las cifras dicen que no pueden exceder de los 30. Eso en atención primaria. Y si ya nos centramos en los acuerdos con la Xunta de Galicia, a los que en muchas ocasiones se aluden en estos últimos días con el anuncio del hospital, que lógicamente nosotros aplaudimos, pero también decimos que la infraestructura no va a tener ningún tipo de resultado si el compromiso no es claro, con la dotación, con las bajas que tienen que ser cubiertos del personal sanitario, con esos contratos que están infinitamente encadenados en unas condiciones laborales que finalmente degradan una profesión. Y hay que tener en cuenta que si la sanidad pública en este país sigue siendo un referente para el resto del mundo y, desde luego, un espejo en el que mirarse, es gracias al trabajo del personal sanitario. Y ya centrémonos en las dos cuestiones del ámbito municipal, que es el COF, que yo no puedo dejar de nombrar, y que es también el Centro de Salud Infantil, donde se ha incumplido por parte del Sergas los compromisos adoptados. En el Centro de Salud Infantil no existe psiquiatra infantil, pero sin embargo sí está el trabajador social que tiene que poner el ayuntamiento, lógicamente por ese pacto no cumplido por ustedes, y tampoco en el COF, donde volvemos a pedirles, ustedes como partido que gobiernan en la Xunta de Galicia, y se lo pediremos al gerente en cuanto tengamos nueva cita con él, que retome el tema de la plaza del ginecólogo, absolutamente necesario, tanto en un COF como en el otro, en este caso en el de Monte Alto. Muchas gracias.
Moitas grazas, señora Neira. Rematado o debate, procedemos á votación desta moción. Hai unha emenda de adición de Marea que se asume. Hai unha emenda de Ciudadanos que non se asume. Ben, pois procedemos á votación en primeiro lugar, pase, señor Varela, que imos iniciar a votación e logo non pode entrar. Ben, procedemos, polo tanto, á votación da emenda de Ciudadanos a esta moción. Votos a favor. Moitas grazas. Votos en contra. Moitas grazas. Queda rexeitada a emenda. Votos a favor da moción. Moitas grazas. Votos en contra. Grazas. Abstencións. Grazas. Queda aprobada a moción. Turno xa para o Grupo Municipal da Marea Atlántica coa primeira das súas mocións sobre o acordo marco do persoal ao servizo do Concello da Coruña. Neste caso existe unha emenda de sustitución do Partido Socialista e aproveito para saudar os compañeiros e compañeiras da Policía Municipal que nos acompañan hoxe dende a tribuna de invitados. Turno para a Marea. Señor Lema. Ben, moitas grazas. Quero saudar a compañeira Osana Vieito que nos visita hoxe aquí, porque realmente o contido desta moción tamén se refire a un acordo marco que ela liderou no seu momento, e tamén, por suposto, o persoal, os representantes do persoal do Concello da Coruña, que nos axudaron ou foron os que nos transmitiron boa parte do contido que se propón aprobar hoxe con esta moción. Ben, a xestión do persoal do Concello da Coruña, unha administración que dá emprego a 1.400 persoas na nosa cidade, non pode ser deixada únicamente ao albur do concelleiro responsable desta área do goberno de turno, senón que debe estar planificada e sometida aos principios xerais que deben reser o acceso á función pública e a súa promoción interna. Son estes os principios de publicidade, igualdade, mérito e capacidade. Así mesmo, o diálogo e a transparencia entre os responsables políticos da área e a presentación laboral da plantilla son outros dos eixos básicos imprescindibles que deben imperar na xestión do persoal de toda a administración pública con independencia do seu tamaño, que no caso do Concello da Coruña é considerable. Estes son os principios que rexen o acordo marco do Servizo de Persoal do Concello da Coruña aprobado tras o acordo do Goberno con comisións obreiras CESIF e UST o pasado mes de maio e cun período de vigencia que se estende entre a data da súa publicación, o 22 de maio de 2019, e o 2022 prorrogable por 2 anos máis en caso de que non haxa outro acordo marco que o substitúa. Este acordo marco é o documento normativo, por tanto, actualmente en vigor, que debe definir a xestión do persoal ao servizo do Concello da Coruña. Desgraciadamente, o que nos transmitiron todos os sindicatos con presenza na Xunta de Persoal do Concello da Coruña nas xuntanzas mantidas con eles para a elaboración desta moción e que conta co apoio de todas elas é que o actual Goberno da Coruña non considera o acordo marco un documento vinculante. Así, a práctica deste Goberno vulnera cada día moitos dos seus preceptos e acordos, tanto no que se refire á falta de transparencia no acceso á información que lles é necesaria aos representantes laborais para desenvolver o seu labor, como, por exemplo, a plantilla coa que deberían ter contado con anterioridade a aprobación do orzamento, como noutros aspectos, como a porcentaxe de reserva de plazas a promoción nas novas convocatorias, como na paralización da segunda fase do concurso de traslados, o recoñecemento do complemento de perigosidade á Policía Local ou a arbitrariedade e discrecionalidade xeral na xestión interna do persoal do Concello. Son moitos, por tanto, os incumprimentos que acumula a tal hora a Administración de Persoal deste Concello nesta materia e que deben ser corrixidos de inmediato. Porque o diálogo e a transparencia non son únicamente ferramentas útiles para acadar os pactos políticos precisos cando un non dispón da maioría absoluta no pleno ou cando debe chegar a acordos con outras administracións, senón que deben ser tamén un principio de actuación que se debe empregar tamén cara adentro, cos propios traballadores da casa, cujos representantes nos transmitiron estes días a súa preocupación pola política de persoal, como comentamos antes, que segue o actual Goberno da Coruña.
Por iso lle reclamamos que regresen as boas prácticas na xestión de persoal deste Concello. As boas prácticas do diálogo, a concertación e o pacto, que son as que están sustanciadas no acordo marco aprobado polo Concello da Coruña o pasado mes de maio, respetando e dándolle cumprimento aos acordos nel contidos, así como convocando a maior brevidade posible a Comisión de Seguimento do mesmo e os concursos de traslado e ofertas públicas de emprego pendentes baixo os preceptos acordados coa representación laboral da plantilla. Dicir neste sentido que nos sorprenden as noticias aparecidas hoxe na prensa na que se anuncian convocatorias por un total de 400 postos, que creo que dá a entender que semellaría, podría un pensar alguén que colla o titular e o lea así rapidamente que o Concello da Coruña vai convocar 400 plazas abertas nos próximos 2 anos. Dicir que isto é completamente falso, que o que aí son diversos procesos que están contidos, que son, por exemplo, procesos de promoción interna e outros que xa están en curso. Co cal eu, señor Laje, auguro que, como en outras cuestións, realmente este anuncio non se vai ver sustanciado. As vacantes serán outras, pero as plazas son un concepto distinto. En todo caso, o tempo, por suposto, dará e quitará a razón. É posible, e mesmo lexítimo, que o tal Goberno da Coruña teña unha visión distinta do que debe ser a política de xestión de persoal do Concello. Pero mentres non lle dean vostedes a esta visión distinta un documento normativo acordado con representantes de persoal do Concello, o acordo marco de maio de 2019 segue vixente e debe ser, por tanto, respetado e executado en todos os seus aspectos. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Lema. Por Ciudadanos, señora Martínez. Ben, a falta dun acordo máis amplio, que non só sexa aplicable ao persoal civil e laboral, senón no que se debería incluir a todos os funcionarios desde Ciudadanos, apoiamos que se dé cumprimento a este acordo xa publicado no BOP dende maio do 2019. Aínda que o funcionario carece de convenio e o personal laboral si o ten, dase a polémica característica de que sempre hai unha diferenza entre uns e outros. O persoal laboral, por exemplo, percibe maior cantidade por antigüedade que un funcionario, en moitos casos, desigualdade esta que se debe estudar. Hoxe o persoal laboral é menor que hai anos cando se levou a cabo a funcionarización para que todos aqueles laborais que quixeran se puderan pasar a funcionarios. Accederon con oposición para laboral, como sucede na Xunta, onde hai persoal laboral e funcionario. O certo é que non hai persoal suficiente, hai escasez de plantel e a emenda do PSOE nos parece necesaria en canto a impulsar a convocatoria das ofertas de emprego público do ano 2017 e 2018, porque coido que a do 14, 15 e 16 están caducadas. Unha valoración completa da RPT e outra demanda dos traballadores. Poñamos por caso se realmente percibe o que debe polo traballo que desempeña ou se realiza labores que non están remuneradas porque non se teña constancia delas. Este acordo abarca a corrección de normas de xestión como o concepto de perigosidade que afecta a bombeiros, Policía Local e Protección Civil en función do grao real de perigosidade e de como as categorías deben regular a exposición ao risco. Outras correccións, como evitar que existan postos moi baixos de valoración, tamén son demandas dos traballadores, o plus de productividade, as diferenzas nos complementos de destino, unha bolsa de horas que faciliten a flexibilidade horaria, melloras nas que haberá que seguir traballando. O acordo contempla aspectos moi positivos nas puntuacións como as fases de examen, a antigüedade ao 15%, o grau un 5%, e aquí permítanme unha breve apreciación, xa que consideramos que existe unha discriminación coa puntuación que se outorga a ter un grau en comparación ao coñecemento da lingua galega, que un grau que non é equiparable cando para ter lingua galega bastan uns meses de estudios e en cambio un grau son 4 anos estudiando. Sería máis xusto poñelo ao mesmo nivel que outra lingua, por exemplo, o inglés ou outra calquera. Outro aspecto positivo é, por exemplo, a promoción da carreira horizontal, o feito de que o non poder ascender non impida poder optar a mellorar o salario cumprindo diversos requisitos de formación, antigüidade ou rendemento. Por lo tanto, imos votar a favor para que esa comisión de negociación se constitúa o antes posible. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Polo BNG, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. En primeiro lugar, quero sumarme aos saúdos dados polo señor Alberto Lema e quero aproveitar esta intervención tamén para darlle a benvida ao señor Martín Fernández Prado. En anteriores intervencións es que encima de facelo e non quero quedar eu precisamente de mal educado. Ben, xa entrando en materia, anuncio o voto favorável do BNG a esta moción. O acordo marco é unha declaración de intencións que marca uns parámetros
para a súa concreción e desenvolvemento en acordos específicos. Por iso, na medida en que o acordo marco do persoal ao servizo do Concello foi suscrito entre o Concello e a maioría dos representantes dos traballadores, entendemos que compre respetalo e desenvolvelo. Iso sí, lamentamos que houvese que esperar o 14 de maio de 2019, 12 días antes das eleccións municipais, para que o Concello asinase ese acordo sen posibilidade de que tivese concreción antes do fin do anterior mandato. Mas, en calquer caso, o problema é que o acordo marco nin se está desenvolvendo, nin se está respetando. E permítanme que procure ilustralo con algúns exemplos. No anterior mandato foi obxecto de polémica o recurso sistemático á Comisión de Servizos para cubrir postos que deberían ser cubertos mediante concurso, pese a que a Comisión de Servizos está contemplada para nomeamentos de carácter temporal, para cubrir funcións necesarias e urxentes, e por esa razón non se poden prorrogar indefinidamente. Como é sabido, esta práctica provocou no anterior mandato a presentación dunha demanda por parte da CIGA que motivou unha sentencia favorável ao demandante do xulgado do contencioso administrativo, aínda que despois, froito dun recurso do Concello, o Tribunal Superior de Xustiza de Galiza anulou a orde de cese inmediato, aceptando que o Concello corrixise esa situación irregular a través do concurso. Mais cal é o problema? O problema é que neste mandato, lonxe de corrixirse esta práctica, estáse recurrindo á Comisión de Servizos para proveer postos de libre designación e incluso para cubrir postos de traballo que forman parte dos concursos de promoción. Do mesmo xeito que non se está cumplindo o acordo relativo á convocatoria de prazas de promoción interna. E volvo a poñer un exemplo. Naquel acordo contemplábase un mínimo do 40% das plazas de auxiliar administrativo para a promoción interna do subgrupo C2 ou subgrupo C1 e a realidade é que no período 2019-2020 só se contempla un 10% das prazas. Este incumprimento xera agravios entre colectivos e, ademais, dificulta unha organización máis racional do cadro de persoal, dando lugar mesmo a situacións absurdas como auxiliares administrativos que teñen que asumir tarefas por riba das súas competencias, desenvolvendo tarefas de administrativos, ou auxiliares administrativos sobre os que recae a formación das novas incorporacións, aínda que estas teñan unha categoría superior. Son situacións que entendemos que é necesario correxir, por tanto, concordamos con que é necesario respetar e dar cumprimento o establecido no acordo marco e con ese fin hai que constituir de xeito inmediato a comisión negociadora do mesmo. Polas razóns citadas, imos votar a favor desta moción. Grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Por parte do Partido Popular, señora Gallego. Muchas gracias. Muy buenos días a los funcionarios que nos acompañan y a la señora Vito, que no la veo, pero por lo visto está por ahí también. Brevemente, para que conste en acta, porque antes no me ha dejado intervenir, aunque sí al señor Jorquera, permítame que desmienta una mentira que el señor Laje con respecto a la moción del IVA que presentamos. Nos tachó de incongruentes y aquí el único incongruente, como le voy a demostrar, es usted. Porque nosotros aquí votamos una moción que ustedes pretendían enmendar, con lo cual nos la cambiaban. Bien, la misma no, pero era la suya o la nuestra. Y en la Diputación se aprobaron las dos. Eran dos mociones distintas. Nos ha intentado engañar con una mentira. Usted es experto... Señor Laje, silencio. Señora Gallego, mire. En confundir, mire, espere un momento, señora Gallego. Non conteste, señor Laje, a pesar da apelación directa que lle está a facer, do mesmo xeito que cando vostede lles apela a bancada do Partido Popular, lles pido que non responden. Se vostede quere utilizar a quenda da moción para responder a unha moción xa debatida e xa aprobada, utiliza. Pero non entren, por favor, en diálogo. No estoy debatiendo una moción, estoy respondiendo a una mentira del señor Laje. Y brevemente, eran dos mociones y se aprobaron las dos. Nosotros votamos a favor de las dos y él hoy votó a favor de una cosa que votó en contra en la Diputación y eso está en las actas demostrable. Me centro en el tema, que es lo importante, pero me gustaba que constase esto en acta. Este acuerdo se aprobó 6 días antes en Junta de Gobierno por la Marea Atlántica, obviamente, ¿no? Antes de las elecciones municipales, 6 días antes de las elecciones municipales. Es mejorable y lo ideal hubiera sido que lo hubiesen firmado todos los sindicatos. Se aprobó después de crear durante 4 años problemas y recursos
de convocar 2 polémicos concursos que están recurridos por funcionarios y por la CIGA, de convocar concursos específicos para algunas jefaturas de servicio que también están recurridos, después de seguir adjudicando comisiones de servicio tras una sentencia que les dice que anulen todas las que llevaban más de 2 años, procedimientos de libre designación, bueno, en fin, listas de interinos, etcétera. Pero lo cierto es que ahora mismo es lo que está aprobado y salvo que se modifique o que se anule, pues es lo que hay aplicable y hay que hacerlo. Por eso nos parece muy importante y por eso vamos a apoyar esta moción, el punto 2, y es que se convoque ya la mesa de negociación con todos los sindicatos con representación en este ayuntamiento para aplicarlo, para reflexionar y mejorarlo en la medida de lo posible y, desde luego, impulsar los procesos selectivos. En cuanto a la enmienda presentada por el Partido Socialista, no la podemos apoyar por varios motivos. En primer lugar, dice que el Pleno acuerda impulsar, desarrollar el acuerdo, poner en marcha los procesos. No, es que el Pleno no es competente, es el Gobierno municipal. Es usted, señor Laje. No se pueden impulsar, por otro lado, procesos selectivos de las ofertas de empleo público de 2014-2015 y probablemente de 2016, porque ya han transcurrido más de 3 años desde su aprobación. Y la marea, eso es verdad, los ha dejado caducar. Lo dice el artículo 70 del Estatuto Básico de Empleado Público. Y dice, los procesos selectivos han de desarrollarse en el plazo improrrogable de 3 años desde la aprobación de la oferta hasta la resolución. Y así lo mantienen distintas sentencias, se lo digo para que las mire, entre otras, una del Tribunal Superior de Justicia de Galicia, la sentencia 5.517/2014, que anula varias convocatorias de la universidad por este motivo. Miente y dice medias verdades en la información que hoy vemos en la prensa. Y estoy de acuerdo con el señor Lema que esas 400 plazas no las vamos a ver, eso seguro. Como mintió con la subida del IBI, que sí vamos a ver cuando nos lleguen los recibos a nuestras casas. En cuanto a los puntos 2 y 3, pues decirles lo mismo, ¿no? Que convoquen los procesos de negociación. No hace falta que enmienden una moción, simplemente tienen que hacerlo, convocar la mesa de negociación y reunirse y aplicar lo que tengan que aplicar. Tienen la segunda fase del concurso sin resolver, un montón de convocatorias publicadas sin resolver, las jefaturas de servicio de libre designación que podían estar resueltas las adjudican en comisión de servicio, muchas quejas en materia de personal por los movimientos que están haciendo mediante comisiones sin resolver lo que está pendiente y se escudarán en recursos y tal. Supongo que volverá al Antiguo Testamento y por la parte que me toca decirle que gobernamos en la época de crisis con tasa de reposición 0 durante años y a medida que se nos fue permitiendo fuimos convocando plazas nuevas y así lo hemos hecho dentro de los límites legales y las hemos dejado o resueltas o en marcha. Las que no se han continuado no ha sido por nuestra culpa, porque les tocaba resolverlas a la marea. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Gallego. Quenda para o Goberno Municipal, señor Laje Tuñas. Gracias, señora alcaldesa. Efectivamente, no primeiro punto se fai referencia ás OPEs de 2014, 15, 16, 17 e 18. Creo que, señora Gallego, a mellor outras persoas non o saben, pero vostede debería de saber que o feito de que teñan caducado non impide que se inicie un novo procedimento, que se acumulen e, polo tanto, que se convoque. Eso primeiro. Segundo, señor Lema, sempre cando o aceptaran, que imagino que o mellor non, o que nos referimos nese punto 1, que sería de engádega, sería rematar todos os procesos selectivos resultantes das OPEs anteriores e as promocións internas derivadas do xeito en que foron negociados coas organizacións sindicais, tal e como recolle o acordo marco. Esa é a proposta que lle traslado en voce. Pero creo que é importante, cando se fala do acordo marco, falar de cal é a situación. Eu vexo que lle molesta bastante que se chame as cousas polo seu nome. Poden decir cal é a falsedade? É que non hai 413 plazas pendentes de ser convocadas. O que pasa é que non as convocaron. Iso é o que sucede. Non hai ningunha información errónea, non maten ao mensaxeiro. Teñen sempre unha certa costume de culpabilizar os medios de comunicación das informacións. As informacións son rigurosas, absolutamente rigurosas. Cantas prazas son de promoción interna? Cantas prazas son libres? Canto supón o plan de estabilización? Coñéceno perfectamente, está delimitado, que é o que non lles gusta.
O mellor o que non lles gusta é que eu lles recorde que hai unha OPE de 2014 de administrativos, promoción interna, 3 prazas. Saben como está? Pendente de facer a lista provisional. Si quere, sigolle contando. Do ano 2015, 5 de administrativos e 3 de auxiliares. Saben como está? Pendente de facer a lista provisional. Podemos seguir. OPE do ano 2016. Arquitectos, licenciados en Dereito, técnicos superiores de Administración Especial, técnicos de mobilidade, técnicos de inclusión social, técnicos de apoio social, oposicións libres. Pendentes de facer lista definitiva. Pendentes de facer lista definitiva. Pendentes de publicación. Sabe cantas persoas se inscribiron e non volveron a ter noticias desde que se inscribiron? Máis de 120 personas. Pero que me están contando? Pero podemos seguir. Ano 2017, unha plaza de arquitecto superior, outro de técnico superior en economía, 2 de policías en mobilidade, un de inspector de policía, outras 4 de oficiais, 6 de transporte, unha de axudante de arquivo. Saben como están? Pendente de facer a lista definitiva. E saben cantas persoas se inscribiron e non volveron a ter noticias? Máis de 150 persoas anotadas. Pero de que veñen a falar aquí? É dicir, con que cara se pode vir a falar despois da xestión dos últimos 6 anos neste Concello? Desde o ano 2014. Quen pode botarlle tanto valor como para vir aquí a falar das políticas de emprego público? Pois sí, vamos a convocar e vamos a ter que facer nos próximos 3 anos o que non fixeron outro nos últimos 8 anos. Efectivamente, é claro que non lles gusta que diga que Montoro e Rajoy teñen responsabilidade porque impediron a taxa de reposición. Claro que teñen responsabilidade. E tamén teñen responsabilidade os que iban a salvar o mundo, pero non foron capaces de que se publicara unha lista provisional. E que non estamos a falar de que concluíran decidindo si facían un tribunal, xa non digamos que acabaran de facerse as probas. As probas, xa me parece que debe ser como escalar o Everest. Por favor, un pouco de modestia, un pouco de humildade. Vir aquí a falar dun acordo marco en materia de personal, pero a quen lle queren dar leccións? Firmaron un acordo marco a 10 días das eleccións, despois de ter máis de 160 prazas sin convocar. E o fan con toda a tranquilidade, vindo a decir que se recuperen as boas prácticas. Pero cales son as boas prácticas? Será a dos gobernos socialistas que houve durante 28 anos neste Concello? Hombre, non o sei. Silencio, señores da Marea. Señor Laje, un momento, señores da Marea, señores do Partido Popular. Señor Laje, un momento. Garden silencio, por favor. Garden silencio. Continúe, señor Laje. Cales son as boas prácticas? Non sei, tamén quere intervir o señor Varela. Eu non sei, que nombren varios portavoces. A realidade é que hai 200 prazas de oferta libre, unhas que serán por concurso a oposición, porque iso é o que figura, ou polo menos ese é o que nos ten transmitidos. E remato, señor alcaldesa, e somos sensibles a ese acordo. O acordo é unha guía que teremos en conta, que ademais entendemos que houve un traballo previo, pero hai moito máis. Este goberno comprometeuse a algo que non fixeron os anteriores, que é a facer unha nova relación de postos de traballo. E todas as recomendacións, estando en minoría, é que non o fixéramos. Pero que é o que lle sorprende, señora Gallego? Remate, señor que non fixeron absolutamente nada. Este Concello quedou parado no ano 2011, e leva 8 anos a cidade sin proxecto. Menos mal que hai un goberno que toma decisións e que as toma agora. Nada máis e moitas gracias. A quenda de palabra. Ben, garden silencio. Ben, un momento. Estou a falar. Únicamente lles digo que garden silencio nos plenos, que se comporten. Se non lles gusta, se lles fai gracia, poden vostedes saír do pleno, pedir autorización e saír do pleno. Non vou a tolerar en ningún caso que neste pleno fale quen fale, do grupo que sexa,
polo resto de concelleiros e concelleiras se manteñan actitudes de carácter irrespetuoso, xestos ou risas. Repito, se lles fai moita gracia e teñen todos moitas ganas de rir, poden pedir autorización, esta presidencia lle la dará e abandonan o salón de plenos. Pero isto, baixo a miña presidencia, non se vai convertir nun circo. Que quede claro. En segundo lugar, deixei nalgunhas destas mocións pola temática que tiñan tempo aos distintos voceiros e voceiras. En primeiro lugar, porque se desplazaron ata aquí traballadores e traballadoras de Isidro de la Cal. En segundo lugar, porque o personal municipal leva aquí toda a mañá agardando o debate desta moción. E pola temática de algunhas outras mocións deixei tempo que entendía que era necesario, entendía que había que favorecer ese debate, entendía que os señores concelleiros e as señoras concelleiras debían de ter un tempo a maiores para falar. Vexo que, a pesares desa actitude de deixar tempo, vostedes falan do que consideran oportuno, se responden uns a outros en mocións xa debatidas e, repito, manteñen actitudes que neste pleno me parece que sobran. A partir desta moción, os tempos serán tasados. 3 minutos para cada grupo, 30 segundos máis tarde sonará a campana e 30 segundos máis tarde sonará 2 veces e se rematará a quenda. Seguinte moción da Marea Atlántica. Perdón, hai que votar esta. Hai unha emenda de sustitución do Partido Socialista. O propoñente acepta a emenda. Sí, señor Laje, diga, mantenga a emenda. Digo porque fixen un apuntamento sobre a emenda, non sei se se acepta a corrección. Voulle preguntar ao propoñente. Señor Lema, acepta vostede a emenda de sustitución do PSOE? Non aceptamos a emenda e, desde logo, tampouco aceptamos moitas cuestións do dispositivo, entre elas que non se aprobase un RPT, cousa que... Señor Lema, a pregunta é se acepta ou non a emenda. Non é para que lle responda o señor Laje. Acepta a emenda? Non aceptamos a emenda. Ben, moitas grazas. Votos a favor da emenda do Partido Socialista? Moitas grazas. Votos en contra? Moitas grazas. Abstencións? Grazas, queda rexeitada a emenda. Votos a favor da moción presentada pola Marea Atlántica? Moitas grazas, queda aprobada por unanimidade. Seguinte moción da Marea Atlántica sobre os compromisos incumpridos do Estado na Coruña. Ten a palabra a señora García. Sí, moitas gracias. Bueno, antes de nada, me gustaría apuntar unha frase que queda para a posteridade. As informacións son rigurosas, escribinas eu, o que comentaba agora mesmo o voceiro socialista, e a verdade é que, bueno, ese rigor poderíamos debatelo, non? Porque se acaba de decir aquí que non se contaba cunha RPT aprobada, que se iban a crear 400 e pico plazas novas, sabemos que, bueno, as boas prácticas do Partido Socialista durante anos deste Concello foi introducir a dedo, realmente con calquera tipo de criterio subxectivo a persoal que non puido competir en igualdade de oportunidades. Entón, poderíamos dedicarlle moito tempo a seguir falando das políticas e das boas prácticas, pero me vou centrar na moción que me incumbe agora mesmo. A campaña socialista nas últimas eleccións municipais tivo, dende o noso punto de vista, escasas propostas. En xeral, se me permite... Señor Laje, por favor, garde silencio. En xeral, foi unha crítica ao goberno da Marea Atlántica. Tiñamos boas iniciativas e proxectos, pero eles saberían facelos mellor e máis rápido. Proxectos aqueles que hoxe en día siguen o seu curso porque, en primeiro lugar, non hai aquí quen bloquee e, en segundo lugar, porque o goberno socialista non lle mira o copyright ás iniciativas, directamente as asume e ponlles a súa foto. A campaña socialista transcorreu máis ben en termos de comparativa, mais é unha idea en positivo destacou sobre as demais. A Coruña sempre lle foi mellor, canto na cidade e no Estado gobernou a mesma cor política. O vermello de Pedro Sánchez na Moncloa debía continuar co encarnado en María Pita, xa non tanto a base de iniciativa política de esquerdas, que non vimos moitas, senón máis ben por unha cuestión de ter liña directa para asuntos da cidade. Esta idea, que está tan enraizada como escandalosa equivale a dicir que os partidos gobernan as institucións como se fora o patio da súa casa, distribuindo os recursos públicos en función da cor política para
autoperpetuarse no poder ou perpetuar o seu partido. Porque a idea funciona simultaneamente do dereito e do revés. Mentre se favorece a gobernos amigos, condenas a anemia a cidades e autonomías de opcións políticas diferentes. Témolo denunciado en moitas ocasións, pero daquela era culpa nosa. O peor desta idea da liña directa de Inés Rei coa Moncloa é que, ademais de escandalosa, é un bluff. É fume, é ilusión, é artificio. O ministro Ábalos pasa por fin pola Coruña e non ten tempo nin para saudar, nin para interesarse polas demandas da cidade, nin para dar ningún tipo de perspectiva, nin razón, nin argumento. E, mentres tanto, a alcaldesa se dedica a acompañar a Feijóo no seu periplo preelectoral, celebrando proxectos que non teñen nin orzamento, nin calendario, nin garantías, pero que quedan moi vistosos a escasos meses dunhas eleccións autonómicas. Novos requerimentos de Adif para construir a estación intermodal, atraso na licitación que xa se anunciara hai máis de 7 meses, venda millonaria das parcelas da maestranza. Onde está a liña directa co Goberno do Estado? Parece que o teléfono vermello está estropeado, señora Rei. Socialista e que non chegou a aprobar será un desastre para a Coruña e non só faltaba compromiso e investimento, senón que o Estado sigue empeñado en facer caixa vendendo a cidade. Cero perspectivas para a condonación da débeda da autoridade portuaria, cero investimentos no ferrocarril, a Langosteira, o tren de proximidade ou a intermodal, cero fondos para Alfonso Molina ou a pasarela de Pedralonga e poderíamos continuar. Levamos semanas solicitando a celebración dun pleno extraordinario para que a cidade alce unha voz unánime no Estado. Hai quen non o ve preciso nin urxente. Nós sí, e seguiremos insistindo, porque se dende este pleno, dende este goberno, non se alza unha voz cara ao Estado para exixir o que a cidade lle corresponde, seremos en da Marea Atlántica e dende quen queira apoiarnos, quen o sigamos facendo onte, hoxe, mañá, a semana que ven, o mes que ven, para reclamar o que lle corresponde á cidade da Coruña. Moitas gracias. Moitas grazas, señora García. Por Ciudadanos, señora Martínez. Ben, dende Ciudadanos coincidimos plenamente a hora de valorar como auténtico abandono o que sofre esta cidade por parte do Ministerio que dirixe o señor Ábalos, antes Fomento, agora Transportes. Un ministro que, dende logo, está deixando moito que desexar en canto a credibilidade e responsabilidade que se lle presupón a un cargo como o que ele ocupa e que está deixando moito que desexar en canto a comportamento tamén. Proba disto foi a súa visita a Coruña o pasado 24 de xaneiro. Ningunha soa palabra, ningún só xesto sobre a reforma de Alfonso Molina, a cuarta rolda, o enlace ferroviario a Langosteira, o Vial 18, a intermodal. Bueno, a intermodal sí. Sobre a intermodal deixou aínda máis dúbidas das que falaremos nunha moción posterior do Partido Popular. En calquera caso, todos asuntos pendentes dende hai moitos anos e dos que non hai ningunha previsión. Do pouco que dixo é que se comprometía a traballar para que esta terra deixe de ser periferia, que, por certo, o feito de que nos trate como periferia xa di bastante. Pero vistos os últimos acontecementos, nos, dende logo, non o creemos, aínda que, por suposto, insistiremos tamén unha e outra vez en pedir o que nos corresponde. Os actuais orzamentos do Estado inclúen fondos para o estudio da cuarta rolda, pero aínda sen trámites, sen noticias do dragado da ría do Burgo, malia que tamén había fondos para esa intervención. A reforma de Alfonso Molina debía empezar ca pasarela de Pedralonga, cando se nos dixo no seu día que era unha prioridade e que o proxecto xa estaba en redacción, pero continúa sen saír a concurso, nada sobre o plan de ampliación da Ponte da Pasaxe, nin sobre a creación dun consorcio para administrar o futuro dos terreos do Porto Interior. E aquí neste punto debo volver a explicar cal é a nosa postura, pois tanto na moción como nas enmendas presentadas falase de condonación da débeda do Porto. Volvo a explicar de novo, como fixemos no pleno anterior, que desde Ciudadanos creemos que a solución non é condonar a débeda, porque o noso sistema portuario de titularidade estatal basease no principio de autosuficiencia financiera e nada ten que ver o noso caso co do Porto de Valencia. Se todas as administracións lle pedirán ao Estado a condonación das débedas, estaríamos falando de quebra e de falta de compromiso e de responsabilidade das administracións, que é precisamente o que nos estamos pedindo aquí, compromiso e responsabilidade. En calquera caso, volveríamos a insistir neste tema no pleno extraordinario se celebra. Nos votaremos a favor de que sí se celebre ese pleno. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. O BNG presentou unha emenda na que se propón sustituir a parte resolutiva da moción que propón a convocatoria dun pleno extraordinario
por dous puntos. Un primeiro punto no que se insta o Goberno do Estado a desbloquear os investimentos pendentes na cidade e a súa área metropolitana, xunto cos mecanismos precisos para a condonación da débeda da Autoridade Portuaria e que estes teñan reflexo nos orzamentos xerais do Estado para o 2020, e un segundo punto no que se insta o Goberno do Estado e a Xunta de Galiza a esgotar tamén os mecanismos para reverter a venta dos soares da maestranza por parte do Ministerio de Defensa e impedir a construción das vivendas previstas. E aproveito para saudar os membros de Defensa do Común presentes na tribuna. E unha vez leída a emenda, comenzo aclarando dúas cousas. A primeira, o texto resolutivo que propoñemos é o mesmo texto que contiña a parte resolutiva da proposta que nos trasladou a Marea Atlántica para suscribir a convocatoria dun pleno extraordinario. E a segunda, o BNG non se opón, cando sexa pertinente, a convocatoria dun pleno extraordinario. De feito, así o solicitamos para que este Concello se pronunciase sobre os incumprimentos da Xunta de Galiza. Pero fixemos unha vez que a Xunta presentou o proxecto de orzamentos e eses incumprimentos eran patentes. Na exposición de motivos desta moción faise mención, entre outras actuacións, a regeneración da Ría do Burgo, a conexión ferroviaria con Punta Langosteira e as conexións ferroviarias con Ferrol e Lugo. Pois miren, todas estas cuestións están incluídas nas condicións que puxo sobre a mesa o BNG para facilitar a investidura de Pedro Sánchez. Por tanto, haberá que esperar a que o Goberno presente proxecto de orzamentos para verificar a súa plasmación. E o BNG vai ser o primeiro en ser enormemente exixente para garantir o seu cumprimento. Do mesmo xeito que o noso deputado no Congreso poñerá sobre a mesa as outras cuestións que se citan na exposición de motivos cando se negocian os orzamentos do Estado. E aproveito para decir que nos gustaría que os deputados galegos do PP, do PSOE e de Unidas Podemos fixesen o propio. Foi unha lástima que non o fixesen nestes últimos 4 anos nos que o BNG non tiña representación. En este sentido vou facer un alto, señora alcaldesa. Sorprendeume nun debate anterior unha intervención de Iago Martínez minusvalorando o acordo de investidura ao que chegou o BNG en Madrid. Ben, a verdade é que puideron vostedes facelo. Puideron vostedes condicionar algunha vez a política estatal a que fosen atendidos os intereses da Coruña e de Galiza. Porque, miren, eu recoñezo que me perdo co mundo das confluencias, pero creo que aquelo que iba a ser un grupo parlamentario galego, que acabou sendo un subgrupo, e ao final non se sabe o que foi, algo tiña que ver con vostedes. Como creo que ten algo que ver con vostedes, Unidas Podemos, que forma parte do Goberno do Estado. Pero, en calquer caso, reiteramos que o BNG non se opón a que se convoque un pleno extraordinario. Pero hoxe a corporación xa está reunida en pleno e xa se pode pronunciar. De feito, neste pleno vanse debatir iniciativas respecto aos incumprimentos de Fomento, a Intermodal ou a venta de defensa de 2 soares da maestranza. Do mesmo xeito que no pleno anterior, este pleno, se aprobou unha moción do BNG sobre as demandas a trasladar ao Goberno. As que quero lembrar que estaba incluída a condonación da débeda pola construción do porto exterior e tamén a cesión gratuita dos terreos que son titularidade do Estado. Somos moi críticos cos compromisos incumplidos, imos ser moi exixentes co Goberno central, igual que o somos co Goberno da Xunta de Galiza, demandamos da alcaldesa e do Goberno local que teñan unha atitude de firmeza na defensa dos intereses da Coruña, pero se se quere que este pleno se pronuncie ao respecto, xa o pode facer hoxe, entre outras cousas, votando a favor da emenda que presenta o BNG. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Polo Grupo Popular, señor Fernández Prado. Gracias, alcaldesa, y buenos días a todos. En primer lugar, permítame darles las gracias a todos por el cordial recibimiento. Es un verdadero honor poder volver a estar de nuevo en este pleno municipal representando a los vecinos de La Coruña. Espero poder trabajar y ayudar en la mejora de su calidad de vida. Gracias a todos. Mi primera intervención es con un tema, creo que importante para la ciudad, todos lo son, pero este de las inversiones del Estado, pues creo que especialmente. En uno en el que, como acaba de decir el voceiro de BNG, creo que el consenso, la firmeza y la unanimidad del Pleno son importantes. Nos gustaría, en este sentido, que se consiguieran. Desde el Partido Popular,
pues ya mostramos nuestra preocupación en varias ocasiones con el tratamiento que llevan estos 20 meses el Gobierno socialista de Pedro Sánchez teniendo con la ciudad. Y por eso votamos en contra de aquel presupuesto del 2019 que no ponía ni un euro para La Coruña. Pero en cualquier caso, señores de la Marea, señora García, nosotros vamos a apoyar esta moción. La vamos a apoyar porque entendemos que es bueno que se posicione el Pleno, entendemos que es bueno que se demanden con firmeza estas infraestructuras, pero permítame que diga que me extrañan varias cosas. Algunas, como por ejemplo las que acabamos de oír, ¿por qué los diputados de Marea en Madrid, en aquel presupuesto del 19, votaron a favor, como los socialistas, cuando los únicos que defendimos esta ciudad fuimos los del PP? Porque no había ni un solo euro en aquel presupuesto del 19 y era el momento de mojarse. Segundo, me extraña también ver cómo ese famoso acuerdo a la coruñesa o gobierno a la coruñesa parece que aquí está débil. Es decir, no consiguen ni que convoquen un pleno, el tercer socio tampoco les firma la petición de ese pleno. Parece que hay un cese temporal de la convivencia, que dirían en civil matrimonial. Yo entiendo lo del BNG, porque después de ese nefasto acuerdo en Madrid, que no había ni un solo euro nuevo a mayores, ni un solo compromiso para La Coruña, ni uno, tienen que venir aquí a autoenmendarse y lavar un poco la cara, igual que las enmiendas del pleno pasado. Pero no había nada. Pero si algo me extraña especialmente, señora García, tiene que permitirme decírselo así, es que ustedes tienen 4 ministros y un vicepresidente en el Gobierno. Esto ya no es pedir al Gobierno. Son socios, con el BNG también, que es socio necesario, aunque no le guste oírlo. Son socios de este Gobierno y hay una ministra incluso coruñesa. Ya tardan en llamar a la puerta, igual que tardan los concejales socialistas en llamar a sus ministros para que tengamos otro trato. En 8 meses se puede tocar a muchas puertas, señor Laje, y publicar muchas listas en 8 meses. Muchas listas de personal y se pueden hacer muchas cosas en 8 meses. Primero, defender los intereses de la ciudad. Lo primero. En cualquier caso, me decía, estamos preocupados, vamos a seguir demandándolo. Son 20 meses de un desprecio absoluto de Fomento a la ciudad. Lo último, la llegada de Ábalos. Sus palabras sobre las inversiones en la ciudad representan lo mismo que hizo el PSOE en 20 meses. Nada. 0 para La Coruña. Por lo tanto, insisto, tendrán nuestro apoyo, les pedimos firmeza, les damos consenso y unanimidad para pedir cualquiera de estas infraestructuras y cuenten con nosotros para defenderlo, como hemos hecho en otras ocasiones, porque si no el dinero, en vez de venir para Galicia y para Coruña, se irá para el Mediterráneo y no para esta periferia como nos definió el señor Ábalos. Triste oír cómo nos definen, pero es así como nos tratan. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas, señor Fernández Prado. Pecha a quenda do Grupo Socialista, señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Señor Prado, darlle a benvida. Agardaba que tomara uso da palabra. Quero referirme, antes de dar comenzo ao debate desta moción, algo que me parece grave e quero que se tome nota, porque eu creo que non pode haber impunidade a hora de decir cousas desta gravidade. A voceira da Marea Atlántica dixo que se metera xente a dedo e, polo tanto, eu creo que é algo, se se está falando de algo delictivo, desde logo, creo que non se debe de deixar así. Eu o que pido é que, cando alguén coñece algo delictivo, actúe como corresponde e, se non é así, que o retire. Porque, ao mellor, están acostumbrados a que podan decir o que queiran, pero non vale todo. Non vale todo. Creo que o debate político pode ser intenso, pero creo que hai rayas que non se deben de pasar. E, se se pasan, hai que poñer nomes sobre a mesa, datos e ir aos xuzgados, que é onde corresponde. E o vou a deixar aí, porque, desde logo, eu non son partidario da judicialización da política, pero creo que están actuando dunha maneira que vai máis alá do razonable. Nos parece ben facer o mesmo que ven facendo xa o Goberno municipal coa nosa alcaldesa a cabeza, que é reivindicar nin máis nin menos que o que lle corresponde a esta cidade.
Por iso presentamos unha emenda que di con claridade: o Pleno do Concello da Coruña insta ao Goberno do Estado a atender as demandas da Corporación da Coruña e a desbloquear os investimentos pendentes da cidade e a súa área metropolitana, a fin de incluílos xunto cos mecanismos precisos para a condonación da débeda da Autoridade Portuaria nos orzamentos xerais do Estado para o 2020. Si o que se perseguira fose algún tipo de acordo e non fose montar un circo, pois é evidente que se o que se busca é esta manifestación, difícil que haxa algún grupo político que non este de acordo con isto. Bastante difícil. Por lo tanto, a potestade de convocar o Pleno correspóndelle á presidencia e alcaldía desta corporación, como saben todos os seus membros. Ou senón, hai que ter as firmas necesarias para instar a convocatoria. É dicir, o grupo propoñente, que é o da Marea, pode mirar se ten as firmas suficientes para pedir a convocatoria ou non. Todo o demais é potestativo da alcaldía. A nos pareceunos ben, cando entraron os orzamentos da Xunta no Parlamento de Galicia, facer un pleno extraordinario. E nos parecerá ben facer un pleno ou todos os plenos que faga falta cando teñamos coñecemento, cando menos, dun anteproxecto de orzamentos. En calquera caso, o que teñen que saber é que teñen a liberdade, lóxicamente, de acordar co señor Prado, co señor Rodríguez, coa señora Gallego, todas as iniciativas que consideren coas asignaturas correspondentes no rexistro desta corporación. Agora ben, o sustancial e o importante é se nós defendemos o mismo señora alcaldesa. O importante é se defendemos o mesmo. E os socialistas coruñeses levamos defendendo o mesmo, goberne quen goberne, en España. Coa salvedade de que agardamos, lóxicamente, que este goberno atenda as demandas desta cidade, que, por certo, leva moito tempo esperando por elas. O señor Prado, ao millor, non sei se estuvo unha temporada noutro sitio, pero, desde logo, creo que fai uns cuantos anos que se están esperando por determinadas decisións que non chegaron. Polo tanto, unidade, ser capaces de defendelo todos conxuntamente e non buscar a escenificación pola escenificación, que a veces é o que dá a impresión que o que se buscan son escenificacións. Nós vamos estar sempre cos intereses das coruñesas e dos coruñeses. Señora alcaldesa, para iso está a nosa alcaldesa defendendo sempre os intereses da cidade. Moitas grazas, señor Laje. Existen dúas enmendas a esta moción. Señora García, hai unha emenda do BNG e unha emenda do Partido Socialista. Acepta a propoñente algunha das dúas? Non. Procedemos á votación. Votos a favor da emenda do Bloque Nacionalista Galego. Moitas grazas. Votos en contra. Moitas grazas. Queda rexeitada. Votos a favor da emenda do Partido Socialista. Moitas grazas. Votos en contra. Grazas. Abstencións. Grazas. Queda rexeitada a emenda. Votos a favor da moción. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Moitas grazas. Queda aprobada. Terceira moción da Marea Atlántica sobre os terreos de defensa na Maestranza Campo da Estrada, señor Varela. Grazas, señora Rei. Bueno, quería empezar esta defensa saudando a xente da Comisión Aberta en Defensa do Común, que nos acompañan hoxe no Pleno e que están facendo un gran traballo, non? A prol da defensa do público nesta cidade. E, bueno, comenzar tamén respondéndolle ao señor Fernández Prado, esta vai a ser a primeira, señor Fernández Prado, de que a Marea Atlántica, se de algo se pode enorgullecer, é de defender sempre os intereses da cidade, de poñelos sempre por diante. Eu non sei se vostedes poden decir o mesmo, pero, dende logo, nós si podemos. A súa abstención na moción sobre Isidro 1952 eu creo que é unha boa mostra desto, non?
E eu creo que isto é un bo preámbulo para defender esta moción. Bueno, sostivemos sempre, non só na maestranza, sino noutros moitos ámbitos que as administracións públicas non se deberían de comportar como empresas inmobiliarias. Temos moitos exemplos, por desgracia, nesta cidade. O antigo cárcere provincial, a Intermodal, non estes días, despois debatiremos sobre ela, os terreos portuarios, a Solana, e agora, efectivamente, a maestranza son exemplos claros desta práctica do Goberno do Estado. Bueno, estes días os medios de comunicación recollían a noticia da venda de 2 parcelas do campo da Estrada Maestranza a un grupo promotor por parte do Instituto de Vivenda, Infraestructuras e Equipamentos da Defensa. A vista desta noticia e de que parecía que se solicitara licencia, pedimos acceso ao expediente e, efectivamente, pudemos comprobar que no Concello xa constan as solicitudes de licenza de obra para 2 edificios, en 2 parcelas na Maestranza, un de 100 vivendas e outro de 56, ambos os 2 con 3 sotos de garaxe. Bueno, eu creo que é evidente que a construción destes edificios suporía un impacto gravísimo para a paisaxe e tamén para os xacementos arqueolóxicos que están registrados na zona. Bueno, no pasado mandato nos opuxemos claramente a esta operación, intentando negociar con Defensa a cesión dos terreos, negociación que non foi fructífera, e avanzando nas ferramentas de planeamento necesarias para intentar impedir que se puidese edificar nesta zona. Por un lado, solicitando á Dirección Xeral de Patrimonio en maio do ano pasado que ampliara o ámbito de protección das murallas, e por outro lado, arrancando con un borrador de modificación puntual do Plan Especial de Protección e Reforma Interior da Cidade Vella, un borrador cuxa copia teño aquí. Este é o documento que deixamos listo na Concellería, esta versión de abril do 2019, e que lle transmitín ao concelleiro responsable hoxe en día do urbanismo na cidade, pois que efectivamente había que rematar para poder levar a cabo esa modificación e que ese ámbito deixara de ser edificable. Bueno, para isto fixemos unha suspensión de licencias en outubro de 2018 que, desgraciadamente, rematou en outubro do 2019 sin que ese borrador se houvese levado a cabo. Bueno, 5 meses dende a toma de posesión, dende xuño hasta outubro, que houvesen sido suficientes para poder enviar ese borrador á Xunta de Galicia e que, por desgracia, non sucedeu. Bueno, por eso a emenda que presenta o PSOE creemos que chega tarde e non a vamos a aceptar. Entón, ao fío destas reflexións, o que xa remato, sí, estamos instando ao Goberno municipal a redactar un plan especial de protección debido á contestación da Xunta de Galicia que dice que esos restos xa teñen consideración de ben de interese cultural e instar, polo tanto, unha vez que se arranque con ese plan especial de protección, que sería obligatorio pola propia Lei de Patrimonio a súa redacción, instar ao Goberno municipal a suspender o procedemento de concesión de licenzas de edificación e demolición no ámbito do BIC das murallas da Maestranza. Moitas grazas, señor Varela. Por Ciudadanos, señora Martínez. Ciudadanos está sempre aberto a negociar, neste caso, por suposto, co Ministerio de Defensa e co INVIEZ para conseguir finalmente a cesión de bens de titularidade do Ministerio a cidade como son estes terreos da Maestranza, uns terreos perfectos para que os veciños, ademais, ali desfruten dun espazo aberto ao público. Debemos pelexar pola devolución gratuita destas parcelas. Non sería o primeiro caso, ademais, de devolución ao patrimonio das cidades e de outras institucións de edificios e milleiros de metros cadrados por parte do Ministerio de Defensa. Somos partidarios tamén de que se prorrogase a suspensión de licenzas un ano máis para que nese prazo de tempo se negociase co Ministerio de Defensa unha solución que podería pasar porque o Concello compre os terrenos de defensa ou en chegar a un convenio ou calquera outro tipo de acordo para que o Concello poida usar eses terreos con finalidade pública como para espazos verdes ou espazos deportivos. Construir nunha zona cunha alta concentración de edificación non é, desde logo, máis óptimo para o tipo de cidade sostible a que debemos e queremos ir.
Seguimos, pois, sendo partidarios de que se paralicen esas licencias solicitadas mentras se redacta ese plan especial de protección no ámbito das murallas da cidade e dos terreos da Maestranza. Somos tamén partidarios de pedirlle á Dirección Xeral de Patrimonio Cultural que confirme, tal e como asegura a Plataforma Defensa do Común, que segundo o artigo 88.1 da Lei do Patrimonio Cultural de Galicia, que os terreos das 3 parcelas en cuestión están dentro dese sistema defensivo, é dicir, dentro dos límites do BIC, para que teña esa consideración de ben de interese cultural por Ministerio da Lei. Sabemos o complicado que é negociar co Inviez, pero hai precedentes positivos noutras cidades de España, polo que creemos que hai que seguir pelexando para evitar que actúe como un verdadeiro especulador inmobiliario a conta dos coruñeses. Por suposto, imos votar a favor desta moción. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Quenda para o BNG, señora Beira. E antes de empezar, solicito a segunda tenente de alcaldesa, señora Neira, me sustitúa brevemente na presidencia do Pleno. Gracias. Adiante, señora Beira. Sí. Ben, pois desde o Bloque Nacionalista Galego, en primeiro lugar, queremos saudar a Comisión Aberta en Defensa do Común e agradecerlle o seu intenso activismo en defensa do patrimonio que é de todas, do patrimonio comunal. Por aí quería empezar. Efectivamente, as parcelas da Maestranza eran terreos comunais, eran terreos que xa pertencían á cidade da Coruña desde a súa fundación. Sempre, desde que xurdiu esta problemática da Maestranza, defendemos que estes terreos tiñan que devolvérselle á cidade de maneira gratuita, non sen reticencias por parte doutras organizacións políticas. A min faime graza a intervención do señor Varela, que di que sempre defenderon iso, cando neste salón de plenos dixeron que había un convenio asinado e que os convenios estaban para cumprilos. En todo caso, hai múltiples mocións que se aprobaron neste salón de plenos en defensa desa cesión gratuita e tamén en defensa do patrimonio que efectivamente está neses soares. A Lei de Patrimonio Cultural de Galiza, como ben dixo a señora Martínez, di que os sistemas defensivos, independentemente de como estean, no estado en que estean, incluso aqueles que están soterrados, son ben de interese cultural. Polo tanto, hai que desenvolver un plan de protección dese BIC e, polo tanto, a hora da concesión da licencia hai que pedir permiso primeiro á Dirección Xeral de Patrimonio Cultural para que informe sobre iso. Polo tanto, hai moito que facer antes de que o que pretende o Inviez, que é edificar nas parcelas da Maestranza, iso sexa unha realidade. Podemos, efectivamente, paralizar a operación especulativa do Estado, do Inviez, que ademais se fixo con nocturnidade e aleivosía, que ademais nos entendemos que é unha deslealdade por parte do Partido Socialista e ademais, a verdade é que chama moito a atención que un goberno que se dixo en funcións en reiteradas ocasións para non solucionar outros problemas, estando en funcións a Administración do Estado, sí que tivo a oportunidade de vender os terreos da Maestranza. Xa está ben de que o Estado venda por anacos a nosa cidade. Xa está ben. Os terreos do Estado teñen que contribuir ao desenvolvemento económico e social da nosa cidade, non a desenvolver a situación económica de uns poucos especuladores urbanísticos, porque ao final é para edificar edificios, para edificar vivendas que vai beneficiar a uns poucos. Polo tanto, xa está ben, eu creo que hai cousas que facer, que se pode efectivamente, poñer solucións políticas, poñer solucións desde as administracións. E nós, ademais, queremos recordar unha cuestión ao Partido Socialista. Na Comisión de Defensa do Congreso dos Deputados, o propio Partido Socialista defendeu efectivamente que non se vendesen esas parcelas e que se lle cedesen á cidade. A ver agora como explicamos esa venda das parcelas a unha promotora privada.
Hai cousas que facer, o Concello ten deberes para protexer ese ben de interese cultural que o é por Ministerio da Lei, como di a Lei de Patrimonio Cultural de Galiza, e, polo tanto, hai que traballar en que se cedan eses terreos, en que non se edifique, en, efectivamente, proceder a esa suspensión de licenzas e eu creo que, ademais, como sinalamos na nosa moción, hai que garantir en que isto se faga no menor tempo posível, por suposto, e tamén introducimos na nosa moción unha cuestión que quero puntualizar, se se me permite. No punto 6 da nosa emenda dicimos rexeitar calquera posibilidade de imputarlle ao Concello da Coruña as repercusións económicas que se puidesen derivar da anulación do proceso de venda das parcelas da maestranza. Falamos coa Marea Atlántica, a Marea Atlántica, se se permite, que o explique, prefiren que aí apareza que se puidesen derivar da non edificación nas parcelas da maestranza. Se é posible que quede así modificada a emenda, facilitaría o voto da Marea Atlántica e o noso voto á moción. Bien, gracias, señora Beira. Es el turno del Partido Popular. Señor Deus. Señor Varela, volvemos de nuevo a hablar de algo a lo que la Marea ya nos tiene acostumbrados. Y volvemos a utilizar temas sensibles para la opinión pública con el único objetivo de generar malestar y agitación social, contando el proceso que se ha seguido en estos terrenos de la maestranza de una forma, cuando menos, un poco alejada de la realidad. Otra cosa es que a usted y a nosotros el resultado nos hubiese gustado que fuese de otro modo, pero la realidad es tozuda y llegamos a este momento como consecuencia de una serie de decisiones que voy a enumerar. Como ya le dijimos en este mismo salón en otras ocasiones, en el año 1984 el Concello de A Coruña firma un convenio, siendo alcalde el señor Francisco Vázquez. Ese convenio que se consideró en aquel momento muy ventajoso, puesto que gracias a él la ciudad se realizaron muchas infraestructuras de las que hoy disfrutamos y que pertenecen a todos como públicas que son. Podemos citar entre ellas el Paseo Marítimo, el Monte de San Pedro, el Retorado, la Fundación Luis Xoane y de otras tantas, que durante el Gobierno del PP también se concretaron con otras cesiones gratuitas, como por ejemplo la Comandancia Militar, valorada en 13 millones de euros, o la Casa Consulado en Panaderas. Se calcula que en 35 años este concello recibió cerca de 400.000 metros cuadrados de suelo que en su día pertenecieron a Defensa. Les recuerdo que la edificabilidad de que disponen los terrenos de la maestranza no son una especulación ni una pesadilla urbanística en los términos en los que ustedes lo utilizan. Es simplemente el cumplimiento de un acuerdo al que se comprometió en su día el Concello de A Coruña y que debería comprometernos a todos, porque si no, de nada valdrá llegar a acuerdos si todo se puede romper unilateralmente. Así fue hasta ahora y en todos los planes urbanísticos desarrollados posteriores a 1984 se respetó este acuerdo. Y este acuerdo trajo muchos beneficios para la ciudad. Y si hay algo que cambiar o volver a acordar, solo puede hacerse si las dos partes firmantes del convenio están de acuerdo. Ustedes fueron un gobierno durante 4 años y, como está sobradamente demostrado, la negociación y la gestión no son dos cualidades de las que anden sobrados. Decretaron una suspensión de licencias que acabó en el día 31 de octubre de 2019 sin que se realizase absolutamente ningún avance. Eso sí, se empeoraron las relaciones con Defensa, que incluso recurre al Tribunal Superior de Justicia de Galicia y al final acaba en el Juzgado de lo Contencioso Administrativo, como preludio de lo que puede pasar. Y este no es el camino, porque Defensa ya le dijo al Concello que no contemplaba la cesión gratuita de los terrenos. Empeñarse en seguir por este camino es comenzar otro proceso judicial costoso y que acabará costándonos dinero a los coruñeses. ¿Nos gustaría que la ciudad contase con más terrenos de Defensa? Claro. ¿Nos gustaría que además fuesen gratis? También. La cuestión es que esa edificabilidad que se le dio a Defensa en estos terrenos no se le puede arrebatar por las bravas. ¿Cuál es la consecuencia de la inacción municipal, del postureo y de la nefasta gestión? Pues son las que estamos discutiendo en este momento. Defensa vende los terrenos a una empresa promotora que solicita la correspondiente licencia urbanística para la construcción de 2 edificios, en aplicación del planeamiento en vigor. Como ya reconoce el edil de urbanismo, toda decisión que se tome en estos momentos sobre estos terrenos debe contar con el beneplácito de la empresa, ya que de lo contrario el resto de acciones que se lleven a cabo podrían ser objeto de reclamación tanto al INVIED como al Concello. Si se modifica en estos momentos el planeamiento que afecta actualmente a estas parcelas, aun aludiendo a la protección del patrimonio histórico, no se podía impedir la reclamación por parte del actual propietario.
En este punto, además, cabe subrayar que en el proceso de las obras se debe garantizar un informe arqueológico, un control arqueológico, que, por supuesto, dentro de la normativa vigente, condicionaría las obras, pero con la diferencia de que aportaría seguridad jurídica. Consideramos que el Concello no puede arriesgarse a una reclamación en los juzgados y enfrentarse a una indemnización millonaria por incumplimiento del convenio firmado en el año 84. No queremos un nuevo Conde de Fenosa. No creemos que sea positivo para nuestra ciudad trasladar el mensaje de que el Concello da Coruña no cumple con sus obligaciones y que cambia las reglas del juego de una manera discrecional y a mitad del partido. Las licencias que se solicitan son actos reglados y se obtienen o se deniegan por aplicación del planeamiento en vigor. En materia de urbanismo, esta ciudad ya ha padecido lo suyo, señor Varela. Y por último, y por respeto a los coruñeses, debemos contarles la verdad, la realidad de las cosas, sin oportunos postureos políticos que de nada sirven para solucionar los problemas y que suelen tener un recorrido muy corto. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Deus. Quenda para o Grupo Socialista, señor Díaz Villoslada. Sí, grazas. Nunha situación hipotética, nos gustaría efectivamente que esas 3 parcelas da maestranza non houberan sido desafectadas polo Ministerio de Defensa e, polo tanto, non foran susceptibles, unha vez desafectadas, de que o INVIET fixera a subasta. Decir, desde o punto de vista dun relato xeral, poderíamos coincidir con esta formulación, que comenta tanto o Bloque Nacionalista Galego como Cidadáns, en este caso, pero extrañame máis a formulación que fai o señor Varela, o que pasa que pode ser que de facer tanto relato pois non esteamos na realidade. A veces o relato pode responder á realidade e a veces o relato pode responder a veces á ficción. E o que sí que non admitimos desde o Goberno municipal na parte expositiva é que se diga que o último episodio desta longa historia de pesadelos urbanísticos é a venda dos terreos do Ministerio de Defensa do Campo da Estrada a porta pechada, como tamén dixo algún outro grupo, e coa complicidade do Goberno municipal da Coruña. E por que non admitimos isto? Porque, como sabe ben, señor Varela, foron vostedes o 18 de xaneiro de 2018 quenes asinaron a acta de entrega ao Concello da Coruña das parcelas da maestranza. O saben perfectamente. Ese episodio o viviron e o protagonizaron vostedes precisamente. E para clarificar algunha cuestión adicional, é claro o artigo 55.2 da Lei de Patrimonio Cultural de Galicia e o propio PEPRI municipal o que establece xa o sistema de protección das murallas da cidade e determina as zonas de protección arqueolóxica das mesmas, e así como incorpora o trazado visible ou enterrado no plano de catalogación do documento. E tamén di o propio PEPRI, como perfectamente coñecerá, que se haxan restos arqueolóxicos durante as obras, poderán, evidentemente, realizarse as necesarias modificacións destas autorizacións por parte do propio Concello ou de autoridade en materia de patrimonio cultural. Nós estamos levando adiante a modificación puntual que vostedes non levaron adiante do PERI da maestranza de 1994 e do PEPRI de 2015 para abordar o conxunto de protección amurallado defensivo e recollido nos informes arqueolóxicos municipais. E esta aprobación inicial determinará nese momento, evidentemente, a calquera suspensión cautelar de licencia. Fan referencia á necesidade de normalización de fincas, a partir daquel acordo de 2018 que vostedes asinaron, señor Varela, pero esa normalización de fincas únicamente pode referirse á parcela C ou 3, ou a chamada pastilla que está ao carón da hípica e que nós imos protexer de forma máis intensa, evidentemente, para evitar a edificabilidade de calquera tipo na modificación do plan especial. Señor Varela, señores da Marea Atlántica, está claro, é dicir, non sei se está claro ou non, pero para nós e os feitos están documentados, foi o acordo que asinaron en xaneiro do 18 o que realmente convertiu estas 3 parcelas en solares, o que realmente permitiu que se subastaran e o que realmente permitiu esa edificabilidade conforme ao planeamento en vigor, converténdoos de facto a esas parcelas en solo urbano consolidado. As parcelas 1 e 2 ou A ou B non requiren normalización. Nós, en todo caso, e remato, no que podemos actuar
imos facer a maior protección posible. O que non queremos é asumir posibles riscos de responsabilidades patrimoniais, as que tanto denuncian habitualmente, que nos teñan que levar, no seu caso, a exixir as correspondentes accións de regreso. E esta é a situación na que estamos a traballar. Gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Rematado o debate, pregunto ao proponente. Hai dúas enmendas, unha do BNG e unha do Partido Socialista. Acepta algunha, señor Varela? Sí, bueno, a señora Beira comentou mentres estaba ausente, non sei se quere repetilo agora que está a alcaldesa a cuestión. Sí, que a nosa emenda queremos que se aprobe e a Marea Atlántica pon pegas por unha frase, simplemente queríamos sustituir unha das frases do último punto, que sería, en vez de as repercusións económicas que se puidesen derivar da anulación do proceso de venda das parcelas da maestranza, porque se puidesen derivar da non edificación nas parcelas da maestranza. Sí, non, é que hai que presentar por escrito, me está dicindo o señor secretario. Señor secretario. O sea, hai que saber o texto que se vai votar, e debería estar formalizado por escrito, polo menos para que podamos saber o que se está votando debidamente. Non cambio unha frase, pero decir, que quede constancia clara do que se vai someter a votación. É dicir, ou se suspende brevemente, se incorpora o texto deso, ou se acepta a emenda tal como foi formulada documentalmente. Podemos facer un receso de un minuto, sí, para redactar isto. Xa está feito, xa está redactado. Eu paso agora ao secretario. Ben, un minuto de receso mentras o proponente redacta a emenda. Perdón, xa. Un segundo. Aquí tengo tres. Sí. Sí, da non edificación ou da imposibilidade, ou poñas da imposibilidade de edificar nas parcelas da maestra. Xao, pecha o micro. Ben, reanudamos o pleno. Señora Beira, ten a palabra para ler o texto definitivo da emenda que se vai someter a votación. Sí, adiante os concelleiros e concelleira. Sí, como dicía nese punto 6 da emenda, queda finalmente rexeitar calquera posibilidade de imputarlle ao Concello da Coruña repercusións económicas que se puidesen derivar da imposibilidade de edificar nas parcelas da maestranza. Disculpen, ademais... Non pasa nada. Señor Varela, aceptan entón así a emenda? Sí, aceptamos. Ben, pois queda sobre a mesa a emenda de sustitución do Partido Socialista e a moción. Así que votos a favor da emenda do Partido Socialista. Moitas grazas. Votos en contra? Moitas grazas. Abstencións? Grazas. Queda rexeitada a emenda.
Votos a favor da moción. 2, 4, 6, 7. Votos en contra. Abstencións. Moitas gracias. 7 a favor, 9 en contra, 9 abstencións. Queda rexeitada. Adiante, señora Cameán. Facemos, se lles parece, as dúas mocións que restan do Partido Popular antes de... Non, un momento. 9 en contra, non, eran 7 en contra. Eran 7 a favor. No, Silvia non está. Un momento, eran 1, 2, 3, 4, 5, 6 a favor. 7 a favor, 7 en contra e 9 abstencións. Pois hai que repetir. Claro, pero é que teñen que saír os que non estaban na votación. A ver, perdón. Un momento, silencio, un momento. Cando se iniciou a votación da moción, xa saben que se vota cos presentes no salón de plenos. Nese momento estaba na porta, pero non estaba presente na votación a señora Cameán porque non entrara no momento da votación e non estaban a señora Cendán, o señor Rodríguez e o señor Coira. É dicir, faltaban 4. Os votos a favor foron 4 da Marea, 2 do Bloque e 1 de Ciudadanos, 7. Os votos en contra foron 6 do Partido Popular. 7, que Roberto estaba. 7. Sí, Roberto sí que estaba. E abstencións foron 9 do Partido Socialista. Ben. 8. Vale, 7, 8. Ben, se ten que repetir a votación. Con los que debían haberla repetido en el momento. Si se puede producir, decir la alcaldía por voto de calidad. Ben, pois teñen que... a ver, dígame, señor Rodríguez. Eu entendo, coñezo o reglamento, pero neste caso se trataba non dunha saída voluntaria por parte dos distintos membros da corporación, sino dun receso previamente autorizado, co cal, a noso entender, é dicir, unha vez que está autorizado un receso, para proceder á votación, entendo que o lógico sería esperar a que todos voltásemos do receso. Pero, bueno, o deixo ao criterio, evidentemente, da presidencia do Pleno. Insisto, porque non é unha cuestión dunha saída puntual, senón de que había un parón autorizado. Por lo tanto, pois, para volver a reanudar o pleno, entendemos que o lógico sería ter esperado a que todos os membros da corporación estivéramos presentes. Pero, bueno, é a proposta que facemos. Vamos a ver, el criterio de secretaría es que una vez que se produce la votación no puede interrumpirse, en principio, con lo cual los que estaban fuera no podrían entrar, ¿vale? ¿Qué sucede? Se efectúa el cómputo de la votación y se detecta que hay un empate. ¿Correcto? Bueno, entonces, en principio, si se hubiese detectado en el momento, se repetiría la votación con las personas presentes en ese momento con el resultado que proceda. Alguien puede cambiar de voto y si no resuelve la alcaldía con voto de calidad se mantiene el empate. Lo que no es procedente es que quienes no estaban en ese momento votando sean quienes rompan el empate, en mi opinión. Ben, pois, seguindo o criterio de secretaría, pido disculpas porque foi despiste meu totalmente o cómputo dos votos. Vamos a proceder a repetir a votación coas persoas que estaban presentes no salón de plenos ao inicio da mesma. Polo tanto, non lles vou pedir que se vayan, pero sí que se absteñan de votar nesta moción. Así que volvemos a repetir esta votación. Votos a favor. 7. Votos en contra. 7. Abstencións. 8. Se produce empate y tiene que resolver la alcaldía con voto de calidad.
Ben, pois como así, eu, para que sirva pois un pouco de precedente neste caso, tendo en conta que é unha moción presentada e acordada unha enmenda, o meu voto será favorable a que prospere a mesma. Ben, moción do Partido Popular sobre a estación intermodal. Moción do Partido Popular sobre a estación intermodal. Buenos días de nuevo. Traemos a pleno una moción sobre la estación intermodal, teniendo en cuenta que la movilidad es uno de los aspectos o de los problemas más importantes para los ciudadanos y que la mejora en todo lo que es el transporte público y en especial la intermodalidad es un aspecto clave. Decía, traemos esta moción para trasladar el apoyo de este grupo y del partido que lo sustenta a este Gobierno municipal en la demanda de todas las infraestructuras, pero está en primer lugar, y para reforzar, con el objetivo de reforzarle en la negociación con Adif, que entendemos que no está respondiendo adecuadamente a la ciudad. De la enmienda de la Marea no haré ni siquiera valoración, pues porque, intentando echar las culpas a la Xunta de un retraso, yo creo que lo único que demuestra, señor Varela, es la mala conciencia que tienen con este tema. Toda la ciudadanía sabe, igual que nosotros, que si no están obras como el resto de las principales ciudades gallegas es por culpa de los retrasos del Gobierno municipal anterior de la Marea. Pero vayamos a lo que decía, de centrarme en las demandas y el posicionamiento de Adif. Creemos que es un momento oportuno, señores del Gobierno municipal, para cerrar un acuerdo global con Adif. Un acuerdo en el que no solo se incluya la intermodal, sino también las afecciones ferroviarias en Pocomaco, en La Grela, pero sobre todo, el acceso ferroviario al puerto exterior de La Coruña, al puerto exterior de Langosteira. Hay un protocolo firmado que compromete a Adif y creemos que tiene que cumplirse y hay que exigírselo también. No solo es pedir edificabilidad, sino pedirle compromisos e inversiones en la ciudad. Y repaso un poco cuál es la posición de Adif en La Coruña. Son y van a tener derecho al 40% del aprovechamiento edificatorio en San Diego, en el puerto. El 40% del suelo es de Adif. Y ahora no quiere hacer el tren al puerto exterior. Nos demandó al Ayuntamiento socialista de hace unos años pidiendo edificabilidad en el ofimático y es verdad, yo le reconocí a la señora Barcón en aquellos momentos que estaba mal la sentencia del Supremo porque aplicaba la ley de La Rioja, se lo reconocía siempre, pero nos obligó a darle edificabilidad en el ofimático sin tener ningún derecho y sin ninguna razón para tenerlo, Adif. Y ahora nos pide mayor edificabilidad para una inversión menor en la estación intermodal. Creemos, es decir, pedir edificabilidad 40% del puerto y San Diego, pedir el ofimático, pedir en la intermodal, pero algo a cambio a la ciudad. Hay que hacer ese acceso al puerto exterior, que estaba firmado ese protocolo con el compromiso y haciéndose responsables, y hay que hacer la intermodal ya. ¿Qué queremos con esta moción? Pues intentamos, y por eso aceptaremos la moción del Partido Socialista, estamos dispuestos a aceptar la moción del Partido Socialista, la enmienda, perdón, porque queremos llegar a este consenso, queremos reforzar la posición del Gobierno municipal contra una administración que no está siendo justa con la ciudad de La Coruña, que le ha dado mucho y que estamos recibiendo a cambio pues un trato, creemos que poco justo. Creemos, sinceramente, que se merece esta moción el apoyo unánime de todos los grupos y así lo esperamos, porque el AVE, aunque con estas nuevas fechas de Ábalos sean el 22, como no apuremos con modificación puntual, tampoco llegaremos a que esté en la estación ni en el 22, como nos está retrasando el Gobierno central el tema. En cualquier caso, creemos que hay que exigirle a Adif, que Adif tiene compromisos con esta ciudad que tiene que cumplir, especialmente el tren al puerto exterior,
tiene el apoyo de este grupo y lo va a seguir teniendo en las negociaciones con Adif, y en lo que necesite la Xunta va a ir haciendo su trabajo y espera además aprobar a través de la Ley 3 de medidas urgentes, de proyectos urgentes, esa estación intermodal para un proyecto, señor Varela, que ya está aprobado y que falta acabar la parte de ejecución. Muchas gracias, señor Fernández Prado. Por Ciudadanos, señora Martínez. Desde este grupo municipal non queremos perder tempo en repetir unha e outra vez a lista de erros cometidos por uns e por outros. A estas alturas todos sabemos que houve moitos atrancos, que mesmo nos fixeron perder fondos europeos, pero lamentarse unha e outra vez no acontecido e seguir botando culpas non nos vai levar a bo porto, non nos vai ter facer que teñamos máis axiña rematada a estación intermodal tan necesaria e tan vital para esta cidade. Coñecíamos hai uns días tamén un informe do Tribunal de Contas no que responsabiliza da suspensión as 3 administracións implicadas o Estado a través de Adif, a Xunta e o Concello por non actuar de xeito coordinado durante as fases dos proxectos básico e constructivo da infraestructura. O Tribunal reprocha tamén que non se teña pechado un convenio entre os gobernos que interveñen no desenvolvemento da intermodal, acordo aínda pendente e condicionado agora polas solicitudes de Adif que colleron por sorpresa tanto a Xunta, ao Concello e a todos os demais. E cando semellaba que por fin as administracións local e autonómicas están de acordo agora, pois eso, que pon a trancos e o Adif, entidade dependente do Ministerio de Transportes, ministerio que, por outra banda, como xa dixemos, ten tan pouco respeto por esta cidade. Aínda así, di Adif que as súas demandas non van retrasar máis a licitación das obras, pero o certo é que desde este Concello, unha vez máis, pregamos que se poña en marcha a maquinaria para exixir que se nos faga caso, que se nos teña presentes e desta volta que se asine sen máis demora o convenio marco específico xa acordado entre a Xunta, Concello e Adif. E, en consecuencia, exixir unha vez máis que se liciten canto antes esas obras, non que se anuncie a licitación e logo non se faga, que se fagan dunha vez por todas. O señor Ábalos dicía hai uns días na Coruña que o AVE chegaría a Coruña no 2021 e, sen embargo, Adif di que non vai ter terminada a intermodal para esa data. Isto verifica que alguén non está dicindo a verdade. A estas alturas do ano os traballos xa deberían de estar empezados. Así que, por suposto, imos votar a favor desta moción. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Sí, pois desde o Grupo Municipal do BNG imos apoiar a emenda da Marea Atlántica porque nela figura unha preocupación que temos desde o Bloque Nacionalista Galego que non é menor e da que se nos deu conta na última Comisión de Urbanismo, é que o Adif o que quere realmente é aumentar a edificabilidade e aumentar os usos terciarios na estación intermodal. E a nós parécenos, primeiro, que é un modelo absolutamente errado e fracasado na nosa cidade, como podemos comprobar todas e todos. Primeiro, nas estacións xa vemos como van os usos terciarios, é dicir, que cada vez teñen menos éxito eses usos. En segundo lugar, a cidade xa ten abondas superficies comerciais como para que, aínda por riba, sexa unha administración estatal quen promova que existan máis metros cadrados de uso terciario nesa estación. Parécenos, ademais, que é unha auténtica tomadura de pelo estas novas exixencias do Adif. Parece que a Coruña ten un problema, non sei, como se fose unha praga bíblica ou un problema de nacemento xa directamente porque é a cidade na que máis pegas está poñendo para levantar a intermodal. A verdade é que estamos xa un pouco fartas desta situación, non? Creemos que efectivamente a intermodal é unha infraestructura que hai que levar a cabo, que hai que darlle un pulo, o que pasa que non pode ser a calquera prezo, nin moito menos pasando por unha volta a un convenio co que nos somos moi críticas e moi autocríticas e que creemos que, desde logo, a esta altura da historia, a 2020, non ten absolutamente ningún sentido. Nós o que pregamos é que o Adif actúe como unha administración pública, actúe en base ao interese público e non en base a, outra vez,
como estábamos falando no caso do Ministerio de Defensa, pois coa mentalidade dunha inmobiliaria, coa mentalidade especulativa e únicamente economicista e non, como digo, dun servizo público que é o que precisamos as coruñesas e os coruñeses para o noso desenvolvemento. Nada máis. Grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señor Varela. Moitas gracias. Bueno, esta moción, señor Fernández Prado, creo que unha mostra máis das moitas que vivimos na cuestión da intermodal, do cinismo, que ten o seu partido, que ademais utiliza a Xunta de Galicia como se fora unha ferramenta de partido, e tamén, bueno, teño que decirlle que recolle erros graves que agora detallarei, polo tanto, nos termos nos que está redactado, dende logo, non vai a contar co noso apoio. Hai, ademais, outro tema que nos preocupa moito, e por eso fixemos a emenda que fixemos, e, efectivamente, como decía a señora Beira, coincidimos con ela, a posibilidade de que se xenere nova edificabilidade lucrativa na estación, edificabilidade lucrativa que non estaba negociada con Adif no proceso de negociación destes últimos 4 anos. E hai que remontarse, efectivamente, ao 2015, a primeira xuntanza que temos coa ministra daquel momento, a señora Ana Pastor, do seu partido, na que foi ela a que propuxo un cambio radical de plantexamento, efectivamente, con a nosa posición favorable, entendíamos que era razonable, da estación que estaba prevista, esa estación de 160 millóns de euros que emana dese convenio do 2009 e que era unha obra absolutamente inadecuada para o momento que vivíamos. Era necesario, efectivamente, unha estación máis razonable e adaptada á situación socioeconómica actual. E unha das cuestións que menos nos gustaba desa proposta era, efectivamente, que a estación, ademais de ser unha estación, era un centro comercial, con 45.000 metros cuadrados de uso terciario, hoteleiro e comercial. Bueno, nos parecía, e a ministra tamén, que era absolutamente inadecuado. E por eso acordamos empezar, de alguma maneira, de cero, eliminar toda edificabilidade lucrativa, tanto a de terciario como a de residencial, porque, vencellada a operación, había varias bolsas de suelo residencial, reducindo gastos de urbanización. Eso tamén é un tema importante. Nos reducimos a previsión de gastos de urbanización do entorno e, polo tanto, podíamos eliminar toda esa edificabilidade lucrativa e residencial. E nós o que fixemos, señor Fernández Prado, en todo este proceso foi sempre defender os intereses municipais, intentando conseguir o mellor proxecto posible, e por eso lle digo das inconcrecións. O proxecto da Xunta de Galicia, da estación de autobuses, era absolutamente incompatible, e hai informes do Adif que o demostran, coa estación de trenes. E nós o que fixemos foi intentar mellorar, coordinando as tres administracións, ese proxecto. E, ademais, reducindo os gastos que se lle intentaban imputar ao Concello durante todo o proceso. Nas primeiras negociacións coa Adif se pretendía que o Concello pagara 22 millóns de euros entre o aparcamento, as distintas obras vencelladas, non? E, polo tanto, nós non podemos aceptar que o Adif se comporte como unha inmobiliaria e, por eso, propuxemos esa emenda de sustitución na que introducíamos a posibilidade de que quede claro que non se permitirán novos usos lucrativos dos que xa tiñamos acordado de alguma maneira co Adif. Si é desa maneira, votaremos a favor. De outra maneira, votaremos en contra. Grazas, señor Varela. Polo Grupo Socialista, señor Díaz Villoslada. Sí, señora alcaldesa. Solo unha cuestión preliminar, señor Fernández Prado. Falaban vostedes de 20 meses de espera de decisións de Madrid. Podemos falar de 20 meses de espera ou de 7 anos de goberno do Partido Popular en Madrid ou de 10 anos do goberno Feijóo en Galicia. Quero dicir, acumulamos na cidade moitos anos de débedas. Este goberno ten claro que goberne quen goberne, tanto en Santiago como en Madrid, o prioritario son os intereses da cidade e por eso pularemos dunha forma clara, insisto, goberne quen goberne e sexa o ente instrumental que sexa, da Administración, en este caso do Estado. Porque é certo que levamos demasiados anos sin poñer en marcha precisamente a estación intermodal da Coruña, porque, de feito, por rifirrafes permanentes entre administracións, entre Partido Popular na Xunta, entre Goberno Municipal da Marea,
A Coruña vai no vagón de cola das estacións intermodais de todas as cidades de Galicia. E nós, desde o inicio deste goberno municipal, desde o minuto 1, nos puximos en marcha para tratar de coordinar todas as actuacións necesarias para impulsar a estación intermodal, aceptando a formulación de accesos que o goberno municipal anterior establecera e aceptando, evidentemente, encaixando as líneas de proxecto por parte da Xunta de Galicia en relación coa implantación de autobuses en San Cristóbal. Levamos varios meses traballando intensamente nesta liña e tiven, evidentemente, ocasión de explicar, eu creo que con maior claridade, a cronoloxía do sucedido nestes meses na pasada Comisión Extraordinaria de Urbanismo que convoquei para o 29 de xaneiro. E aí describín, eu creo, que con claridade para todos os grupos municipais, como foron os traballos destes meses por parte do Goberno municipal e expliquei os aspectos que, un pouco, a última hora, todo hai que dicilo, e o teño comunicado tamén de forma máis pública, como a DIF introduce dous aspectos, un aspecto máis formal derivados, primeiro, de cambios do Ministerio, de aspectos procedimentais da lei do sector ferroviario, e logo, efectivamente, introduce a necessidade de incorporar máis edificabilidade non lucrativa, pero para usos vencellados ao servicio ferroviario, non para usos de carácter residencial. Eu creo que, neste sentido, e o teño dito, e insisto, e reiterareino, nos tería gustado que a DIF nos trasladara estas peticións meses antes, senón anos antes. Pero a nós, a este Goberno municipal, meses antes, porque poderemos ter estudiado urbanísticamente estas cuestións. En todo caso, nós esta semana estamos rematando de estudiar estas peticións de ADIF, a Xunta de Galicia supoño que tamén estará rematando. Insisto que a ADIF non está a formular usos de carácter residencial, usos de carácter inmobiliario, senón usos derivados da lei do sector ferroviario, non aqueles 45.000 metros cuadrados que estaban inicialmente previstos, por suposto, e en ese sentido trataremos de encaixar as necesidades de usos ferroviarios ou vinculados aos usos ferroviarios que a Estación Intermodal da Coruña pode necesitar para un bo funcionamento tanto dos servicios ferroviarios coa incorporación de alta velocidade como para a Xunta de Galicia por parte dos servicios da estación de autobuses. E, por suposto, insistimos e insistiremos, evidentemente, en que o Goberno Central licite tamén o proxecto da remodelación da estación do ferrocarril. E, en ese sentido, nós podemos decir que apoiamos a emenda que presenta o Partido Popular, o que pasa que incorporamos... E remato, señora alcaldesa, incorporamos ese compromiso non só o Goberno de Estado, sino a Xunta de Galicia e o propio Goberno municipal, que somos os que temos que chegar a un acordo sobre ese convenio. Rematado este acordo, que confío en que sexa no máis breve prazo posible, necesitamos, evidentemente, esa licitación e que a Xunta remate o proxecto constructivo da estación de autobuses e levemos adiante, por fin, este proxecto de estación intermodal que, insisto, vai no vagón de cola. Máis nada, gracias. Grazas, señor Díaz Villoslada. Pregúntolle ao propoñente a emenda de adición da Marea Atlántica se acepta. Marea Atlántica non. Non, a do Partido Socialista. Sí. Ben, pois procedemos en primeiro lugar á votación da emenda da Marea Atlántica. Votos a favor da mesma. 7. Votos en contra. Abstencións. Ben, queda rexeitada a emenda. Pasamos a votar a moción. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Grazas. Queda aprobada a moción. Ben, xa a última. Moción relativa ás entidades sociais. Grupo Popular, señora Gutiérrez. Sí, adiante. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, en primer lugar, buenas tardes a todos los miembros de la corporación y a todas las personas que nos siguen en las redes. La historia de la organización Padres Rubinos es uno de los ejemplos de generosidad y solidaridad que ha habido en esta ciudad. Esta entidad, que es centenaria, lleva más de 100 años ayudando a personas en riesgo de exclusión y personas sin hogar.
Como todos sabemos, durante muchos años prestaron su asistencia en Lavañou, hasta que un buen día la Fundación Amancio Ortega decide colaborar con la institución y financiar la construcción de un nuevo inmueble para poder ampliar sus actividades. De este modo, en septiembre de 2014 se inaugura la nueva sede, que permite ampliar las plazas para todas las actividades de la entidad. Simultáneamente, en el antiguo edificio cesa su actividad y queda vacío. En este momento, y estamos hablando del mandato del PP, se plantea la posibilidad de habilitar el inmueble como sede para otras entidades sociales de la ciudad. La institución social propietaria se muestra receptiva a permitir la recuperación del antiguo edificio, con el objeto de conservar un uso similar al que tradicionalmente se le había dado. El alcalde en este mandato, Carlos Negreira, garantizó antes de la apertura de la nueva sede, que la antigua instalación conservaría su calificación como equipamiento comunitario y no sería derribada para dar paso a un proyecto de otro tipo. Por este motivo se avanza con algunas propuestas con entidades como APEN, con el objeto de hacer una residencia para personas con enfermedad mental, o con FEGEREC. Posteriormente, y con el cambio de ejecutivo a comienzos del 16, se mantuvo esta misma idea y los técnicos municipales visitaron las instalaciones para estudiar sus condiciones y prever qué obras serían necesarias para convertirlas en una sede compartida para otras entidades sociales locales. Tanto es así que se comunicó a algunas de ellas, hasta 10, como por ejemplo a Sotrame o a Daceco, la posibilidad de resolver sus demandas sobre la necesidad de disponer de nuevas sedes y ajustar a sus necesidades no solo actuales, sino futuras, para poder optimizar los recursos. La historia seguía siendo ilusionante, como la de muchas entidades que gracias al tesón de muchas personas sacan adelante sus proyectos, pese a que muchas veces la Administración no colabora demasiado por su lentitud. Aunque en el caso de lo que estamos hablando, más que lentitud diríamos parálisis, porque en los últimos 4 años prácticamente no se movió un dedo para progresar en este proyecto, ni se destinó partida presupuestaria específica para tal fin. Solo se ha infrautilizado este espacio como centro de recogida para ropa usada y 10 habitaciones que gestiona Boa Noite como albergue para personas sin recursos. Las entidades, obviamente, realizan servicios de valor incalculable para esta ciudad. Los centros actuales están al 100% de su ocupación. Sin embargo, esta falta de espacio no debió parecer suficiente a la marea para ir un paso más allá y avanzar en la remodelación y adaptación de estas instalaciones para poner en marcha nuevos servicios. Ahora llegamos al momento actual. ¿Cuáles son las previsiones del actual Gobierno? Por el momento lo desconocemos. Nos consta que las entidades siguen con su demanda, obviamente corregida y aumentada porque han pasado 4 años desde el 16, y nadie parece conceder atención a estas urgencias. No deja de ser curioso, ya que es de una de las pocas veces que el punto de partida para un proyecto de esta envergadura está resuelto. El edificio sigue disponible. El Patronato de Padre Rubino reitera su disposición a favorecer la reutilización de la antigua sede, aunque admite que las instalaciones necesitan una importante obra. Por el momento, en el presupuesto del 20, tampoco somos capaces de identificar ninguna partida presupuestaria destinada a este proyecto. De ahí que lo incluyésemos en nuestras alegaciones. Consideramos, pues, necesario reunir a las entidades en una mesa de diálogo, escuchar sus requisitos, conocer sus limitaciones, analizar el potencial de cada una de ellas y estudiar cómo optimizar los recursos físicos y profesionales, pero sobre todo avanzar en un proyecto que hará más grande el compromiso que este ayuntamiento debería tener con las personas más vulnerables. Por todo ello, solicitamos se aborde seriamente la posibilidad de llevar adelante el proyecto y se acuerde en un plazo razonable la restauración del edificio y la ubicación permanente de entidades sociales para su mejor servicio a los que lo necesitan. Creemos importante aprovechar la oportunidad de ese suelo disponible y para ello creemos que es importante pasar de la palabra a los hechos. Gracias. Muchas gracias, señora Gutiérrez. Señora Martínez, Ciudadana. A forza que ten o movemento asociativo do terceiro sector social é indudable. Forman parte dunha sociedade plural e diversa, pero non se os atende todo o ben que se debería. E refírome, por exemplo, a que son moitas as que teñen problemas para atopar un local ou mesmo problemas de espazo nas que ocupan. Non hai moito, a través dunha pregunta escrita, soubemos que non existe neste Concello un censo de locais baleiros dispoñibles para que poidan ser ocupados por entidades sociais. Por iso parecenos tan importante o primeiro acordo desta moción
é imprescindible unha diagnose real da necesidade dos locais. A pregunta estaba motivada pola falta de espacio que sufría a Daceco e que a espera de que o seu novo edificio sexa unha realidade que, ainda que unha magnífica nova tardará algúns anos, tiveron que irse a Culleredo para ocupar un local ao que teñen que facer fronte ao alquiler e a obra que tiveron que acometer. Se queres algo ben feito, tes que facelo por ti mesmo, nos dicían en Adaceco. É un dos moitos exemplos que podemos atopar nesta cidade. E isto non debería ser así. O Concello debería poñer todo da súa parte para favorecer ao tecido das entidades do terceiro sector social que tanto traballo sacan adiante. Desde Ciudadanos recoñecemos como esencial o papel do movimento asociativo na nosa cidade, elemento esencial no proceso de construción dunha sociedade máis participativa e máis democrática, así como factor esencial para o noso progreso social. E xa que é unha demanda constante por parte do tecido asociacionista desta cidade dispoñer de locais para poder levar a cabo o dereito fundamental de reunión e o desenvolvemento de maneira digna das súas diversas actividades propias de cada unha das entidades ou asociacións, creemos que é necesario tirar das opcións dispoñibles e asequibles, como é o caso do antigo edificio de Padre Rubinos. Hai uns días, lendo o libro do xornalista Fernando Molezún, Padre Rubinos 2008-2019, la transformación de un referente social, que dicía que cando se trasladou definitivamente a actividade de Padre Rubinos ás instalacións da Ronda de Outeiro, volveron as dúbidas sobre o destino que se lle daría ao inmoble de Labañou. Solo se tenía clara una cosa, conta Molezún, que parecía unha condición del todo innegociable y que hasta el momento ha perdurado. Las instalaciones tendrían un uso destinado a fines sociales, bien fuera de manera directa, haciendo Padre Rubinos uso de las mismas, o indirecta, cediendo el uso a outras entidades mediante acuerdos. O que sigue tendo claro o seu presidente, Eduardo Aceña, é que a parcela non se traspasaría para a utilización de empresas privadas, sempre sería para entidades que colaboren na situación social da Coruña. A disposición é máis que evidente, a falta de espazo é unha demanda real e a implicación do Concello é necesaria. Por iso imos votar a favor desta moción. Moitas grazas. Moitas grazas. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Sí, a ver, varias puntualizacións a respecto desta moción, non? Parece que a entidade de Padre Rubinos construiu o complexo onde está hoxe en día situada na Rolda de Outeiro con San Pedro lindada con San Pedro de Visma da nada, cando iso non é así e cando foi o Concello da Coruña quen asinou a cesión mediante a fórmula de concesión de maneira gratuita nun terreo de titularidade pública, de titularidade municipal, por 75 anos a esa entidade, ese terreo onde está situada hoxe en día. Polo tanto, non o construíron da nada, senón que foi o propio Concello da Coruña quen lle cedeu eses terreos durante 75 anos. Efectivamente, construíse e inaugúrase durante a época do Partido Popular e o Partido Popular, sinceramente, logo desas manifestacións do señor Negreira non leva a cabo ningunha das cuestións que manifestaba naquel momento de converter a antiga sede nunha sede para entidades sociais. Non o executa e a nós non nos deixa de chamar a atención que se traía hoxe en día aquí esta proposta. Vinda, ademais, do Partido Popular, cando o Partido Popular bastante perto desa contorna, está agora mesmo a piques de empezar a construción, creo que a construción ou anda coa licitación do chamado Espazo Amizar no antigo edificio de Sanidade na Rolda de Nelle, cando ese espazo, ademais, estaba tamén destinado ou teóricamente está destinado a albergar tamén entidades sociais. Un edificio, por certo, este sí público. O edificio onde estaba situada anteriormente Padre Rubinos non é público. E a min preséntame dúbidas, e o BNG preséntanos dúbidas o feito de que se propoña que se faga un proxecto e unha remodelación nun inmóvel que non é público, que é dunha entidade privada. Habendo, como digo, outros inmóveis que sí son públicos, como este da sede de Sanidade na Rolda de Nelle, ou como outros
inmóveis, como pode ser o do García Sabel, o inmóvil García Sabel, que nós propuxemos en reiteradas ocasións neste salón de plenos que se reformase para albergar entidades sociais tamén. Polo tanto, hai inmóveis municipais e si hai unha listaxe de locais municipais que están en desuso e que necesitan, por certo, que se obre neles e que se habilite para poder cedelos, habendo, como digo, locais que xa son municipais, eu creo que esa é a vía, ir polo patrimonio municipal, ir por aqueles locais que xa se poden rehabilitar porque xa son de titularidade municipal e, polo tanto, non hai que negociar con ninguén a súa cesión e que, polo tanto, se reformen para así, niso así coincidimos, darlle resposta á necesidade que teñen moitas entidades sociais de albergar ou de ter un espazo onde poder albergar a súa sede e facer a súa actividade. Nada máis. Grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señora Cameán. Sí, moitísimas grazas. Pois ben, aceptando o grupo propoñente desta moción que se inclúa algo que para nós será absolutamente relevante, que garantir a xestión pública e, ademais, que fose o propio goberno quen tivese un pouco campo aberto para ver cales eran as xestións oportunas neste sentido, pois adiantamos que o noso sentido de voto vai a ser favorable. Ben, durante o anterior mandato é certo que se levaron a cabo diversas xestións de cara a poñer a disposición das entidades sociais estas antiguas instalacións de Padre Rubinos que actualmente están infrautilizadas, están utilizadas pola Asociación Boa Noite e están utilizadas tamén por outras entidades, pero a gran maioría do equipamento está sen utilizar porque, fundamentalmente, o estado da infraestructura é malo. Dende logo, sabemos que precisa de diversas actuacións e, por iso, por este motivo, tamén no anterior mandato, o que fixemos foi redactar e concluir un proxecto de reforma. Un proxecto de reforma que compre valorar se é oportuno continuar ou non, pero que, dende logo, efectivamente, pode dar saída ás necesidades das entidades sociais da nosa cidade. E é evidente que estas entidades sociais, e eu aquí quero subliñar todas, non unha, non as grandes, non as pequenas, senón todas, absolutamente todas, realizan un labor fundamental. E en moitas ocasións son estas entidades as que rematan chegando aló onde é a propia administración que non está dando unha resposta. Polo tanto, nos apoiamos, por suposto, que se recoñeza o labor destas entidades, apoiamos que se facilite a súa actividade poñendo a disposición os espazos públicos, ben nos centros cívicos, como xa se fixo con Feguerec, no Centro Cívico de San Diego, para que tamén poidan ter a posibilidade de facer traballo comunitario no contexto do barrio, no contexto desa proximidade, ou como tamén se fixo con outras entidades como a Asociación de Dereito a Morrer Dignamente no Centro Cívico da cidade Bella. Ou ben, como está sinalando neste momento, sinalou a compañera Beira a través desos locais municipais que ten o Concello. Por último, queremos resaltar e expresar a necesidade de convocar o Consello Local de Inclusión Social. Faise mención nesta moción a necesidade dese diálogo permanente coas entidades sociais. Nos compartimos que efectivamente ese diálogo se ten que dar. Creemos que hai un órgano que se creou no anterior mandato que é o instrumento tamén para que sexa fructífero ese diálogo e creemos que é necesario que se convoque este Consello para permitir esa participación, para permitir o traballo en rede, para tamén que haxa unha cooperación e, dende logo, porque estamos convencidas de que todas estamos traballando na mesma dirección que mellorar a vida das persoas. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señora Cameán. Polo Grupo Socialista, señora Neira. Disculpe, señora alcaldesa, que me cogió despistada en este momento. Bueno, nosotros vamos a votar a favor de esta moción. Tiene, no obstante, una serie de puntualizaciones desde mi punto de vista a las intervenciones que se han hecho tanto por parte del Partido Popular como por parte de Marea Atlántica. Voy a comenzar con el final de lo que comentaba la señora Cameán en relación a los consellos, porque también es cierto que mi intervención acerca de la sanidad pública se me olvidó y así hablo de los dos, tanto del Consello de Inclusión Social como el Consello
Ministerio de Sanidad, que ya le informo, lógicamente, para su tranquilidad, que sé que es un tema que le inquieta, que están para el día 19 y 20, que se efectuará la convocatoria en los plazos legalmente establecidos para ello, pero son el día 19 y el día 20 de este mes. Y además, bueno, ya se ha tenido una reunión previa con los miembros de ese Consejo de Inclusión Social en el que se ha puesto de manifiesto en muchas ocasiones la buena intención del Consejo y de los grupos de trabajo, pero la ineficacia del modelo tal y como estaba planteado, en tanto en cuanto no pertenecían a esos grupos de trabajo técnicos municipales, bueno, pues que podían en muchas ocasiones coordinar o dar respuesta inmediata a muchas de las cuestiones allí planteadas. Pero ya centrándome en el tema de Padre Rubinos y al hilo de lo que le decía la señora Beira, yo también quiero agradecer el trabajo infinito no solamente de Padre Rubinos, que es indudable que lo hace y que ahí está, sino de todas aquellas entidades sociales que de distintos ámbitos, pero concretamente en el ámbito de la exclusión social, hacen en muchas ocasiones un trabajo que es más silencioso o que es menos conocido, porque son entidades más pequeñas que no cuentan seguramente pues, con los medios de los que puede disponer en este caso Padre Rubinos, que les permita en muchas ocasiones esa profesionalización que requerirían. No obstante, no voy a nombrarlas, pero a todos se nos vienen a la cabeza todas esas entidades que sí cuentan con el apoyo de la corporación municipal y del gobierno local. Ahí están más de 6 millones de euros destinados a convenios, en muchas ocasiones con entidades del ámbito sociosanitario que llegan a donde nosotros como administración o no podemos llegar porque es una realidad. La gestión directa es inviable en toda la extensión de lo que son los servicios sociales o llegan con mayor celeridad de la que nosotros mismos podemos llegar, evidentemente, porque nos regimos por criterios en muchas ocasiones distintos. En relación al proyecto del que hablaba la señora Silvia Cameán y del que hablaba también la señora Gutiérrez, de revitalizar, de reformar realmente lo que es la antigua sede de Padre Rubinos para dotarla de espacio para las entidades, yo quiero hacer solamente 2 puntualizaciones. En primer lugar, evidentemente, es un espacio que tiene una titularidad, en este caso, privado. A mí me gustaría saber si en todos esos trabajos previos que se han efectuado, tanto por parte del Partido Popular cuando gobernaba como por parte de Marea Atlántica, bueno, pues ya si tenemos ese compromiso de que la entidad lo cede de manera gratuita para que ya, lógicamente, el Ayuntamiento pueda efectuar cualquier tipo de obras a la hora de después ponerlo a disposición de las entidades. Porque, lógicamente, si no es así, pues habrá que ver cómo, en qué situación y a cambio de qué. No obstante, para nosotros es una prioridad. Llevamos meses en conversaciones con Padre Rubinos para utilizar una parte de Padre Rubinos con fines de carácter social para complementar los servicios que ya se están dando. Y en relación al tema del diálogo con las entidades, está bien que ustedes soliciten que se lleve a cabo, ya se está llevando a cabo. Nosotros hablamos con las entidades constantemente, no todas nos han comentado la necesidad de traslado a Padre Rubinos, hay algunas que quieren quedarse donde están, otras que evidentemente piden locales y que en muchas ocasiones no se tiene la capacidad por parte del Ayuntamiento de tener locales para todas, pero de la misma manera que nos piden, bueno, pues que ese espacio Amizar, que es cierto que ahora ya empezaron las obras, se destine tal y como se anunció por parte del Gobierno de la Xunta a entidades de carácter sociosanitarias. Tendremos que ver efectivamente cuál es la necesidad, cuáles se van a ir al espacio Amizar y si efectivamente es viable la reforma de Padre Rubinos. Moitas grazas, señora Neira. Hai dúas emendas da Marea Atlántica que están transaccionadas. É así, señora Gutiérrez, incorporadas xa. Sí. Ben, pois procedemos a votar a moción. Votos a favor da mesma. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada a moción. Interrompimos aquí o pleno durante 45 minutos. Retomamos a sesión ás 4 menos cuarto. Moitas grazas. Sí, perdón, un momentiño. Unha micro cuestión de orde. Sí. No momento en que votamos a moción da estación intermodal, xa nos quedamos coa dúbida de se estaba interpretando ben a nosa intención de voto, porque foi rápido. Simplemente quería aclarar que o noso voto da Marea Atlántica era en contra e non abstención.
Vamos, tengo que comprobarlo con la otra funcionaria y podemos ver el vídeo, pero eran abstenciones, ¿eh? Lo hemos contabilizado como abstenciones inicialmente. Sí, incluso xa o anunciáramos así. A min simplemente no momento simplemente me pareceu rápido, pero bueno. Yo le digo que aquí tenemos las abstenciones de Marea y del BNG en ese momento, y es lo que me parece que la funcionaria enfrente ben ha visto, ¿eh? A ver, un momento, agora comentamos. A ver, eu nesa moción sobre a estación intermodal se votou primeiro unha enmenda da Marea, é correcto, porque a enmenda do Partido Socialista se aceptou polo propoñente. Esa enmenda da Marea foi rexeitada e logo pasamos ao que foi a votación da moción. Eu dixen votos a favor e votamos Partido Popular e Partido Socialista, dixen, e Ciudadanos, dixen, lembro, votos en contra. Ninguén levantou a man e cando dixen abstencións votaron conxuntamente Bloque Nacionalista Galego e Marea Atlántica. Foi así. No, nos levantamos a man cando dixo voto en contra. O que pasa é que, bueno, eu creo que foi moi rápido e entonces... Non, os que non levantaban a man eran os do PSOE. Pero, claro, o inicio foi así, pero logo de feito, en contra, non, foi así. Na miña intervención eu anunciei ao final de todo voto en contra. Sí, por eso quedamos todos extrañados, pero... Sí, diga, señor Laje. Eu queria facer unha proposta, dado que vai a producirse agora, parece ser o receso, tirando de símil futbolístico, dime a compañeira que tirar do VAR, tal vez, e que comproben se estiveron ou votaron en contra e resolvelo. Quer dizer, non? Bueno, vamos a ver. Nosotros vamos a recoger lo que tengamos recogido en el acta y lo que se desprenda, evidentemente, del vídeo de la sesión. Más allá de las opiniones puedan manifestarse y si hay cualquier duda en la aprobación del acta, en la sesión siguiente, cuando los concejales reflejarán lo que estimen conveniente. Silencio, por favor. Sí, ben, pois imos proceder a facer o receso. Durante o receso revisamos se lles parece o vídeo da votación, porque o que consta é votos a favor de Partido Popular, PSOE e Ciudadanos, ningún voto en contra e as abstencións do BNG e a Marea. Eso é o que consta, está recollido na acta que recolle o secretario a funcionaria responsable. Ambos os dous coinciden en que foi un voto de abstención, pero non obstante, repito, se procederá á visualización do vídeo para ver se efectivamente houbo algún erro nesa votación. Eu simplemente quería aclarar que foi unha cuestión de velocidade e que conste en acta que estamos aclarando que a nosa intención, dende logo, anunciada foi votar en contra. No es una cuestión de orden que constará en acta, pero bueno, es como cuando uno en el Parlamento le da la llave en un momento u otro, pues fue la intención, pero votó otra cosa, a lo mejor. Me lo van a contar a mí hoy. 45 minutos de receso, gracias.